Ah. Bueno, hai que vixiar, porque por aquí andan moitos monstros e hai que ter moito cuidado, Mirade ben, Pero é un pouco aburrido isto de vixiar. E a mí me dá un pouco de sono. Vou quedar dormido, E vos axudadesme a vixiar mentre eu durmo. Sí, moi ben. E se ven alguén, espertádeme, Eu son soldadiño. Decide, esperta, soldadiño, esperta. Vou dormir. Veu alguén? Eu escoitei unha música. Vos escoitáchedela? Que cousa máis rara. Bueno, vamos a esperar un pouco máis. Seguide vixiando, Que o facedes moi ben. Eu vou dormir un pouco máis. Que pasa? Escoitáchedes unha música? Onde? No baúl. A ver. Agora non se escoita nada. Está fechado. Aboa! Aboa, este baúl é teu. É todo... Sí, pois vamos facerlle unha trampa. Vou facer que durmo e a ver que pasa. Parecevos ben? Pero non vos chivedes, Así, cun ollo aberto e un pechado. Estou dormindo. Canto durmo. Había unha nena no baúl. E ti quen és? Eu son Xoana. Xoana. Con ese vestido vermello, con lunares negros, máis que unha Xoana, pareces unha Xoaniña. É iso que? E non sabes o que é unha Xoaniña? Home, pois, vos sabédelo, é un becho así pequeno como un botón vermello e con pintas negras, e ten as. Un becho? Por, que asco. Buah, pois vou te chamar así. Xoaniña, Xoaniña, cara de sardiña. Que a mí non me gustan os alcumes, que para iso teño un nome. Pero aquí todos temos alcumes. Hai un neno que lle chaman Pedichón, porque sempre anda a pedir. Se estivese aquí agora mesmo, ia andar a marear a ver que lle trouxeras no baúl. E que ten de malo? Como se nota que ti nunca pasaste a necesidade. E el tampouco, que é un logrón. E teño outro amigo que é moi cobarde, e chamámoslle Medusquiñas. E outro que non para de facer trasnadas. E dicímoslle trasniño. Xoaniña, onde te meteches? Pero aquí desaparece todo o mundo. Xoaniña, Xoaniña. Pero vos non a vistes a Xoaniña. Ai!
Medos que ñas esti. No. Sí. Que eu son moi valente. Bu. Eu son moi valente. A min dime soldadiño, porque unha vez fun á guerra. Fuches á guerra? Sí, De verdade? fun. E unha noite é certo. Pero veña, non te vayas. En canto cee, lisco como un raio. Bueno, pois espera que despois da cea presentoche os meus amigos, Pero ti non te vayas, Estouche vixiando. Nenas, nenos,
Si se quere ir, avisádeme, que vou a buscar os meus amigos. Non te vayas, No, avisádeme, avisádeme. Vos que pensades? Non vos parece todo moi raro? Non? É unha xente moi extraña, Eu non sei que estará a pasar aquí, pero eu vou fuxir. Vaya. É noite. Está moi escuro todo, non? Pois a mellor, quizás é mellor que espera ata mañá. Dá un pouco de medo sair aí soa. Bueno, vou esperar ata mañá. E si esa mañá... volvo a intentar. E mentres, pois... bailarei e bailarei ata esquecerme de todo. Que fermoso. Non se apaga. Non apagues, que seguimos bailando. Pensei que estaba soa. Non atopei os outros nenos. Pero, veña, vamos a bailar un pouco máis. Non quero, Por qué? porque non me gusta que me miren. Entón, para quen bailas? Pois bailo para min, só para min. Boa, pois, co fermoso que é, deberíalo compartir cos demais. Anda, soldadiño, dime a verdade. Onde estamos? Estamos na casa da boa. Xa, xo sei, pero que clase de casa é esta? Como foi que viñemos dar aquí? E xa cho dixen. Foi nos traendo xigantón, un a un, cando nos atopaba pola rúa. Eu máis non che podo dicir. Xa, e como acabamos na rúa? Porque a cada paso que daba xigantón comigo ao lombo, eu ia esquecendo unha cousa de min mesma. Xa non lembro nin a miña familia, nin a miña casa. Aínda que quixera volver, non sabería. Quizáis teñas a resposta no baúl. Mira, o baúl está cheo de cousas. Mira, o meu pano vermello. Que fermoso. Ai, o prendedor. Unha flor, que Sí. linda. O meu anel de cristal. Boa, esa xoia debe valer moito. Verdad? Mira que bonita. Ai, o meu libro de contos. A pequena compaña. Xa, pero como acabamos na rúa? Cada paso que daba xigantón comigo ao lombo, eu ia esquecendo unha cousa de min mesma. Xa non lembro a miña casa, a miña familia, aínda que quixera volver agora, non podería. Sei que son as miñas pertenzas, pero cando as toco, non podo lembrar os momentos que pasaron comigo. O mellor é que non queres recordar. A min pasábame o mesmo coa guerra. Cando pechaba os ollos, lembraba o todo.
Por iso tuven que fuxir do campo de batalla, aínda que estaba ferido a chiquilimpé, e acabei perdido polo mundo. Menos mal que Xigantou me rescatou, senón tería morto de fame e de frío. Pero si só és un neno, como é que te mandaron á guerra? Na miña terra ninguén quería a guerra, máis que uns mandóns que argallaron para facérense aínda máis ricos e máis mandóns. Primeiro foron a buscar os homes e as mulleres, e cando morreron, viñeron a buscar os nenos e as nenas. Tiveches que pasar moito medo. Pasei medo a embute. Por iso non podo deixar de vixiar. Agás esta noite, que acabei vencido polo sono. Xoaniña, foi moi fermoso verte bailar. Por que non bailas un cachiño máis para min? Sinto, non podo. Quizáis máis tarde. Quizáis. E a boa? Non, que ela ten chave. Quen vai? Pipas, caramelos xeados, doces roscas e amendoados. Ai, escoitei amendoados, que ricos! Vou abrir. Alto parado, que soa como unha serpe, seguro que é unha trampa. Abride, a presa, que nos los quitan das mans. Ves que Vanse nos acabar a xiña. Ves que vamos quedar sin lambetadas, vou abrir. Non podemos abrir, que non temos a chave da porta. Pero si que temos. Quen é? Non o sei. Ven todas as noites despois de cear e ofrécenos agasallos e lambetadas. Pero a boa nunca nos deixa abrir. Pois por algo será. Tennos ben avisados de que non abramos. Non vos apetecen uns doces de crema? Si que apetece. Non! Pois, abride a porta, rapaces. Xa lle dixemos que non temos a chave. Estádesme acabando coa paciencia. Vou vos papar a todos. Que desta vai Rica e a carne de neno. Faíseme a boca auga. Que non, non quero que me toque, non quero que me toque. Non te preocupes, Xoaniña, eu protexereite. Cunha metralleta de xoguete. Estades xordos ou que? Abride dunha vez. Non! Xa vou farto de tanta leria, que teño unha fame doente. Vou aparecer en escena en calquer momento. Temos que marchar, se vai vir temos que marchar. Como fixeron? Ai, non podemos agardar máis. Veña, vente por aquí. Un pasadizo secreto. É o camiño a nosa salvación. E onde leva? De noite, o mundo dos vivos e o mundo dos mortos vanse chegando ata que acaban por mesturarse. As ánimas que roldan polos camiños buscando o seu fogar xúntanse con outros espíritus en compaña porque teñen medo. Se cadra teñen medo de estar sós. Claro, de noite é moi fácil perderse e se perden van roldar pola eternidade para sempre. E nunca se deteñen. Nunca. Bueno, cando chegan ao cabo do mundo, ali collen unha barca ás illas do Alén. As illas do Alén non as coñeces? Non. Son unhas illas maravillosas, onde todo é brincar e pasalo ben. Ai, que teñen para comer. Hai todo o que queiras imaginar.
Seguro que non se parece en nada ao que prepara o cociñeiro Marrán. Ai, nada, moito millor. E podes comer todo o que queiras. E como fan para chegar ao cabo do mundo? Pois non o sei. Din que hai que pasar unha serie de probas, pero ninguén o sabe, porque de todos os que foron, ninguén volveu. Entón, ti nunca fuches, soldadiño. Non, pero agora xa é momento de marchar como os outros nenos desaparecidos. ¡Estoume fartando! Veña, temos que marchar xa. Oh, pero imos ir sós. Claro, Está moi escuro. levaremos unhas candeas. Pero que faz, soldado? Que iso pesa moito. Coller o meu baúl. Deixo. Pero son as miñas pertenzas. Que non che fan falta, veña. Por fin marcharon, que podo entrar eu en escena, que son un actor xa de unha idade e teño unha trayectoria. Agora ven o meu momento. Águeda, ti coñeces a Shakespeare? William Shakespeare. Sempre quixen estar aquí, no Teatro Principal de Pontevedra, ser ou non ser. Porque eu non estou para papeliños tan pequenos como de Papón, encima casi en off. Eu son un señor. Estou aquí. ¡Outra vez, meña! Conseguímolo! Escapou, ni que tivera un foguete pegado no cu. Bueno, e agora poderemos quedar, non? Non, Xoaniña, chegou o noso momento, temos que marchar. Oh, porque ahora estaba ben aquí. No, xa non podemos agardar máis. Ah, sí, sí, máis. Sí. Bueno, pero solo si me contas un conto, eh? Vale, pero si ti bailas un cachiño. Pero ti me contas un conto antes. Bueno. E se quedan aí sós. Bueno, Adiós. adeus. Veña. Adeus. Adeus. Sí, acabou. Que saíron, non? ¿Dónde está? Aquí, estou aquí. Onde vai? Papón, Hola, xa podes estou aquí. volver. Moitas grazas. Moitas grazas. Vinte pa aquí. Sí, estou aquí. Non Pois vou... vente. E Xoaniña, Ah. vente pa aquí. Hola, bons días. El veu a falar do libro. Eu vim a falar do meu libro. Vale. Realmente o importante Fala, pois é... entón, veña. No, o importante... Bueno, antes de nada, moitas grazas por achegarvos así tan cedo aquí ao Teatro Principal en Pontevedra, e además nestes momentos complicados para todos. Bueno, o que acabastes de ver, representando no papel de Xoaniña, Marfiuza e de Papón, e gran actor Roberto Leal, foi un cacho pequeniño desta peza de teatro, A pequena compaña. Vistes que nós falamos de moitos personaxes, porque son 17 personaxes, e todos saen no libro, aparte de Xoaniña, de Soldadiño, de Papón, de Medusquiñas, Trasniño, bueno, e todo o resto o cociñeiro Marrán, a Boa, as Rochas, os Teixos, o Barqueiro, porque xustamente a partir de agora empeza a gran aventura que van ter eles para chegar ao cabo do mundo. E a ver se dan chegado aló, porque Papón non vai cansar e vai ir detrás deles todo o tempo. O conseguirán ou non? Pois para iso tedes que ler todo o libro. Pois nada máis, moitas grazas a todos e ata a próxima. E grazas á Organización de Culturgal por convidarnos a estar aquí tamén. Moitas grazas. Grazas. Caímos. Miña tía, espera que está miña tía. Marina!
No. Vale. Oíndesme, sí, vale. Hola de novo, temos que pedir disculpas por eses... Acabou? Sí, imos? Veña. Hola de novo, temos que pedir disculpas por ese fallo de son que tivemos, que ainda nos estamos adaptando a esta cultural en tempos de COVID. Houve un tempo, vos xa non vos lembraredes, pero houve un tempo no que isto semellaba o que é, unha feira, cos seus empurróns, andar de aquí para lá, que si quero ver o meu autor favorito e que me firme o libro, que si quero unha foto con tal persona do mundo da farándula, e, sobre todo, ese cheiro a cultura por todas partes. En fin, que tempos, eran algo parecido a isto. Nos ollos que se me miras e matasme se pra min ris, matasme cando me falas, matasme se pra min ris, matasme cando me falas, meus ollos choran por verte, meu corazón por amarte, meus pés por chegar a ti, meus brazos por abrazarte, meus pés por chegar a ti, meus brazos por abrazarte. Deseaba de te ver 30 días cada mes, cada semana o seu día e cada día unha vez. Deseaba de te ver días cada mes, cada semana o seu día e cada día unha vez. Esos olliños azuis ainda agora reparei, se reparara máis cedo non amaba quen amei, se reparara máis cedo non amaba quen amei. Ai de min que xa non podo cantar esta cantiguinha, din que o amor é tan cego que non sabe de malicia. Durante os primeiros anos todo é rosas e espiñas. Deseaba de te ver 30 días cada mes, cada semana o seu día e cada día unha vez. Deseaba de te ver 30 días cada mes, cada semana o seu día e cada día unha vez. Ai, mulleres que lamen as latas como gatas, se non te chega este mundo vai-te astronauta. Ai, mulleres valentes que ensinan os dentes, se non te chega este mundo vai-te astronauta. Mulleres que se pintan na escala na Costa de Marfil,
que me miras e matas, matasme se pra min ris, matasme cuando me falas. Matasme se pra min ris, matasme cuando me falas. Meus ollos choran por verte, meu corazón por amarte, meus pés por chegar a ti, meus brazos por... Ai, que tempos, que morriña de vernos en persoa, verdade? Pero volveremos pronto a iso. E mentre estamos moi contentos porque si algo de bo ten retransmitir isto en directo é que podemos chegar a moitísima xente máis. Lembrade que estamos en 3 canles diferentes a través de cultur.gal. Este é o espazo do libro, pero non só vai haber libros aquí nesta Culturgal 2020. Temos música, temos performance, temos teatro, temos actividades pros nenos, temos de todo. Podedes darvos un paseo virtual, pero volvede aquí ao espazo do libro porque en moi pouquiño tempo vai estar con nós Ledicia Costas. E mentres, mirade que cousas máis chulas se seguen facendo a pesar de todo en Galicia. Soy libre. La bruja y sus poderes han desaparecido. Da igual. Qué bien. Ahora vuelvo a ser yo. Es muller, ven estudar á universidade. Poderás facer cousiñas de mulleres, como xa fixeron nos seus días mulleres bonitas como Marie Curie, Hola. Ángela Ruiz, Olimpia Valencia, Hola. ou Tabita Bab. Que estás a facer, Marie Curie? Zarangalladas. Descubrindo elementos radioactivos como radio de polonio para dar paso á física atómica nuclear. Falando de radioactividade, estás radiante. Grazas. Oh, Ángela Ruiz, con que estás enredando hoxe? Unha babecada, deseñando un prototipo de enciclopedia mecánica que renove os métodos pedagóxicos. Falando de deseño, un colar precioso. Sí.
Que estás facendo, Olimpia Valencia? Chambonadas, sendo a primeira muller licenciada en Medicina e con premio extraordinario. Falando de medicina, o fillo para cando? Pronto. Oh, Taví, que estás? Nada serio, creando un sistema de roda giratoria destes postizos. ¡Voutes enaquizar, miñoca! Hoxe imos facer unha lancha coa cuncha dunha sepia. Tedes que ter a man unha navalla. Lembrade usala sempre baixo a supervisión dunha persoa adulta. E o seguinte material. Tomade nota. Unha cuncha de sepia. Un pauciño de 15 centímetros de longo e 1 centímetro de grosor. Un plástico duns 12 centímetros de alto e uns 8 centímetros de ancho. Ou unha folla de castañeiro. Tamén valen de outras árbores con follas semellantes. Comezamos! Collemos o noso pau e aguzámolo nunha das puntas coa navalla. De seguido espetámolo polo outro lado no centro da cuncha, sempre pola parte que ten a membrana para arriba. Chantamos o pau de xeito vertical e sen abanealo para os lados, xa que podería quedar frouxo e caer o mastro. Despois, dependendo do material que teñamos, podemos facerlle a vela de plástico ou coa folla de castañeiro. Para iso, furamos a vela de plástico a uns 2 centímetros dun dos lados máis estreitos. Despois, espetámola no mastro e logo volvémola a furar a outros 2 centímetros pola parte oposta e chantámoslo ali. Así queda xa feita a vela. Estas medidas da vela varían segundo o tamaño da sepia, obviamente. De non termos plástico a man, ou se preferimos, procuramos unha folla grande de castañeiro, magnolio ou unha árbore semellante. Este último recurso era moi empregado cando se facía na casa e xa coa cuncha lista, despois de ter papada a sepia ou de recollela na praia. E listo! Xa podemos botar a nadar a lancha. Se o fixestes ben, navegará como un prato. A nosa argallada de hoxe é un rirrán de nós. Que ferramentas imos precisar? Unha navalla, unha lima redonda e un arame con mango para traballar mellor e con menos esforzo. Lembrade que cando usedes as ferramentas debedes facelo baixo a supervisión dunha persoa adulta. E estes son os materiais que imos usar. 2 noces,
que sexan o máis bonitas, grandes e iguais que poidades atopar. Moito melloras do país, que non fenden facilmente. Un pau dunha estela de madeira duns 8 centímetros. E que non teña corazón porque rompe con gran facilidade. É aconsellable o pau de salgueiro, sanguiño ou a veleira, porque son doados de traballar coa navalla. Un pau pequeniño duns 3 centímetros e un cordel duns 60 centímetros, fino e resistente. É moi axeitado o de coser as redes. A partir dunha esteliña duns 3 centímetros de diámetro, fendémola longitudinalmente en 4 partes, e dunha delas sacamos un pauciño de 8 centímetros de longo e redondeámola o mellor que poidamos coa navalla. Deste xeito xa temos preparado o eixe do rinrán. Podemos aproveitar agora tamén para modelar o pauciño pequeno de 3 centímetros e facémoslle un rebaixe no centro. Collemos unha das noces e na parte central da barriga facémoslle un burato tradeando coa punta da navalla ata que lle entre o pau moi axustado. Introducimoslle o pau no centro, de xeito que quede ben equilibrado o conxunto. Collemos a outra noz e facémoslle un burato en cada parte da barriga, sempre moi ben centrados, e que entre o pau ben folgado para que xire libremente. Logo facémoslle un buratiño centrado e xusto por riba do rebordo da barriga. Despois baleiramos a noz cun arán, introducíndollo polo burato e escarbellando ata que non lle quede nada de carne dentro. Realizado isto, na noz dos 3 buratos, e para simplificar o proceso de montaxe, metemos a punta do fío polo burato pequeno e sacámolo polo grande, situado na mesma metade, a de arriba. Botamos man agora da noz empatada co eixe, e no rebaixe que fixemos antes, anoamos a punta do fío. Para facer o non, collemos o fío por riba do rebaixe, damoslle unha volta por baixo e a seguir facemos unha revolta e tensamos, quedando un fío para un lado e outra punta para outro. Anoamos fortemente, cortamos e xa queda seguro. Este non chamase ballestrín. Agora anoamos o outro extremo do fío no pauciño de 3 centímetros, xusto no rebaixe que lle fixéramos ao principio, para que non escape. Só nos queda montar todo o conxunto. Para iso tiramos polo fío atado e metemos o eixe polos 2 buratos da noz. Tiramos polo fío e xa está montado. Collemos a noz dos 3 buratos e damoslle voltas a noz fixada no eixe, até que chegue o pauciño ao burato pequeno. Segundo temos así agarrado por esa noz, tiramos polo agarradoiro e deixámolo envolver acompañando co movimento da man. Pola lei da forza centrífuga podemos volver a tirar e enrolarase de novo, rozando contra a outra noz do eixe e producindo un son característico. E a xogar co voso rinrán. Vampira de biblioteca xorde cando Souden, na Biblioteca Joanina da Universidade de Coimbra, habita a colonia de morcegos máis descoñecida e probablemente máis importante do mundo. E digo máis importante porque estes morcegos teñen unha función defensiva, que é proteger os libros que hai ali dentro, e proteger os pequenos dos diferentes ataques dos insectos biófagos que se alimentan deles. Pareceu un equilibrio de formas. Os morcegos comen os insectos para que os insectos non devolvan os libros. Hola! Rapaces, tomade nota. Reivindico a palabra a nivel mundial. Aí é nada. E por iso mesmo lle dediquei un vídeo inteiro a este tema. Había menos sin compartir este curso con vos, o mi casa ahora no ve.
Se rediseñamos o proceso de síntese fisioleuronal, poderemos xerar a vella. Cando teñamos a vella, os ciclos biolóxicos volverán ser reproducidos. É imposible. Non pensei iso. Desactivémonos. A desactivación é a última opción. Debemos admitir o fracaso. Quero desinstalar os chips do meu cerebro. Non estou a falar en serio. Desactívame nunca! Unha mazá é tecnoloxía pura. Para chegar a construíla, a natureza levou a cabo unha serie de procesos que ninguén inventou. O que máis me extrañou foi o das abellas. O das abellas? Tiña unha colmea na cociña. Noutra aldea, aos 12 kilómetros, só fabrican bandeiras. En cada casa fan a dun país. A casa na que fabrican as bandeiras de España traballa moito máis. Tiveron moita sorte, porque cobran segundo a demanda. É que hai que desconectar! Hai que sair desta cadea do consumismo! É complicado. Temos que chegar ao acordo. Para iso viñeches, para mañá a danza. Para iso era mellor que non viñeras, podías aforrar a viaxe. Escolta. Pero por que che echa tanta presa por vender? Por que tes tanta ausencia? Déxame, va. Antes chovía seguido, pasábase frío. Que deprimente. Agora os invernos son máis curtos e temos gran sequía. Ademais, con este tempo... Esta calor da gusto.
Benvidas e benvidos a este espazo cultural do Concello de Pontevedra. Por favor, accedan ao recinto e ocupen a butaca asignada de xeito escalonado e seguindo en todo momento as indicacións do persoal de sala. Eviten ocupar as zonas de tránsito para non formar aglomeracións. Por recomendación das autoridades sanitarias e para garantir o benestar de todas e todos, non está permitido permanecer no recinto sen usar máscara. Por favor, empreguen os aseos con responsabilidade e sempre cando sexa imprescindible. Moitas grazas. Ola outra vez, pois xa seguimos aquí no espazo do libro con máis cousiñas e non sei se sabedes, hai uns aniños na Culturgal pasará unha cousa moi graciosa, é que un montón de rapaces e rapazas entraran preguntando por unha charla sobre unha enfermidade. E o equipo da Culturgal dicía, pero como unha enfermidade se non sei, aquí estamos nunha feira de cultura e isto é a Culturgal. Pois despois de moito investigar, chegaron á conclusión de que viñan a escoitar falar sobre a escarlatina, a cociñeira defunta creada pola escritora Ledicia Costas, que está hoxe aquí connosco. Vai falar agora mesmo ca xornalista Teresa Cuíñas sobre os seus últimos libros, Vampira de biblioteca, A señorita Babel baixo cero, e dentro da serie Os minimortos, Benvidos ao outro barrio. Pois moitísimas grazas, Esther Vázquez, compañeira, moitísimas grazas ás persoas que nos acompañades desde o Teatro Principal de Pontevedra, as que estades nas vosas casas tamén asistindo pois a esta retransmisión en vivo desde o Espazo Libro de Culturgal, que unha vez máis ten a honra e eu tamén de recibir a Ledicia Costas. Benvida a túa casa, Ledicia. Moitas grazas. Imos pasar un anaco ledicioso falando dos teus 3 últimos libros. Excusádeme que non replique o currículum de Ledicia, porque temos media hora e se me poño a dicir todos os premios, as traduccións e mesmo os libros que tes, se enumero a listaxe, penso que botábamos a media hora. E o que temos que falar, o que nos compre, é esta colleita deste ano 2023, libros en plena pandemia. Ledicia, explícame isto, aproveitaches ben o tempo, ti, Sí, a verdade é que, bueno, a Vampira ia sair xusto cando se decretou o estado de alarma, coincidiu aí nese período, e por iso os 3 libros pois saíron nun período de tempo máis breve, uns moi xuntiños cos outros. Pero a verdade é que a fortuna que teño é ter unha editorial como Xerais que apoia que no medio dunha pandemia pois lancemos 2 coleccións e ademais a Vampira, así como extra. Así que estou moi contenta. Nos teus libros son a constante o refuxio nos libros, son excusas, son xiros de guión, facilitan o contacto entre as personaxes, moven a acción de algún xeito. Para ti a escrita moveu a túa acción neste tempo de confinamento e despois de nova normalidade? Pois durante o confinamento prácticamente non fun quen de escribir, tampouco de ler. O único que era quen de facer era xogar a videoxogos e ver series. A iso dediquei prácticamente o 100% e a conversas virtuais con colegas durante o confinamento. Pero en canto rematou o confinamento domiciliario, sí que me lancei a escribir e a botar adiante varios proxectos con moito entusiasmo e moitas ganas. A min a creación literaria sálvame a vida sempre. Parece así como moi romántica esta forma de pensar, pero é así, e tamén agora, neste momento vital tan extraño que estamos a vivir, a creación literaria sálvame a vida. De salvar vidas de libros vai esta Vampira de biblioteca, que é o libro que apareceu en marzo deste ano, aí cando empezou toda esta tolemia. Víctor Rivas, que é un dibuixante co que tes traballado moitísimo, que é o que puxo rostro a esta escarlatina
tan célebre xa entre a rapazada galega, ponlle cara tamén a esta vampira punky e vegana que se mete en líos, que ten unha consigna que facelo mal é genial, que só pode andar tranquila polo mundo no entroido no Samaín, e que ten medos sangue, os humanos, e a un becho que aparece descrito aquí como un anxo do inferno, unha couza grandísima cunha cabeira nas costas. Unha historia dun pecho come libros que está a estragar unha biblioteca que está inspirada nunha historia real da Biblioteca Joaniña da Universidade de Coimbra, le dice. Sí, pareceme alucinante. Cando me contaron, porque non o descubrín eu, contoumo outro ilustrador que o que adoito traballar, que é Andrés Meixide, díxome... Falaremos del despois tamén. Pois díxome, hai unha historia perfecta para ti, que é que na Biblioteca de Joanina da Universidade de Coimbra teñen un problema gravísimo coa couza que come os libros e hai exemplares valiosísimos que hai que coidar. Como fan para protexelos deses libros? Claro, os produtos químicos podían estragalos, perxudicar eses exemplares. Entón, alguén se lle ocorreu esta solución absolutamente extraordinaria, que é meter unha colonia de morcegos para que os morcegos coman a couza. Entón, dixen, claro, o que sería fantástico é que a capitá desa colonia de morcegos fose unha vampira, pero unha vampira un pouco alternativa, unha vampira que, se queres, está un chisco humanizada por eses medos que ti acabas de dicir que ten, porque, ademais, ten intolerancia ao sangue, sentalle fatal, é unha vampira medio vegana, que lle gusta chupar a tinta dos libros, pero ao mesmo tempo ela ama os libros. Entón, como vai chuchar a tinta deses textos? Non pode. Entón, ás veces, pois, chucha un índice, porque, total, quen lee os índices? Pensa ela, non? Ou os números de páxina, e outra vez traballando o humor macabro con Víctor Rivas, sí. E aí aparecen o fío deste argumento de salvación dos libros, a solidariedade, a amizade, o amor polos maiores, polos animais, certa crítica, non? A adoración tamén pola tecnoloxía e as redes sociais en adultos, en nenos, tamén, todo temazos, Ledicia. Sí, pero de verdade que non é que eu de xeito premeditado colla un papel e un boli e diga vou falar disto. Eu o que estou convencida de que sucede é que son temas que están aí no subconsciente, cousas que a min me preocupan a nivel individual e de algún xeito acaban sempre aí no medio das historias, coándose polas gretas da trama e aí aparecen. O primeiro libro que se salva, Leo, Eleonora, a capitá dese exército de morcegos que protexe os libros da biblioteca da Universidade de Coimbra, o primeiro libro que salva é Drácula, de Bram Stoker. Non é casualidade. Non, é a miña obra de referencia. Un dos libros os que máis quero. Como non ia ser Drácula se temos aquí unha pequena vampira? Tiña que ser, non podía ser outro. Despois ese plan non é demasiado competente, ve que non pode dar abasto, entón esa recurre aos humanos, que, como dicíamos, é unha cousa que lle dá moitísimo medo a Leo, e ao final acaba topando boa xente en medio deles. Xente moi peculiar tamén. A ela é certo que os humanos lle provocan certo rexeitamento, a idea que ten deles non é alá gran cousa, pero claro, é que a persoa primeira que descubre é un marciano, o sea, un señor que se chama Marciano, que é un gran amante dos aguacates e tamén un gran amante dos libros. Entón aí axiña conectan e axiña entra nese mundo e nesa casa onde ese home, pois se sente a verdade pois un pouco fora desa familia, onde hai outras prioridades, el como é maior, pois parece que non conecta nin sequera cos seus propios netos, os que tanto adora, e de algún xeito Leo pois vai servir como fío condutor ou facer como a ponte xeracional entre ese avó e eses netos, esa nai e ese pai que, é certo que en moitos dos meus libros as persoas adultas non saen moi ben paradas. Non saen. Vou lembrar neste punto as palabras da escritora e crítica literaria tamén Eva Mejuto, que falando, que está connosco por aquí, e que estará tamén aquí sentada esta tarde, fala a propósito deste libro dun universo máxico, de personaxes potentes, de humor gamberro, en definitiva unha boa historia cun final explosivo, irresistible, di Eva Mejuto.
Que cousas bonitas, dixo, sí. Eu convido vos a que lle botedes un ollo a esta vampira de biblioteca e vexades o ben que encaixa con esas trazos de Víctor Rivas, con quen ti, xa dicíamos, tanto traballas, pero que ben capta, non? O teu... a vampira que te fixeches na imaginación, digamos, non? Sí, prestábase moito o universo gótico para que o debuxase el, e a verdade é que converteu a vampira que eu tiña na cabeza pois nesta nena tan alternativa, con esa cresta, con eses vestidos e esas as enormes que ya caen tan ben. Pero tamén sin esquecer pois ese pixama de aguacates, as camisetas de Son Goku que levan os nenos, está cheo de detalles que para certa xeración tamén van conectar enseguida, non? Sí, hai latexa aí no fondo deste libro unha homenaxe ás cancións do Xabarín Club, ás series que nos chegaron a través do Xabarín. Para min o Xabarín Club foi importante, foi decisivo durante a miña adolescencia. Cheguei a series que de outro xeito, pois como tantas persoas da miña xeración e de xeracións posteriores de outro xeito, pois probablemente non teríamos chegado. E entón aí está Dragon Ball, Operación Shampoo, que hai un capítulo que se titula Operación Shampoo, etc. Eu quero Xamón, esas Eu que quero personaxes, Xamón. eses morcegos Xa e Mon. Claro, efectivamente, están os dous morcegos que teñen, bueno, uns alcumes que son Xa e Mon, a súa comida favorita, e o xamón, e de cando en vez pois cantan así as agochadas. Eu que quero é xamón. E con ese berro de guerra, non? Constantinopla, moito che gusta de empregar eses gritos de unión cara a un obxectivo, non? De aglomeración, digamos. Sí, faime moita graza, porque ás veces algún neno, algunha nena, ou algún pai me escribe, sen dicir nada máis, por Constantinopla. Así que de algún xeito iso está calando ese grito de guerra. Tamén me gusta moito das cancións. Últimamente, en todos os meus libros, nestes tres estaba agora pensando que os personaxes cantan cancións pois que compoñen, e iso é algo que me presta moitísimo. Que sería de nós en música, non? E aí está presente. Bueno, iso está moi presente dunha maneira además moi especial na entrega da señorita Babel, da que imos falar de seguido. Antes imos facer unha parada nos Minimortos, que son este libriño que inaugura unha serie, unha colección, e ademais podémoslo dicir porque xa está anticipada. Hai xa unha segunda entrega que se anuncia, este Benvido a outro barrio, seguinte Criando Malvas. Xa tes o plan trazado das aventuras dos Minimortos? Teño as tres primeiras entregas trazadas, que son Benvido a outro barrio, Criando Malvas e Escola de Salvaxes, que vai ser a terceira entrega. Iso que está planificado ata o momento. Apetecíame moito seguir afondando nese universo do alén, o tema da morte, pero neste caso para un lectorado pois dunha idade un pouquiño máis baixa, e cambiando tamén un pouco o concepto, esas ilustracións que son moi tenras, moi cheas de cor, teñen un punto naif. Eu tiña na cabeza os teleñecos cando pensei nos Minimortos. Tamén son superfan de Jim Henson, que é un dos meus referentes, e ao final, pois, os Fraggle tamén, e acaba todo estando aí concentrado de algún xeito. Efectivamente, é un mundo de ultratumba que dá tan do teu gusto e está perfectamente configurado, é dicir, cada quen sabe o que ten que facer, onde se dirixir, e recibe un novo membro con dificultades de adaptación. E aí entra en xogo esta pandilla, que son os protagonistas da serie, Petunio, Malla, Dinamito, Pochiña, e Penoso e máis Curuxa, que non son exactamente nenos, pero tamén interveñen en moito, pois tiras de humor retranqueiro para solucionar o caso, porque ali cada quen, segundo a súa experiencia vital e o seu final vital, de alguna maneira, aporta os seus coñecementos. E, de novo, aborda o tema da morte con esa naturalidade que te caracteriza, le dice outra vez, non? Xa dicías, o mundo do alén, pero desta volta vemos uns nenos que son moi felices, xa día a Curuxa, estean onde estean os nenos e as nenas, o que queren é a felicidade. Ese mundo feliz tamén está moi ben pintado por Mar Villar, por esta ilustradora alacantina.
penso, non? Valenciana, sí. que retrata un mundo cheo de cor, de tenrura, dicir, nada que nos faga pensar pois, nun rollo tétrico, pois para nada, é un mundo feliz dos nenos, é un gran contraste e chama a atención, non? No que é pois, a túa produción anterior, en Escarlatina, por exemplo, pensaba. Sí, é unha festa de cor e, ademais, traballar con Mar Villar foi unha experiencia super agradable. Mentres falabas, estábame vindo á cabeza algo que me pasou cunha veciña de toda a vida do barrio onde viven os meus pais, que cando saiu publicada Escarlatina, ela debeu ler unha reportaxe, un artigo en algún xornal, e atopoume pola rúa e díxome así, estaba como medio ofendida, non? Díxome, que ben que haxa unha escritora no barrio, aínda que, mira, eso de escribir libros de muertos para niños, a mí moi bien non me parece. E marchou, non? Estaba incómoda, muller. Estaba incómoda. E sí, non lle gustaba nada. Bueno, así o verbalizou, ademais. E penso eu, mi má, pois se lle conto de que vai os minimortos, que son unha cuadrilla de nenos e nenas que están no outro barrio agardando que morran os seus pais, a esta señora, de feito, estou desexando atopala para contarlle, darlle a nova, e dicir, mira, que hai máis. Pero o certo é que sí quería ese cambio de contraste, eses nenos e nenas que están aí pasando pipa, porque non están tristes, deprimidos, chorando sete mares, eles están pasando genial, facendo falcatruadas e maldades tamén, de todo tipo, e me apetecía tamén ese colorido que tira a pastel, que non habitual nunha historia gótica, pero eu quería pintar este mundo así, alegre, divertido, e cheo de cor, e moito humor, por suposto, moito humor. Quizás estabas pensando nun lector un chisquiño máis pequeno. Sí, estaba, efectivamente, xogando cun lectorado máis pequeno e tamén tirar de contrastes. A primeira asociación que ti fas cando pensas nun universo gótico pois é cores vermello, o negro, pero eu aquí quería amarelo, rosa, verde e converter o libro pois nunha especie de quendas de fogos de artificio. Que recepción tes deste xa trazo teu característico que é ese empeño en deixar que a morte deixe de ser un tabú? Que che din nas escolas, que che din os nenos, como percibes a recepción desta cruzada que manteste? A verdade é que se producen moitos momentos curiosos de confesión, onde me din cousas como cando morreu o meu avó, os meus pais dixéronme que marchara de vacacións a Estados Unidos. Ou noutra escola, onde unha nena que estaba realmente apenada, díxome, cando marchou a miña avoa, na miña casa dixéronme que estaba de visita nun balneario. E como non volvía do balneario, eu pensei que prefería estar ali a estar aquí con nós. Claro, para as persoas adultas é dificilísimo falar do tema da morte, pero o certo é que para os nenos é terrible, porque primeiro lle contan algo que non é certo. E eles, por si mesmos, decátanse diso. E logo din, non só me mentiron, senón que é que morreu. É que non vai volver. É que non vou ver nunca máis a esa persoa a que eu tanto quería. Iso pareceme durísimo. Entón, para min, o xeito de rachar con iso pois é usar a literatura como vehículo. Amarse diso, o certo é que eu, desde sempre, desde moi pequena, fui super fan e super lectora das historias góticas de fantasmas, vampiros, espíritus, o mundo do alén. Iso que nos dá como arrepíos, pero ao mesmo tempo nos resulta atraente, non? Que hai algo aí que nos gustaría saber pois un pouquiño máis. E aí está todo condensado. Cando estaba preparando esta entrevista, estaba lendo os minimortos, acordeime dunha cousa que escoitei a propósito de Nick Cave, un artista que a mí me gusta moito, moi apaixonado, pois tamén ten un punto moi violento, tanto nos discos, nos libros, a súa posta en escena bueno, ten un punto moi diabólico, e casi parece que fala desde o alén, non? En moitas ocasións, e sempre ten esa presenza non da morte, das sombras, pois do lado escuro. E claro, chamame a atención porque pensarías, bueno, pois se cadra procede
infancia moi triste, pois dunha familia desestructurada, pois nada máis lonxe da realidade, o pai é profesor de literatura, a nai era bibliotecaria, formación, en fin, unha vida absolutamente convencional, e, bueno, pois aí emerxe a sombra de Jung, non? Falándonos do que o noso subconsciente, ás veces, quere contar, en realidade. Ás veces non sabes por qué. É moi difícil explicar a razón, pero é como explicar por que me gusta o chocolate, pois porque está riquísimo. Por que me gustan as historias de fantasmas? Pois non o sei, hai algo aí que me atrae, que me gusta, que me leva e que me emociona. E supoño que por iso escribo este tipo de historias, llevo construindo aí continuamente pois universos góticos dos que a veces tamén me atrevo a sair, porque tamén o certo é que me gusta explorar outros mundos. Hai un punto aí aventureiro moi bonito no oficio de escribir. Precisamente, universo gótico e punto aventureiro son os dous mundos que se unen na señorita Babel, nas historias desta muller inventora, chispeante, atrevidísima e pioneira. Vimos, hai 3 anos, falábamos tamén aquí en Culturgal da primeira entrega da señorita Babel, onde xa se anunciaba que despois, bueno, pues un terrible accidente marchara a vivir a Laponia, e aquí a temos Baixo Cero, é o nome desta segunda entrega que se vende publicar este mesmo mes. Sí, acaba de sair. E aí, pois, cunha iconografía maravillosa que de Andrés Meixide, tamén outro partener teu co que un tándem que tamén funciona, Ledi. Sí, dá gusto traballar con Andrés Meixide, ademais de ser compañeiros creativos no mundo da creación literaria, somos veciños, entón aí a complicidade é maior, porque podemos, neste momento non, pero normalmente podemos tomar un café mentras falamos, bueno, pois, cando Babel marche a tal país, como pode ser isto? Que che parece unha cuberta de puntos? Pois eu creo que son mellor rayas, porque ela sempre vai de rayas. Bueno, pois non, pois agora lle poño un sombreiro así. Bueno, estamos facendo aí probas, ensaio-erro, e é super enriquecedor ese diálogo. Paso moi ben, a verdade. O proceso todo de construir Babel, desde que arranca a historia na miña cabeza, esa chispa que me leva a escribir esa historia, ata que despois ela pois colle forma física, os seus compañeiros de aventura, os pingüíns, os elfos, de verdade, unha gozada. Nesta aventura Baixo Cero temos a Babel co seu fillo, con Vincent, vivindo en Rovaniemi, Laponia, aí están pasando un frío tremendo e dedicándose pois a novas actividades, e se ven envoltos como a sempre, porque hai xente que sempre se acaba metendo en líos, non sei como fai, nunha revolta élfica, nunha reivindicación laboral en toda regra, con manifesto, con concentracións, con manifestación, con chamadas á unión e á solidariedade dos elfos, porque temos un Papá Noel que cruzou o lado escuro. Papá Cruel. Papá Cruel. De feito, nos Minimortos, benvidos a outro barrio, pois, para explicar a historia de xeito moi breve con unhas pouquiñas palabras, pois sería un grupo de nenos e nenas que están no outro barrio agardando que morran os seus pais, nun lugar de paso. Coa señorita Babel Baixo Cero, poderíamos dicir, pois é unha historia infantil, anticapitalista, sobre a loita obreira en Laponia dos elfos. Tamén teño que contarlle a miña veciña, teño que explicarlle este argumento. A ver que lle parece. Tiña moitísimas ganas de escribir un libro sobre o Nadal, un conto de inverno. Sempre me gustou todo o que rodea o Nadal. Para mí é unha festa, eses escaparates, os xoguetes, esas decoracións maravillosas que hai nas casas, nos comercios, e aí está todo ese Nadal reflectido, ou non tanto, porque o certo é que, claro, cando pensamos que isto tan guai que a mí me gusta do Nadal e que estou aquí explicando, estamos pensando nese Nadal idílico. Aquí estamos nunha batalla total porque hai un problema gordísimo. Explotación laboral, pero das máis terribles que se poden imaginar, porque o que fai este Papá Cruel cos elfos non te cortas un pelo. Sí, o Papá Cruel, mira, outro día asinei nunha librería de Vigo a señorita Babel Baixo Cero,
e chegou unha entrañable parella de un irmá e unha irmá, eran un neno e unha nena. E viñan ali a dicirme, a que eu lles asinara baixo cero, e a contarme que o ano pasado Papá Noel lles regalara un billete para viaxar a Rovaniemi. Entón, eles foron, este ano, no 2020, foron a Rovaniemi, en Laponia, e viñan encantados a topar a ese Papá Noel que lles fixo ese agasallo tan bonito, a topalo aquí, no meu libro. E eu dixen, ai, Dios mío. Vaya chasco van levar. Cando empezan a ler a historia e vexan, eu xa lles adiantei algo. Dixenlle, mira, este Papá Noel igual non vos cae tan ben con ese Papá Noel genial que vos regalou o billete para viaxar a Rovaniemi. E eu que son unha gran amante das casualidades, pensei eu, cantas posibilidades hai de que dous nenos de Vigo viaxaran a Rovaniemi no ano 2020, que é o ano no que eu saco un libro ambientado en Rovaniemi. Pareceume maravilloso. Sí, sí. Unha cousa maravillosa que hai neste libro entre, bueno, os moitos achados, porque é unha parte de ti, deste universo fantástico que imaginas, son esas cancións, esa reelaboración das panxoliñas. Non me atrevo a cantar porque eso non entra no guión, pero son absolutamente maravillosas. E constame que xa hai algunha pequena por aí que xa sabe, que as canta todo trapo, e que sí que vai ser unha grande alegría, un pouco Grinch, pero para estas mesas de Nadal así un pouco chuscas que nos van quedar este ano. Sí, a verdade é que dos momentos máis divertidos escribindo Babel baixo cero foi cando fixen esas versións das panxoliñas, e recórdome a min mesma diante do ordenador pensando el camino que lleva a Belén, e dándolle unha volta a eso e escribindo un tirano con barba e moi cruel explota elfos mentres come pastel. E dixen eu, isto é tolísimo, pero é moi divertido. A min polo menos facíame gracia, e dixen, pois vamos allá. Bueno, son esas gamberradas, non? Sí, Que che gusta claro, meter... pero iso de verdade que do mellor que me dá a literatura infantil é poder, bueno, pois o que dis ti, facer este tipo de gamberradas que para min son tan divertidas, que me dan tanta vida, e que logo é certo que é o que mellor conecta cos nenos e coas nenas. Igual que o que falábamos antes de Constantinopla, pois aquí temos esas panxoliñas de Nadal. Eu creo que é o que máis lles presta, a verdade. Sí, porque son eses detalliños que quedan, que permanecen, non? Ao final tamén, non? Do libro, quedas con esas cancións resoando na cabeza que todo o mundo coñece, que é moi fácil seguilas. Sí, en Escarlatina, con o que eu penso, tamén había un rap, o rap de Amanito, e moitas veces cheguei a coles e os nenos poñíanse a cantar o rap de Amanito. En algunha escola acabamos todos cantando, agora os da dereita, agora os da esquerda, o rap de Amanito. Claro, agora non podo ir a escolas porque a situación é a que é, pero estou convencida que en canto empece outra vez ese circuito, pois dicimos, ou van cantar o rap que canta a vampira en Vampira de Biblioteca, as cancións que cantan os Minimortos, que tamén cantan un par delas, ou estas panxoliñas alternativas, marca Babel, préstanse a iso. Babel é unha homenaxe ás mulleres inventoras. No primeiro libro quedaba moi trazada, non, esa personalidade, esa diferenza, non, dela con respecto á sociedade en que vivía, que xa temos plenamente inserida nunha aventura, xa coñecemos a personaxe, xa sabemos da súa fouteza, non, verdadeiramente. Anunciase unha terceira entrega, unha mudanza a Londres, aparecen xa aí uns corvos que empezan a letexar, pasamos como de Roald Dahl a Poe, non? Estamos aí no tránsito. Hai un cambio de escena. Un cambio de escena que se albisca xa no horizonte, como eses corvos voando. Sobrevoando aí e invadindo, bueno, non imos dicir o que, pero aí están. Bueno, o xogo é ese. Nunha colección como esta, creo que o atractivo é ir cambiando de escenario, que Babel teña diferentes misións e problemas que solucionar, e tamén que libro a libro vayamos coñecendo máis desta muller que ten un punto carismático, e por iso acabou converténdose o primeiro libro nunha colección. Era demanda tamén dos nenos nas escolas que me decían, pero cando ven a segunda Babel? Pero cando ven a segunda? Non vai haber máis libros, pero
vas a abandonar a Babel? Pois non, claro que non vou abandonar a Babel. Cantos máis tes perfilados? Tes imagínate na túa casa cunha pizarra, Babel, Minimortos, Escarlatina, tal, trazando aí con fíos. Nada parecido a iso, que va, si son incapaz de levar unha orde, xa me gustaría ser así de ordenada e telo todo escrito, mapas, as paredes, nada diso, todo está na cabeza e algunhas cousas de feito van quedando no camiño, pero teño polo menos historia para escribir a terceira e a cuarta, pois na cabeza está. Agora hai que ir vendo tamén como circulan estes libros, como funcionan, e o máis importante, como se acolle o seu público natural. En función diso, pois saber onde nos levan Babel, os Minimortos, e etc. Un público natural que o tes absolutamente entregado. Ledicia, esa é a verdade, que parece mentira, que pois o que dicías ainda hai ben pouco nunha entrevista, non, que se publicou en Faro de Vigo, que como pode ser, non, que a literatura infantil e juvenil siga sendo considerada en tantos ámbitos un xénero menor, non? Como che pasou cando publicaches Infamia, por fin unha novela para adultos, como si, en fin, todo o que pasou antes ou o que ven despois tivera menos valor que iso. Sí, pero foi curioso, porque aí, cando se publicou Infamia, houve unha dobre reacción. Por un lado, esta que acabas de dicir, que por fin escribe algo, entre aspas, todo, por favor, serio, non? E outra xente que era como que o recibiu fatal, como de esta agora autora de infantil e juvenil, que pensa, que se cree? Como se atreve a invadir este territorio que lle está vetado? Eu sentino así. E creo que todo isto é froito, primeiro, dun grandísimo prexuízo, pero logo dun grandísimo descoñecemento, unha ignorancia total do que é a literatura infantil e juvenil. Para min é un discurso que xa está rancio e pasado de moda e que nesta altura non ten ningún sentido. Ningún sentido, non imos botar un minuto máis falando do maravilloso que é conquerir o favor do, quizás, do público máis exixente que o que tes ti. Imos ir despedíndonos, fíxose moi curto este rato con Ledicia. Antes quero felicitarte por encabezar esa listaxe dos 50 libros máis lidos nos clubes de lectura, esas lecturas que non son as obrigatorias. Eva Mejuto tamén, que está tamén nesa lista. Xa lle direi pola tarde tamén. Moitísimas grazas por nos acompañar, por abrir este espazo libro esta mañá aquí en Pontevedra, no Teatro Principal, decir o Salón Teatro, no Teatro Principal de Pontevedra. Grazas por encher de fantasía as nosas cabezas e os nosos corazóns, que sigas así. Grazas a ti, Teresa, que foi un gustazo e unha delicia sempre falar contigo, de verdade. Pois aquí seguimos no Espazo Libro, nos despedimos por agora, pero damos paso a nosa compañeira Esther Vázquez, que ten aínda moitas cousas para nos contar. Grazas a todos e a todas.
Ribeira Sacra es un ejemplo único y excepcional de un conjunto arquitectónico concreto, que es el de los monasterios. Nos vamos a encontrar con el bosque de iglesias. Un exemplo perfecto que reflicta a relación entre a sociedade e a natureza. Por lo tanto, 1500 años de historia para la humanidad. Estamos nunha paisaxe cultural, pero o que lle dá singularidade, o que marca realmente a paisaxe da Ribeira Sacra é o manexo do territorio. O ser humano é que modela a paisaxe. Alguén xa puxo pedra sobre pedra, alguén xa viviu aquí, alguén xa fumou estas paredes, non? Moito antes que a nós. Manter unha forma de vida, non? Unha relación co entorno do ser humano, non? Desde pequeno recordo todo isto. E recordo como a miña familia e outras familias, a vez que sobrevivían, cuidaban un paisaxe. Unha maneira de ver esta terra, unha maneira de amar esta terra. Eu nací aquí, gústame isto e traballo porque isto siga sendo un futuro para min e para os que veñen. Eu son donde nací, e amo o sitio donde nací. Esto es Mirabeo, y en Mirabeo hacemos un montón de cosas. Somos una agencia de vídeo, una productora, una fábrica audiovisual. Llámalo como quieras, pero aquí hacemos contenidos muy guapos. Streaming de contenidos en HD y 4K, diseño de galas, creatividad para eventos, publicidad interactiva, realidad virtual. Si quieres contar tu idea con estilo, Just put your lips together and blow. Mirabeo. Confiamos en las ideas. Aquí seguimos no espazo do libro. Grazas, Teresa Cuiñas, por esa entrevista tan chula que tiveches hai un anaco con Leticia Costas, perdón. Agora imos seguir falando un buquiño con ela. Que tal? Como estás? Encantada de estar aquí. Bueno, tes un nome ben galego e ben bonito, Non Teus hai pais queixa. esmeráronse. Non sei se corresponde que ca tua forma de ser. Sí, non me queda máis remedio que transmitir cousas bonitas, cousas alegres con este nome. Estou condenada a cousas boas. Por suposto. Bueno, ademais preguntoche polo teu nome porque ademais neste ano tan ruín que nos está tocando vivir, non sei a que te agarras ti para sacar esa ledicia, o sorriso, e seguir un poquillo de maneira positiva. Pois non queda máis remedio que eu creo que ter unha mentalidade positiva e pensar que este momento, é unha etapa que estamos a vivir, pero que vai pasar. Eu estou convencida de que vai volver sair o sol e non tardando moito tempo. Entón, repítome iso a min mesma constantemente e logo que me rodeo.
cousas bonitas, de moito humor, series, comedias, cousas que me fagan sentir ben. Estou fuxindo do drama nestes últimos meses, tanto na literatura como no cine e tamén na vida. Moi ben, pois esperemos que sí, que tarde pouco en chegar ese sol. Teño escoitado que de pequeniña che gustaba moito acompañar o teu avó aos cemiterios. Era case un ritual, algo que facíamos todos os sábados pola mañá, e mentres el facía as cousas típicas de cemiterio, cambiar flores, limpar os cristais, etcétera, etcétera, pois eu exploraba o cemiterio, entre eses corredores cheos de nichos, vía aquelas tumbas onde estaban soterrados bebés e alucinaba, en plan, bueno, isto é un mundo absolutamente raro, pero que hai algo aquí que me atrae. Bueno, supoño que en Galicia tamén temos ese xeito tan especial de relacionarnos coa morte. Para min foi algo moi natural desde pequena por todas estas visitas ao cemiterio, porque tamén me criei nunha zona rural da cidade de Vigo, onde eu aínda recordo eses mortos que estaban nas casas, e ian os veciños e as veciñas a despedirse desas persoas que marcharan ao alén mundo. Entón, ao final, pois, acabei empezando a escribir as miñas propias historias góticas, eu creo que bastante influenciada por todo isto. Dicimos de pequeniña, pero é unha costume que segues tendo agora. É dicir, cando viaxas, gustache ir aos cemiterios. Sí. Bueno, cando se pode viaxar, agora mesmo non, pero... É certo, creo que é un bo xeito de coñecer como é a sociedade de un lugar concreto é visitar o cemiterio. Cemiterios maravillosos por aí polo mundo adiante, que creo que compre visitar. Teño unha pequena colección de fotos de cemiterios de distintas cidades do mundo, que é algo así que me prestan moito. Pois, preguntabache polo teu avó, que destacarías dunha ensinanza que che metera el, que che inculcara el, que aínda utilices agora mesmo, na túa vida cotiá? Pois eu creo que a súa obsesión polos aparellos, polos trebellos, polos inventos, cables. El reparaba radios, televisións, e eu creo que grazas a iso acabei escribindo unha colección como da señorita Babel, que é unha inventora. Empecé a investigar por aí, a ver que mulleres inventoras houbo ao longo da historia que levaron a cabo inventos importantes que nos mudaron a vida. E creo que iso todo foi pois gracias a que desde pequena pois vi moitas pezas de televisores, de radios na casa, iso era habitual. Pois moi importante entón a figura dos teus avós na túa infancia. Como lle contarías o teu presente, todo isto que estamos vivindo que é moi raro? Que difícil. Creo que non o entendería, de feito. Estaría cabreado todo o tempo, porque teña moi mal xenio. Sempre estaba enfadado, sempre estaba de mal humor, botando pestes. Iso non che pegou? Iso non me pegou. Lanzando pestes dos veciños, así que como para explicarlle a él que non pode salir da casa sen levar a máscara posta, bueno, estaría, non sei, moitos problemas ocasionaría o meu avó nunhas circunstancias como estas. Como ves nesta situación da que estamos a falar que sexa complicado que avós e netos se poidan reunir, que se poidan abrazar, dar bicos? Isto é moi difícil. Paréceme do peor que nos está a causar a pandemia e a falta de afecto, a falta de contacto físico, o feito de que as familias non se poidan reunir. Iso é o máis duro de todo. Tamén creo que se unha cousa boa, porque creo que non imos sacar moitas máis, pero unha cousa boa imos sacar de todo isto é que imos valorar máis o contacto humano. Eu diso sí que estou convencida. De todo iso que se dixo, imos sair mellores persoas, quen vai sair mellor persoa nunha situación como esta? Non nos vai cambiar para nada, pero creo que nese sentido sí. Sí, valorarémolo moitísimo máis. Sí, o contacto humano, poder abrazar as nosas amizades, as nosas familias, eu estou convencida de que iso sí, iso vai pasar. Contacto. Bueno, non quero ser pesimista, pero poñámonos na situación, imaginemos que temos que volver a un confinamento como de marzo, non vai pasar, pero se pasase, tiveses que estar unha longa temporada na casa, sen un balcón o que sair, que libro ou libros escollerías para facerche compañía?
Pois eu escollería unha colección que acabo de empezar a ler, unha serie de catastróficas desdichas, que empecé o primeiro volume, son unha chea delas e creo que as merendaría unha tras outra polas tardes durante un confinamento domiciliario. E que película? Que película? Pois calquera de Wes Anderson, que me presta moito e durante un confinamento creo que gozaría especialmente analizando aí cada escena. E de series eres? Son de series, teño pendente empezar a ver The Crown, estou acabando Gambito de Dama e vamos, me pos aí unha sesión de series unha tarde, pois dunha tacada podes ver unha temporada completa de calquera. Bueno, as series é máis fácil que o teatro, pero como todos nos estamos adaptando tamén temos teatro online. Que escollerías se puderas ver teatro durante ese confinamento? Pois calquera peza galega, por exemplo, escollería Liberto, que non a puiden ver de xeito presencial e a teño aí pendente e estaría encantada de poder gozar de Liberto. E música? Música para limpar, para relaxarte? Bueno, que música, escoito cousas tan diversas, desde Olafur Arnalds, que é un islandés o que adoro e que me presta moito para traballar, pero logo cando vou no coche, que fago moitos kilómetros agora menos, pero algo vas tamén cantando fago. no coche. Claro, algo que me permita cantar e divertirme, ir aí, pois mentres pasan os kilómetros tamén pasan as cancións e me acompañan. Nese confinamento, xa digo, ficticio, porque non vai pasar, aproveitarías para traballar, para escribir, ou, bueno, para ti non sei se é un traballo ou non, pero aproveitarías para escribir? Claro, a escrita é a miña profesión e claro que aproveitaría para escribir. Se ben, no confinamento domiciliario que tivemos en marzo, prácticamente non fun quen de escribir unha liña, creo que agora sí podería escribir e además teño varios proxectos así simultáneos que sacar adiante e claro, de feito é prácticamente o que estou facendo agora. Saio moi pouquiño da casa e paso moitísimas horas escribindo, así que claro, traballaría. Esta vez sí. Algo positivo ten en toda esta situación, escribir. Pois nós, como digo, seguimos sendo positivos e esperamos que a Culturgal do 2021 xa sexa, se non normal, pois o máis parecido á normalidade. Que destacas? Que é para ti a Culturgal? Que o Culturgal pois, é un punto de encontro único, é a festa da cultura galega por excelencia, pero tamén esa ocasión que temos de estar con aquel editor que polo día a día, pois normalmente, ou con aquela escritora que tes moitísimas ganas de ver, pero que vive noutro punto da xeografía galega. Nese sentido, é unha festa, é un momento onde está todo concentrado e a miña festa favorita xunto co Salón Infantil do Libro de Pontevedra. Son as miñas citas imprescindibles, o Salón do Libro Infantil e o Culturgal. Este ano foi moi difícil cumprir un pouco os propósitos míticos que se fan en fin de ano, pero contando con que iso, que vayamos remontando de cara ao 2021, que lle pides a ese 2021? Que veña un pouco máis relaxado, que non veña tan revirado como 2020, que se poña a cousa un poquinho máis tranquila. Verdade, que a peor xa creo que non se pode ir. Non o digas moi alto, non vai a ser. De todo pode pasar aínda aquí o 31 de decembro, entón que veña tranquilo 2021, relaxado, e que non levemos máis desgusto. Eso, pois seguramente sexa así. Pois nada, nós o que desexamos é que sigas escribindo para que outros o poidan seguir disfrutando e que te teñamos aquí en moitas edicións máis. Nada, foi un placer falar contigo. Nos seguimos, volvemos nun chisquiño con Antón Lopo para presentar o seu poemario Lampíricos, aquí no Espazo do Libro.
Mario Manda dal centro del palco e tra poco griderà una frase. Yo bailo porque vosotros existís. Los bailadores ponían su técnica al servicio del mensaje. That is different from one time to another. What is seen? Agent couple, east couple, east couple, east two couple, oyster couple, eastern chopper, hitch take, hitch couple. Dans la nuit du 6 avril 1994. Comment vous voyez qu'il est né? Buenas tardes, vamos a celebrar el juicio a Hamlet. Es un juicio cuya decisión corresponde al Tribunal del Jurado. Entra en el cuarto de baño y encuentra a Claudio de alguna manera. Antes de entrar en la habitación, recuerda usted haber visto a Claudio. ¿Cuánta gente vivía en la casa? ¿Usted recuerda a esas noches? Sí. ¿Usted se había casado el día anterior? ¿Cuál era la opinión de Polonio por parte de Hamlet? En la língua común, contaba a miña avoa, iba cruzando o pueblo con os papeles na mão abanicándose. Co tempo chamaron lo comía. Hacemos frito un pouco de tociño. Está el agua a calentar. O que tarde en calentar esta mañana tarde 5 horas. Esperemos acabar. Non é tociño, é tofu entrefregado. Este é contexto introductorio mentre nos apartamos aí de... Bueno, creo que non nos apartamos. A Galicia de 1920 é unha Galicia que se parece a de hoxe físicamente, pero en canto a estruturación, a organización, etc., para nada. O impacto de nós no seu tempo, incluso os nosos días, é grandísimo. A xeración nos tiña moi claro que o eixo da personalidade era a anima. Nesta exposición intentamos alixerar os contidos máis densos, como poden ser os literarios, e mostrar outros contidos que ao mellor non aparecen tan relevantes na revista como pode ser a ciencia, pero que sí son importantes no momento, que pensamos que poden interesar a xente de hoxe en día. Pois el de contidos relacionados co deporte, coa muller, coa historia, coa xeografía. Sen eles, probablemente non chegaríamos a ser o que somos hoxe. En todos os interactivos da exposición empregamos unha tecnoloxía que nos permite, sen necesidade de contacto, poder controlar tanto os botóns como os distintos componentes que existen para poder interactuar de maneira segura. A xeración Nos, a través da revista Nos, tratan de dotar o país dunha personalidade cultural moderna. É ver a xeración que lle pon unha idea de país cultural e país político encima da mesa. O que empezou sendo algo, ao mellor, un pouco cultural, acabou sendo un movimento.
exposición é unha mostra que intenta que non nos esquezamos de Isa Díaz Pardo. Esta exposición quere conmemorar a un dos personaxes posiblemente máis importantes de Galicia no eido de recuperación da memoria histórica pola que loitou desde moi pequeno. Un home que o dou todo por este país, por Galicia, e que nos dou unhas pautas de comportamento que creo que son moi importantes para poder avanzar e para poder saber como hai que construir este país. Esto es Mirabeo, y en Mirabeo hacemos un montón de cosas. Somos una agencia de vídeo, una productora, una fábrica audiovisual. Llámalo como quieras, pero aquí hacemos contenidos muy guapos. Streaming de contenidos en HD y 4K, diseño de galas, creatividad para eventos, publicidad interactiva, realidad virtual. Si quieres contar tu idea con estilo, Mirabeo. Confiamos en las ideas.
boas. O meu nome é Ricardo Carballo Calero. Acabo de facer os 110 anos e a Real Academia Galega por fin decidiu dedicarme ao Día das Letras coincidindo co 30 aniversario da miña morte. Este é o escritorio no que pasei media vida traballando e con esta bella máquina escribín algunhas das miñas obras. Como hai xente neste país que se espanta cando os mortos falamos, voulle deixar o meu sitio a algunhas persoas que saben moito sobre min para que sexan elas as que vos conten a miña historia. Galeguista. Para min o término é filólogo. Único. Honestidade. Compromiso. Independente. Profesor. Galego cabal. Lutador. Independencia. Poeta. Galiza. O galego ou é galego-portugués ou é galego-castelán. Quería verte para dicirche que isto rematou. Que non vai seguir, que non imos seguir, que remata aquí. Eu miraba para ti e dicía: o amor da miña vida. Agora miro para ti e penso, xa non te recoñezo. Quen és ti? Quen és ti para pensar que son teu? A quen pertencen as persoas? A quen pertencemos de te? Eu son teu, ti és miña, eu pertenzo, ti pertencesme, pero isto que é, tete, non é un drama que alguén xa non te ama, non é un drama, e de todos os sitios, nin sequera é asunto teu. Amavámonos, tete, amavámonos, que che gustaba de min, que che facía soñar? A quen amamos cando amamos, para un segundo! Tete, ven aquí. Falaches. Pois ben, eu vou responder seguindo a regra inmutable do teatro. Alguén fala, outro avanza e non estou de acordo. Quen és ti? Quen eras? En quen te convertiches? Vímonos xa en algures, coñecémonos. Compartimos algo xuntos, non sei, un bocadillo, unha cervexa, calquera cousa, que máis eu. Tes un non, tes un centro. Se me achego a ti, toco algo. Tranquilo, que non me vou achegar. Que non te estás nunca. Unha ficción. Como? Ficción, ficción, ficción. Sale da boca. Ti e máis eu fomos unha ficción. Pero que estás dicindo? Toleaches.
Ola, de novo, pois seguimos con máis letras, con máis libros, e a quenda de Lampíricos, que é poesía en carne e oso. Unha proposta de versos e performance de Antón Lopo, que agora ve a luz en forma de libro da man da Fundación Uxío Novoneira. Unha magnífica forma de rematar a mañá neste espazo libro da Culturgal, non me digades. Nada, lembrarvos que pola tarde continuamos a partir das 4 neste mesmo espazo, que podedes seguir a través da rede en cultur.gal. Así que nada, Lampíricos, xantamos e volvemos pola tarde. Bueno, hola, bons días ou boas tardes, dependendo de se coméchedes. Eu son Uxío Novo, estamos aquí presentando Lampíricos. O primeiro, un placer estar aquí no Teatro de Pontevedra, logo de que estivera Carlos Oroza no 76 recitando Prohibido el Paso. Boas tardes a todos, grazas aos organizadores, grazas a Culturgal, como sempre, a cidade de Pontevedra, que todo ao comezo de cada Nadal tornase a nosa capital cultural, como sempre, do país. Dar as grazas a todo o equipo, e aquí o que se demostra que pode haber máis de 60 profesionais traballando, e ainda nun contexto como este, levando a cabo o que nos fai país, o que nos fai Galicia, que é a cultura. Estamos nun contexto moi difícil. Ben sabemos, hai que lembrar a todas as víctimas, a toda a xente que enfermou, a toda a xente que xa non está, pola peste posmoderna esta que nos asola. É unha peste que nos ten a todos que ter alerta todo o tempo, e en especial a xente da cultura, sobre todo cando unha cultura como galega é unha cultura fondamente popular, e donde a xente maior, os nosos maiores, que son os grandes depositarios e os grandes graneiros, as grandes cortes da nosa cultura son os principais damnificados. Tamén hai que decir que dentro do sector cultural penso que temos unha posición así significada dentro desta crise, porque somos uns dos sectores máis atacados, non os únicos, pero sí uns dos máis atacados, e penso que durante todo este tempo estivemos dando exemplo, non somente liberando toda a arte e a cultura que podemos compartir, que iso é a cultura, senón tamén porque non tivemos nin surtos, nin gromos, case, durante todo este período tan triste. Nos traemos aquí unha proposta moi especial para nós. Lampíricos explica moi ben o que queremos facer dende a colección de publicacións da Fundación Novoneira, que se chama Balumbo, volume, dicen que é o volume que colle un mogo de palla cando levas encima da cabeza, o de leña cando colles nun carro, e a nosa colección de publicacións onde xunto a visitar e revisitar as obras de Uxío e as súas traducións, intentamos estar situados na vanguarda editorial da poesía, que é o que nos ocupa a nós, como lle ocupaba a él. Entón, o que intentamos é xusto estar nese borde difuso entre o que xa está feito e o que está por facer. Sobre todo, cando Uxío pensaba que a poesía, lonxe de ser un dos brazos da literatura, era escénica, estaba viva en por sí. Lampíricos, para nós, e Antón, son dous talismáns. Antón, non sei, a mí non me gusta nunca decir mellores e peores, pero un dos poetas máis significados de Galicia, un dos máis significados, incluso premiados narradores, un xornalista cunha trayectoria cultural de difusión da nosa arte por moitas e moitas décadas, e un editor da colección máis bonita de poesía que existe hoxe en día no país. El Lampíricos, que é un grande poema, non un poemario, é un grande poema como facía Cuña Novás, e que estamos na Pontevedra de Cuña Novás, de Carlos Oroza, de Rodrigo Cota, de Manuel Javois. É un grande poema para mí, é como cando fai, como un águia, un aiga, decídelo como que iradas, volve a facer un voo en picado por un sitio, por un outeiro no que xa estivo. Antón, ademais da significación que ten por sí, para nós é un dos nosos grandes baluartes, xente como él, como Lupe Gómez, que ademais nos acompaña, é o noso embaixador en festivais, ten estado con nós en Salerno, en Madeira, sempre todos os sitios os que vai, é un gran embaixador noso, incluso escribiu unha novela biográfica, unha biografía novelada que se chama A distancia do lobo, que hoxe en día está a guionizar Miguel Ángel Lar. Entón, para
para nos traer este poemario tan especial, porque un poemario escénico de carne e oso, como dice él, é unha gran ledicia, como tamén estar aquí. Está con nos Anxo Sumai, que é unha escritora, amiga nosa, moi amiga de Antón, ten traballado en todos os eidos da nosa cultura. Cando era novo eu, sempre miraba moito para ela porque ten o pelo máis bonito de Galicia. E ademais agora con ese pelo vai vos introducir o poemario, entonces deixo-vos con ela. Bueno, hola, grazas, Uxío. Bo día ou boas tardes. Eu vou ler a miña intervención porque son unha persona que tende un pouco a estenderme e a salir do que quero decir. E, ademais, porque tamén, en algún momento, en bastantes momentos, vou citar palabras textuais do poeta, de Antón Lopo. Empezo, entón, a ver. Sabemos que Antón Lopo é un creador total, por sí ou en común, como cualificaba Luís Cochón no epílogo do poemario Corpo. É un poeta explorador, un poeta radical, que traspasa conscientemente as fronteiras, que rebenta as marxes, sen medo a converterse el mesmo en argumento, coa razón de ser un creador contra o acto mesmo de crear. A estas alturas da súa traxectoria, que debeu comezar xa na infancia, porque de neno declarou que de maior quería ser escritor e artista, para min Antón é un creador imprevisible, inabarcable e sorprendente. De feito, non hai ni unha semana que souben que Antón formara parte nos anos 80 de un grupo New Wave que se chamaba Cuadros Mal Vendidos e que xa entón vestía con un longo gabán co que o coñecín eu e que é un dos que fai unha presencia característica precisamente na performance de Lampíricos. Lampíricos, o poemario que hoxe presentamos, quizáis sexa un acto máis, poida que o derradeiro, dunha acción performática que se estreou en 2013, en a que confluíron distintas enerxías, coreografía, vídeo, música, fotografía, iluminación. O día 19 de abril de 2013, un grupo de persoas fomos convocadas para asistir á manifestación humana dun lampírico. Fomos convidadas fumadores, mestres sufís, mulleres en loita, vagalumes que se alimentan de maxia e de urís. Tal e como nos informou aquel ser alto, delgado, cuberto cun gabán, el di landó, negro, que casi lle chegaba aos pés. Un ser de longas barbas que emitía pola boca unha luz extraordinaria. Transportaba luciferina, a sustancia que fai brillar os vechos de luz, os lampíridos, vagalumes, lucecús. E tamén levaba noctiluca, que produce a bioluminiscencia da ardora. Moitas das persoas que acudimos a aquela convocatoria viñamos exiliadas da descomposición da modernidade na que viscerou a primeira década do século XXI. Estábamos alí atraídas polos afectos, pola curiosidade, pola admiración, pola certeza de que nos agardaba unha conmoción, porque as propostas creativas de Antón Lopo nunca nos deixaron indemnes. Tamén asumíamos que nos había mostrar unha perspectiva, quizáis cruel, da nosa actitude ante a crise económica, social, política, que arrasara os nosos mundos laborais, creativos e mesmo afectivos. En xeral, éramos este algo, es amantes, es poetas, es militantes, añorantes de expatrias, rebordantes de extrañeza, beneficiarias de prestacións sociais por estraballos, es privilexiadas económicas, ben vestidas, viaxeiras. Estábamos alí, polo tanto, sen reticencias, mais ben, como dixen, acudimos á chamada con verdadeiro entusiasmo. O lugar foi a Galería Dispara do fotógrafo Tono Arias na rúa Virxinia Pereira da Estrada. Alí apareceu o lampírico, un ser polífago, comedor de beleza, de toda caste de residuos mesmo tóxicos, que o tiña a capacidade lumínica da digestión emocional da barbarie, do que é fermoso e do que é execrable. Entrou, por iso, lanzando luz pola boca, tras a digestión da vida e de regreso dunha longa estadía en Essaouira.
Entrou acompañado polo son de varios púlsares en pleno diálogo. Un púlsar soa como se batese un martelo automático a un ritmo implacable e metálico. Evidentemente, como sempre, a proposta conmocionounos. Era a palabra, pero tamén era o corpo. Era a pedra rabuñada, pero tamén era o espazo sen posesión. Era a patria, pero tamén era a noda. Era o poeta e o artista convertido, en palabras súas, no liquidador de espectros, o coleccionista das palabras máis temidas. Expulsión, exclusión, exilio, secreción, paro, lacra. Saímos certamente devastados en algúns casos hiperativos. Antón dixo unha vez que para él o máis importante dunha obra é que transmita enerxía, que poida ser comunal. En certo modo, creo que aquela noite Lampíricos sacudirnos da pasividade e do desconcerto no que caeramos moitos de nós, como se nos revelase a nosa incapacidade de actuar, de ser. As imaxes, a danza, as palabras quedaron martelándonos e non foi a única que desexou que o texto fose publicado. E velaquí está, por fin, 7 anos despois. A súa lectura revive a conmoción, o saqueo ao que fomos sometidos, a exposición impúdica da violencia que aprendemos. Nada está fora de lugar, nada deixa de ter sentido en 2020. Quizais aínda sexa máis oportuna a súa lectura, máis reveladora e inquedante que daquela. Persiste a ausencia, e máis, agudizouse. Se lle preguntas ao Lampírico, que se define como poeta dismoderno, por que estás aquí? El respondía Antón e seguro que responde agora. Estou aquí pola ausencia. Iles están armados. Eu falo de corpo, iles de armaduras. No poemario, a acción está transitada por dúbidas e por personaxes extraordinarios e por preguntas. Nada está pechado, male a todo ficar dentro desa realidade fantasmagórica, arrasada, que denuncia. Quen son eles? Quen son os que están armados? Eles son os que teñen os fondos de futuro, os que estiveren especializando a especie na especulación, na violencia, os que disparan, os que saquean. A lectura volve deixar, como a performance de 2013, unha sensación de devastación, pero tamén nos ativa, impélenos a ser actuantes. No ano 2013, as limitacións das liberdades aínda non chegaran a situacións tan restrictivas como hoxe en día. Pero o camiño que nos trouxo ata aquí había anos que se abrira, polo menos dende que a crise económica acabara con aquel tempo en que o colectivo, o común, agromaba felizmente e de pronto batemos contra un muro de imposibilidades e volvemos á reclusión, en palabras do poeta. Quedamos estrados pola xeografía do país en eremitarios de resistencia, dobregados polo interferón, pola reforma laboral, polo ceo dos anos ou polo repudio. O poeta dismoderno actúa nesta fatal realidade en tempos tan ruíns contra a violencia aprendida, contra a extinción, contra ese animal que morde no momento menos pensado e, ás veces, está incluso dentro de nós. Contra o pánico e desolación, este poemario ármanos co desexo de creación, coa paisaxe acariciada, coa orografía corporal gozada, co amor. Coa tenrura, arma para a rebelión. Recompón os fragmentos,ínstanos ao comunal coa creación, coa luz irredenta na boca do estómago. Quedan no aire preguntas que serán respondidas coa lectura. Cal é a razón da extinción dos lucecús? Por que un pai pode mallar nun neno ata matalo e despois doar os seus órganos para salvar outras vidas? Por que a venda apodrece nas fosas nasais dunha transexual? Debe o poeta expoñerse ou ser un francotirador? Nacerán os serpes por todas partes como ao poeta dismoderno? O poemario está presentado de tal maneira que admite a representación. Os poemas van precedidos de didascalias que evocan a música, a danza, a videocreación original. Debo dicir que se os poemas se enriquezan coas acotacións, moitas veces a acción poética instálase nas propias didascalias. E eu vexo nesta estrutura, nesta acción impresa, outra cualidade do poeta,
a xenerosidade, que enlaza, sen dúbida, co seu desexo de transmitir enerxía coa obra, co ofrecemento participativo. E vou rematar cun verso que afecta a linguaxe en termos absolutos, que nos fai consciente de que, incluso reventando a palabra, seguimos atrapadas. Di o poeta: unha linguaxe pode dilatar os límites deste mundo, pero nunca pode sair del. É estremecedor, pero non hai que enquedarse, porque a lectura de Lampíricos móstranos saídas. Retomando o epílogo de Luís Cochón, do que falaba ao principio, debo dicir que a min pasoume con este poemario o mesmo que a el con Corpo, que poucas veces un libro me resultou de plena lectura como a que me fai sentir Lampíricos nesta plenitude. Moitas grazas. Moitas gracias, Anxos. É un placer para min inmenso estar aquí con Anxos, por suposto unha persoa ca que temos compartido moitas experiencias e compartimos tamén os traballos en Chan da Pólvora, na editorial. E estar con Uxío que como alguén da miña familia, ou en realidade eu como alguén da súa, que é unha familia con máis entidade. E estar aquí no Culturgal, que é o expositor nesta edición tan difícil para o propio encontro, pero nesta encrucillada tamén da cultura galega e no feito de ter que responder a unha situación con imaginación e apostando por quen somos e continuar nese traballo, moita forza e noraboa polo que estades construindo neste momento tan difícil, como dicía. Que apareza Lampíricos na Fundación Novoneira, na colección Balumbo, bueno, para min é unha das cousas máis maravillosas, e vou empregar a palabra que me pode pasar na vida, porque despois de todo a miña propia biografía está moi vinculada a todo o que é a construcción de Novoneira, a construcción da familia. Ui, esta mascarilla, a construcción da familia... É moi incómodo. A construcción da familia e a construcción do propio poeta. Engastarme nesa tradición, engastarme na palabra de Novoneira que eu tive a fortuna de coñecer, non sei se profundamente, pero sí cunha comprensión moi particular para realizar a súa biografía. Supón para min ir pechando ou ser uróboro, no sentido de ir perfeccionando o círculo e de regresar en realidade ao pai, vamos a chamar así, e o pai tamén da miña escrita, xa que a biografía A distancia do lobo se convertiu na miña obra por efecto, gracia de do irmão de Uxío, na miña obra máis traducida a outros idiomas. Neste momento, cal para min é un placer moi especial. E que pareza Lampíricos, pois ten que ver con iso, o prazer de imbricar e o feito de que a performance se representase 2 días no mes de agosto do ano 2014, creo que foi, nun souto de veciño á Fundación Novoneira e na propia Fundación Novoneira, en dúas das representacións máis, para min, máis afectivas e máis intensas, posto que unha era un bosque. Unha das características que tiña Lampíricos era o de poder ser autosuficiente na iluminación. Había un desplegue lumínico que se podía instalar en calquera lugar, entre eles un bosque onde non chegase a electricidade. Esta autosuficiencia era en realidade o valor simbólico que tiña o seu propio personaxe. Este Lampírico, que é unha palabra que non existía hasta que aparece neste poemario, nesta performance, e que moi vinculada á súa etimoloxía, lampiridae. E os lampíricos pois son estas persoas autosuficientes enerxéticamente que teñen a súa propia luz e que foron expulsadas a traveso de secrecións ou de orificios. De feito, Lampíricos é un poemario surcado de orificios
que son a través dos que se van expulsando a xente que é precisamente a que transporta a luz, a que posee a súa luz. A idea da performance era que fose posible, autosuficiente, e fose posible levála a boscos, a casas abandonadas, a lugares que non tiñan, que non estaban conectados ao sistema, porque precisamente era unha montaxe que se construía, unha performance que se construía desde fora do sistema, autosuficiente e fora do sistema, en certo modo enfrontado tamén o propio sistema, e é de autoafirmación. Eu quedara no paro despois de 23 anos de traballo periodístico. Era tamén unha autoafirmación, unha resistencia que dei nunha idade onde era moi difícil encontrar outra vez traballo na miña profesión, e de feito intentei, e máis dunha vez, de feito iba a traballar nun medio, e cando souberon que era eu, anularon o contrato que me fixeran. Nesas dificultades que había da persoa expulsada desde o punto de vista laboral, e que non era o único, sino que formaba parte dunha xeración expulsada con dificultades para encontrar traballo e reubicarse na propia sociedade, ter unha trayectoria laboral completa. Nese momento da miña idade xa bastante adulta, se convirte Lampíricos nunha posibilidade de aposta, de subsistencia e de autosuficiencia. Fixen alrededor dunhas 100 representacións de Lampíricos en lugares maravillosos, casas abandonadas, escolas que xa non servían de escolas, como a de Santalla de Lóuzara. Estive no Museo de Arte Contemporánea de Tánxer, estive no Marco, no Museo de Arte Contemporánea de Vigo, estive en Bos Aires, nunha sala alternativa, estive tamén en Málaga, estive en Barcelona, estive en aldeas abandonadas, estive en capelas, en Monforte, en casas deshabitadas da Pobra do Brollón. Fixe un percorrido por toda a Serra Orientais, facendo unha especie de peregrinaxe, como podería ser a da Barraca, intentando levar a voz a lugares que quedaran sen voz. E esta autoafirmación foi a que durante 3 anos me permitiu a min desenvolver o meu proxecto performático, que aparece aquí no libro verdadeiramente escuado, cando xa o que queda é o texto, desaparece o corpo, desaparece as risas da xente que asistía a performance, deixa de ser performance para ser íntimamente literatura, desaparecen as coreografías, o tutú vermello que eu vestía, e que fixo Luisa Iglesias, administradora tamén da editorial. Desaparecen todas as fotografías e a imaxe icónica que fixera Tono Arias e Manolo Martínez, e o que queda é ese texto escuado, espido, nun libro intensamente branco, que cheo de orificios e ocos polos que poder furar a literatura, furar a poesía, o que lle confire a outra volta á performance, que é unha proposta performática de libro, se así se lle pode chamar, en tal caso unha intervención plástica no propio volumen. Díxame decir unha cousa a min, entón, que cando eu decía que para non ser un talismán, moitas veces agora que nos volvemos, sobre todo agora que non temos espazo, nos espazos urbanos, estamos volvendo a tentar de repensar o rural. Moitas veces as propostas culturais que facemos aterran como un portaavións no medio do mar. Nós sempre lembramos a Lampíricos, o Lampíricos oral e escénico, porque foi a primeira vez nos inicios da fundación que, tanto no interior como dentro da casa, a xente do Courel veu a ver a obra. O que nos fascinou é que o día seguinte que volvíamos a facer en exteriores nun souto que gracias a intervencións como o de Antón Lopo xendía é patrimonio forestal de Galicia, a xente volvía. O sea, a mesma xente que foi e que moitas veces, sabedes, os refractarios que son as propias poboacións, a programacións, portaavións, como lle digo, a xente volvía. E a xente cando fixo outra
nova visita a Lampíricos no Festival dos Seidos, que estaba o amigo Aldea, o director de Culturgal con nós, a mesma xente que xa o vira a escoitar, vira a disfrutar este poema xigante dúas veces, volvera e volveu a ir. Entón, para nós é un talismán, porque é o que marca o verdadeiro engagement. Nos facemos... Fora, ademais das primeiras actividades, non? Que houbera na fundación. Pero a primeira, sí, moi participada pola propia xente da Serra. Sí, é un dos elementos que a min, cando a fundación ofrece a posibilidade de publicala, eu creo que era o sitio no que eu quería publicala e onde me apetecía por múltiples razóns. E Anxos foi das que estivo na estrea na Galería Dispara da Estrada. Quixena levar un traballo moi interesante que desenvolve Tono Arias, o fotógrafo na galería e librería Dispara de fotografía, especializada en fotografía, e fixémola nese momento a performance onde se sacarían os retratos, non? Neses fondos curvados, unha sala na que cabían 20 persoas, e estivemos 2 semanas na Estrada. A verdade é que con unha resposta moi boa da xente. En xeral funcionou moi ben e era o que contaba esa experiencia, non, Anxo? Sí, eu teño a sensación, ademais, de que o público tivo, naquel momento, naquela primeira estrea, tivemos unha participación importante, incluso no argumento da propia obra, porque nos interpelabas constantemente, o ben dirixíndote a nós ou como ca túa atitude. A veces tiña a sensación de que éramos como un banco de probas para ver os efectos colaterais, emocionais, sabes, os danos, a dor, a emoción que producía. E, de feito, eu lembro sair desa primeira representación moi afectada e lembro que choramos, que hubo algunhas persoas que nos foi subindo tanto a intensidade da obra, cargándonos tanto de emoción que ao final por algún lado explotamos. E, bueno, eu pregunto o tema, unha das preguntas que quixen poñer precisamente na presentación era como acaban os lucecús, porque é unha das cousas máis impactantes que está no poemario. E xa me refiro ao poemario porque si a performance tiña moitísimos elementos que lle daban moita forza, evidentemente o libro sigue o mantendo. O poemario en sí, a literatura pura, sigue mantendo esa intensidade. Eu quería preguntarche unha cousa, Antón. Como chegates a construir ese personaxe tan extraordinario, o Lampírico? Como naceu? Poeta desmoderno. É dos mellores, dos personaxes máis asombrosos que coñezo da literatura. Pois, mira, parte, a diferencia, eu viña traballando, en performance eminentemente física, sin casi texto ou sin texto directamente, como lugar que foi a que me din Compostela a partir da medida do meu corpo, tamén de autoafirmación. Eu veño de colectivos periféricos moi marxinados durante centos de anos, entón ese traballo do lugar era a toma de posición física como membro dun colectivo marxinado, medindo a cidade a partir da miña propia historia. Ese pertence aos traballos que non son nada lingüísticos, ou seja, que son físicos ao 100%, e logo hai unha vertente onde se traballan con literatura, ou polo menos con oralidade, a partir do Laboratorio de Indagacións Poéticas, por exemplo, que creáramos con Ana Romaní, e que fixeramos o outro extremo do paraíso, que é o primeiro traballo destes literarios, entre aspas, e aí tiña traballar en Prestidigitador, que é a primeira posta individual, que é un poemario que, a diferencia de Lampíricos, non ten texto escrito. É un poemario, de feito, hoxe creo que xa non sería capaz de acordarme dos poemas que escribín nada máis na memoria, que era esa performance, que exista na memoria, que non se transcriba nunca e que só viva, exista mentres existe o poeta e o poeta poda lembralo. De feito que, claro, é casi, a estas alturas, é un poemario que unha performance que debo de levar
15 anos, como mínimo, sin representar e que xa efectuou o tempo unha transformación no que son os elementos centrais do texto, non? Xa se foi transformando. Entón, a partir de prestidigitador, pensei en facer a inversa, traballar cun texto, que sería o de Lampíricos, traballar cun texto e reconvertirlo en performance. É dicir, que a memoria, sí, porque se memoriza, pero que non sexa o soporte, senón que o soporte sexa o propio corpo, pero que teña un amparo literario, xa escrito, literario. Entón, estaba en Essaouira traballando cos sufis, que era porque tiña uns amigos que son practicantes sufis, estaba moi interesado, aparece o sufismo, de feito, no poemario, estaba moi interesado na cultura sufi, que é unha cultura do viño, é unha cultura moi vinculada ao mundo musulmán, pero moi distinta e, sobre todo, de concentración e de noción do propio corpo. Estaba traballando nese material e empecé a escribir os primeiros poemas do poeta dismoderno. E mentras estaba nesa estadía, que era unha estadía un pouco longa, porque estábamos na empresa con Ere, e cando me anunciaron que pechaba a empresa, e a partir de aí se desenvolve esa noción xa do poeta dismoderno en Ere, do poeta dismoderno en paro. E, sobre todo, é un traballo a partir da desaparición do poema, a desaparición do poema, que é o motor principal dese libro. E logo, escénicamente, performáticamente, construir ese personaxe autosuficiente enerxéticamente, ca súa memoria e como ten luz, non? Como producir luz. Claro, é un poema sufi, é un derviche, pero agora convertido nun poemario impreso e limpado, é o que decían, o que me ensinaron a mí, que era a gran liberdade do mundo, é a gran verdade do mundo. Este poemario, por eso decía que era como unha aiga que volvía a pasar por un sitio que xa pasou. Penso que temos que deixarlle o cos demais, queda moita cultura en Culturgal, entonces vémonos esta tarde outra vez na cultura e vémonos esta tarde outra vez en Culturgal. Moitas grazas. Grazas a todos e todas.
Moi boas tardes, continuamos neste espazo libro desta edición tan especial e tan diferente da Culturgal. Imos comezar a tarde con dúas novidades que nos trae Bahía Editorial. Por unha parte, Simboloxía Máxica de Galicia de Bieito Romero, que sí, témolo aquí, ademais de que imos ter a partir das 8:30 en concerto con Luar na Lubre, así que moi atentos todos. E por outra parte, tamén con Bahía Editorial, Belén López Vázquez, que presenta hoxe Entre Donas. Que lles interesa contar as nosas escritoras? Pois para afondar neses intereses, imos ter connosco a Marilar Aleixandre, Marica Campo, Rosalía Fernández Rial, Eli Ríos, Anxo Sumai e Antía Yáñez. Adiante con Bahía Editorial. Ola, boa tarde. Eu son Belén López Vázquez. Este é todo así bastante raro e novedoso, pero nos afaremos a todo coa pandemia. Hoxe quero, sobre todo, eu non vou falar moito, só quero darlle as grazas a Bieito Romero por contar con nós, ternos en conta para a publicación deste traballo, que sei que é unha cousa que lle leva ocupando a vida desde hai vida kilómetros cando había carretes fotográficos para revelar, non sei se como fai agora así en digital, moito revelado de fotografía. Foi un gran reto este libro, aquí se recolle, xa falará despois Bieito, os símbolos que aparecen por distintos lugares de Galicia, símbolos que nos representan, trísteres, tetrásteles, espirais, deso nos contará el un pouquiño, metes un pouco na súa orixe. É un traballo realmente interesante e, estamos moi contentos. Realmente non é unha novidade este libro, porque se saiu ano pasado, máis ou menos polo Culturgal anterior, pero como non nos deu tempo a presentalo, pois non quixemos quedar sin mostrárvolo a todas as persoas que vivides o Culturgal cada ano. Ademais, o libro leva, aproveitando que hoxe hai concerto, leva tamén un CD con unha selección de temas de Luar na Lubre, que, os que temos que estar tamén moi agradecidos. E, solo dicir que neste ano hai que recoñecer que gustou e foi un éxito porque xa tuvemos que reimprimilo. Que para ser un libro en galego que vale máis de 20 euros e esas cousas, pois xa é todo un mérito. Nada máis, agradecer a Culturgal, a esta organización que sei que lles complicou a vida e, por suposto, a Bieito Romero. Pois moi boa tarde a todas e a todos. Son Bieito Romero, como xa dixo Belén, como está exposto no cartel das presentacións que están a realizar neste Culturgal. Tócame presentar este traballo que é un traballo que para min é un reto persoal. Gústame moito a etnografía, gústame moito a antropoloxía. En este caso metínme no mundo dos símbolos. O mundo dos símbolos é un mundo moi complexo, moi amplo e moi difícil tamén. Neste caso metíme nunha área da simboloxía que penso que é moi interesante e que, por desgracia, non é moi coñecida aquí en Galicia, o patrimonio simbólico que temos. Antes de meterme un pouco en materia, a presentación ten que ser breve, evidentemente, pero quero dar grazas ao Culturgal por darme a posibilidade de presentar o libro nesta plataforma de divulgación da nosa cultura tan importante, e, por suposto, a Edicións Bahía, por ser partícipes de que este libro vise a luz e polo doado que me foi traballar con eles este tempo previo. Quixera lembrar tamén aos colaboradores principais, porque é un libro tamén que ten 3 colaboradores importantes dende a miña perspectiva, que son Rafa Quintía, un home daqui de Pontevedra, un dos mellores antropólogos que temos no país, membro fundador e presidente da Sociedade Antropolóxica Galega, que actualmente todavía aínda preside, o profesor André Penagraña, arqueólogo oficial do Concello de Narón, decano do Instituto de Estudos Célticos e unha das grandes eminencias sobre a cultura celta en Galicia, entre máis cousas, e a Santiago Bernárdez, un diseñador gráfico estudoso do celtismo, un home multidisciplinar e bo coñecedor tamén das nosas simboloxías. Os artigos que eles incluíron no libro, pois eu penso que, xunto co prólogo de Rafa Quintía, elevan sin dúbida tamén o nivel do traballo.
Este é un traballo de campo, basicamente, é un esforzo persoal e económico que levo realizando dende os anos 80, que foi cando empecé con aqueles carretes de fotografía, fotografía analóxica, efectivamente. Gastei moito diñeiro, gastei moito tempo percorrendo o país, foron máis de 20.000 kilómetros, máis ou menos fixen unha conta de kilómetros, máis de 20.000 kilómetros recorrendo todo o país e buscando este tipo de simboloxías que finalmente se traduciron en máis de 5.000 fotografías referidas ao tema. Neste traballo, pois hai unha selección de 500, porque non se podían meter máis e non faríamos unha cousa inmensa e porque tamén finalmente acaban repetíndose, non? Hai moitas formas que se repiten constantemente. Para min, a fonte de inspiración principal deste libro foi aquel libro que ademais é un clásico da nosa literatura, e neste caso de un traballo tamén de campo moi importante que é As cruces de pedra na Galiza de Castelao. Este é un traballo tamén onde se estudan as nosas cruces, onde se estuda a nosa simboloxía, pero eu tiven a ventaxa de que na época de Castelao non había cámaras fotográficas, entón o meu traballo é moito máis amplo neste sentido, aínda que a nivel de estudio simbolóxico ou de estudio máis profundo é moito máis potente, evidentemente, o traballo de Castelao. Este é unha prolongación de aquelo e o tempo tamén unha forma de dar a coñecer todas estas formas. Hai máis libros que me influíron, como o Celtic Art de George Bain, os traballos sobre as estelas discoideas vascas, as cántabras e as portuguesas, as decoracións dos hórreos asturianos, ou mesmamente tamén todas as formas temperás galaico-portuguesas que tamén plasmaron tanto Isaac Díaz Pardo como Luís Seoane como Camilo Díaz Baliño e que posteriormente viron, de alguna maneira, víronse reflexadas no laboratorio de formas de Sargadelos e de cerámicas do Castro. A miña idea, porque claro, a simboloxía é moi ampla, como vos decía, os símbolos hai en todos lados e de moitos orixes, cada gremio tiña unha forma simbólica determinada, pero a miña idea, e os petroglifos están aí, tamén son símbolos, pero a miña idea era partir dende a plástica céltica dos castros, a plástica céltica castrexa, todo o que son os trísteles, os tetrásteles, os pentásteles, hexásteles, rosetas, hexapétalas e de todo tipo, estelas flamexantes ou radiais, pentalfas, hexagramas, etc. E facer unha proxección no tempo, porque isto vaise proxectando no tempo, isto non é algo do pasado, porque moitas veces vens estas cousas e pensas que eso remata naquel tempo. E non, isto continuou, entrou no cristianismo transformouse, pero continuou mantendo estas mesmas estéticas, probablemente perdera o significado inicial e se convertira en outra cousa, pero en calquera caso as estéticas mantiveronse aí e o que pretendo é darlle continuidade a través do tempo. Entro tamén nas formas cruciformes, que en Galicia temos moitísimas, todas o tipo de formas cruciformes que hai en Galicia son fantásticas, e párome especialmente nas cruces cumiais ou antefixas, nas que Castelao tamén se parou especialmente, pero neste caso creo que fixe unha recopilación moi grande. Son 500 fotografías onde se mostra todo este traballo e de alguna maneira, a idea é primeiro dar a coñecer o noso patrimonio, é un libro de identidade, é unha forma de coñecer a nosa identidade a través de todas estas formas, esta simboloxía está aí, simboloxía descoñecida, moitas veces na artesanía os propios artesanos empregan formas foráneas, formas irlandesas, formas escocesas, formas gregas e de outros lados, e moitas veces porque falta o coñecemento de que temos estas formas propias aquí. Entón este libro pode ser un catálogo que poda servir aos artesanos para inspirarse e plasmar todas estas formas que facían os canteiros, que facía toda esta xente e que siguen facendo, porque isto na actualidade está vixente. Ir aos Ancares e atoparse con estas formas que están feitas de fai 10, 15, 20 ou 30 anos é moi fácil todavía, porque son formas que se mantiveron no tempo. É certo que a xente xa non sabe o que significan, pero en calquera caso son formas de protección que veñen, como vos decía, dende tempo inmemorial, tempo dos castros, tempo da influencia céltica en Galicia e que na actualidade siguen todavía vixentes.
Outra das ideas é que, efectivamente, pois toda esta simboloxía se pode empregar a nivel incluso empresarial, que as empresas empreguen as nosas simboloxías, como moitas xa fan tamén, pero está ben que se utilicen as nosas formas, as asociacións culturais, exactamente o mismo, que os concellos empreguen as simboloxías que teñen nos propios concellos e que moitas veces descoñecen. Non hai moito, suxerinlle ao alcalde de Dumbría que fixese o propio tamén, porque ali hai moita simboloxía e el nin sabía que existía eso, que os artesáns fabriquen pois todas estas formas e todos estes produtos que se fan dende os diferentes obradoiros de artesanía pois con todo isto. E isto pois poderíamos prolongalo e facelo interminable. Por último, como decía Belén, no libro, e sendo así rápido, a mascarilla está me agobiando bastante porque la trago. Por último, dicir que hai un CD de recopilatorio tamén de músicas que ademais teñen moito que ver con esta simboloxía, porque moitas das simboloxías que hai no libro tamén están relacionadas con determinadas músicas que eu recollín, incluso a xente que fixe esas propias simboloxías talladas en hórreos, talladas nas portas das casas, nas fiestras, e xente que son coñecedores destas formas que non saben dicirche exactamente o que son, pero en calquera caso, como vos decía, simboloxía de protección, simboloxía positiva, simboloxía solar, e neste caso combinada ca música, que eu creo que é unha maneira moi interesante de coñecer o noso patrimonio, a nosa identidade a través destas formas e poder escoitar a música de Luarna Lubre, neste caso, podría ser de calquera outro, pero neste caso de Luarna Lubre porque eu son a persoa implicada neste proxecto. Ben, como a presentación ten que ser cortiña, non me vou estender máis, simplemente dar as grazas ao Culturgal de novo e a Bahía Edicións por soportar ou dar pé a que poda facer esta presentación e a eles por publicala e por creer no proxecto e que continúo en este traballo e que probablemente en breve haxa a posibilidade de ter unha segunda parte deste Simboloxía Máxica de Galicia, porque ademais vin que había moi boa receptividade e isto é o importante. Moitísimas grazas.
tarde. Boa tarde, eu son Marilar Aleixandre. Estamos aquí para presentar o libro Entre Donas. O meu relato, La Marion, o que fago é invocar as mulleres, desescribir algúns episodios de Ulises, invocar a mulleres como Silvia Beach e a Adrienne, que foron as editoras, amantes, libreiras, que foron as editoras de Ulises. Invocar a mulleres como Marion, Molly Bloom, que aparece no libro, pero en segundo plano. Invocar a mulleres como Bridget Cleary, que foi queimada polo seu home en Irlanda, porque aínda hoxe en día hai moitas mulleres que un día pegan coa porta aos mobles, outro día teñen un moratón noutro sitio e despois outro día aparecen mortas. Invocar a mulleres como todas as que estiveron en diferentes tipos de centros de detención. Algúns eran cárceres e outros eran, como en Irlanda, as lavandarías das Irmás Magdalena. Entón, hai un episodio aí tamén que desescribe unha visita a un bordel en Ulises, no que hai unha liberación de mulleres presas ali por ter un fillo de solteira. Isto é un pouco, pois é un, digamos, continúa un traballo que eu teño feito, porque todo o que escribimos ten que ver na poesía e na narrativa, que é desescribir. Desescribir é escribir historias desde o punto de vista das mulleres. Xa, como se me está acabando o tempo, vou compartir con vos con unha boa nova que souben cando estaba a punto de coller o coche para vir aquí, que a miña novela As malas mulleres gañou o premio Blanco Amor de novela. 39 edicións, esta 39, son a cuarta muller. Quero dicir que isto creo que tamén di algo de aínda como está o sistema literario. É unha novela sobre mulleres presas no cárcere da Galera e espero que a leredes pronto e xa paso a palabra ás miñas compañeiras. Grazas. Ben, eu son Marica Campo e quero comezar dándolle as gracias a Bahía e as persoas que fan mover ese barco e por me embarcar con tan boa compañía como a que está aquí e as que non poden estar. O meu relato titúlase Calidoscopio. Por qué? Pois porque, como saben, o calidoscopio é un tubo que contén varios espellos en ángulo e anacos de vidro irregulares. Cando se mira por un dos extremos, vense combinacións simétricas que varían cando xiramos o tubo. A voz narradora deste relato, que é a Semade, a protagonista principal, séntese como nun calidoscopio onde se multiplican as historias de outras mulleres e os mitos clásicos femininos revisitados e recreados polo que teñen de paralelos con ela mesma. A vida da narradora fica ben ancorada nun tempo histórico en que a Igrexa e a nai podían decidir xa hipocritamente, xa confiadamente, sen se saber manipuladas
ou manipuladoras na vida das mulleres. Non é xa que logo un exercicio crítico puramente literario ou xogoral sen máis. Tamén se debuxa unha tipoloxía masculina non maniquea, non esquemática. Italo Calvino, na súa defensa do coñecemento dos clásicos, argumenta que sempre deitan novas interpretacións e nova información sobre nós mesmas. A voz narradora e protagonista volve a eles e non expresa só sentimentos, os que lle provoca o seu momento vital, senón tamén metasentimentos, os que lle provoca a xinea feminina en que se recoñece. Unha xinea variada, non esencialista. Son mulleres, non a muller. Emprego o termo metasentimentos co significado que lle dá Carlos Castilla del Pino, sentimentos provocados por outros sentimentos. Mais tamén podría aterme a definición de Bert Hellinger, que di sentimentos superiores. Mais que emoción son pura forza. Por exemplo, a coraxe, o valor, a humildade, a paz, a alegría, esta non entendida como un estado primario de animal sano, etc. Interésame falar de sentimentos porque considero que son os que nos axudan a establecer ou construir a nosa xerarquía de valores. Aínda así, son consciente de que sempre serán algo subxectivo, tanto os valores como os sentimentos. Na protagonista do relato, como en calquera de nós, o emocional e o racional conviven e reman na mesma dirección cando ela de verdade aprende a se relacionar consigo mesma. Cando o sentimento do medo lle provoca porque o racionaliza unha reacción non paralizante. Moitas grazas. Ben, pois eu son Antía Yáñez, a verdade é que lle teño que dar as grazas a Belén porque me incluíse neste proxecto común entre mulleres, entre donas. Eu, cando me propuxo participar, ao principio, pois, a sensación foi de alegría, totalmente, porque eu, cando era pequena, sempre me imaginaba sendo a protagonista das historias que lía, e cando eran homes os protagonistas, eu sempre os imaginaba de mulleres. Entón, cando ela me falou de que o único requisito deste libro era que a historia xirase en torno a mulleres, eu dixen, perfecto, é o que levo facendo desde que son pequena, imaginar as historias con mulleres de protagonistas. E logo foi cando, cal foi a miña sorpresa ao ver quen participaba na antoloxía. O meu relato xa estaba escrito, logo vin o resto de nomes e tiven un sentimento, ese do síndrome do impostor, que se fala moitas veces, enorme. Creo que son a máis nova da antoloxía, sigo aprendendo todos os días. Este libro para min foi unha maravillosa formación no ámbito do relato curto, que foi no que eu comecei e que creo que aínda non domino nin nunca dominarei. O meu relato, Fillas, simplemente quería explorar diferentes visións da forma de ser nai, as fillas e os fillos, pero moitas veces as fillas creemos que nosas nais son só nais. Non é ata que somos maiores, que nos facemos adultas e descubrimos que nós tamén temos máis vida, máis alá de ser fillas, que nos decatamos que elas teñen máis vida que ser nais. E entón un pouco tamén o que quería era amosar esa outra vida das nais e, sobre todo, intentar rachar un pouco cos típicos roles que nos impón o patriarcado, aínda que sexa inconscientemente, sobre relacións entre adultos nos que case sempre en temas de amor son elas as entregadas e eles, comúnmente, dise máis pasotas. Eu quería falar un pouco de todo iso e rachar, sobre todo, cos estereotipos, desde a visión feminista, desde a que escribo, porque non sei escribir de outra maneira. Así que moitas grazas, Belén, por incluirme na antoloxía de Entre Donas.
O meu nome é Eli Ríos e súmome aos agradecementos á editorial e á editora Belén López por esta maravillosa proposta con voz de muller. O meu relato A Revolución do Querer propón un achegamento á historia, a historia que nunca contamos as mulleres, a historia que sempre fala por nós, esas voces, recoller esas voces para ser suxeito persoal e político. Recoller todas esas experiencias, todas esas construccións, esas análises, eses debates que enriquecen as nosas vidas como mulleres hoxe en día. Neste relato A Revolución do Querer hai unha proposta para cambiar a óptica, para a sororidade, para querernos, para amarnos. Hai unha proposta, ademais, para incluir, para achegar, para reflexionar sobre todas as cores, sobre todas as ideas, sobre a nosa diversidade, diversidade cultural, lingüística, diversidade de corpos, diversidade de afectos, porque o trans é real e as mulleres trans nin me borraron nunca na historia, nin me borran, nin me borrarán. Moitas grazas. Boa tarde, eu son Rosalía Fernández Rial. É para min un placer estar aquí tamén acompañada. Quixera sumarme tamén a estes agradecementos que xa viñaron cal Ronsel percorrendo a todas as compañeiras, non? Cara a Bahía. É para min un placer e unha honra formar parte deste Entre Donas, que tamén penso que é, está mal que o digamos nós, pero que é unha alfaia dentro deste noso sistema literario, polo que supón de innovador en canto a esas voces femininas, feministas, con esas protagonistas compañeiras que estarán aí xogando entre as páxinas que vimos de escoitar. O meu relato titúlase Ei Chico, e a persoa que evoca ese Chico, a protagonista, é un personaxe feminino que en principio se sinte atraída e acaba namorando de outro personaxe que en principio ela pensa que é masculino, pero que finalmente descobre que non é así, que é un personaxe feminino, non? Entón, o que se pretende precisamente, o que é o fondo, o discurso do relato, pretende cuestionar o binarismo de xénero, non? Interroga, porque ao final toda a arte, toda a literatura é un gran interrogante, non? E pregúntase como é que ese sentimento pode cambiar, se é que cambia, polo simple feito de que a outra persoa pois non é do sexo que ela pensaba, non? E canto hai de condicionante social nese posible cambio ou nesa posible modificación que se cadra non é tal. Non o vou a revelar porque sería un spoiler enorme, non? Entón, o que sí me gustaría evocar é unha metáfora que acontece no libro, non? Que é que as dúas protagonistas femininas, cando son nenas, xogan a corda, non? E iso evoca como elas xogan cas fronteiras, non? As fronteiras para elas de nenas son unha brincadeira. De adultas, esperemos que tamén, non? E que defendan esa diversidade da que falaba a compañeira Eli Ríos, non? En canto á forma do relato, pois tamén pretende xogar con esa hibridación dos xéneros, onde tamén hai prosa, hai poesía, e mestúrase con outras artes, e, por suposto, ca música, que está moi presente tanto no fondo como na forma, non? Fálase de música, mas tamén cun determinado ritmo, cunha determinada prosodia e cun convite a certo baile, con esas cordas que poden ser sempre brincadeira e que agardemos que nunca se convirtan en fronteiras ríxidas, porque a contemporaneidade ten que conducirnos cara a ese lugar común, non? Cara a espazos comuns como son este Entre Donas, onde é un placer, reitero, pois é unha honra, compartir espazo, compartir rede e tecer conxuntamente con compañeiras que admiro e aprecio moito.
centro del palco, tra poco gritará una frase. Yo bailo porque vosotros existís. Los bailadores ponían su técnica al servicio del mensaje. That is different from one time to another. What is seen? Agent couple, East couple, East couple, East 2 couple, Oyster couple, Eastern chopper, Hitch cake, Hitch couple. Dans la nuit du 6 avril 1994. Comment vous voyez qu'il est né? Buenas tardes, vamos a celebrar el juicio a Hamlet. Es un juicio cuya decisión corresponde al Tribunal del Jurado. Entra en el cuarto de baño y encuentra a Claudio de alguna manera. Antes de entrar en la habitación, ¿recuerda usted haber visto a Claudio? ¿Cuánta gente tenía en la casa? ¿Usted recuerda esas noches? Sí. ¿Usted se había casado el día anterior? Sí. ¿Cuál era la opinión de Polonio por parte de Hamlet? En Galigo un home, contaba a miña aboa, iba cruzando o pueblo con os papeles na mão abanicándose. Co tempo chamaron yo lo comía. Más hemos frito un poco de tocino. Está el agua a calentar. Lo que tarde en calentar esta mañana tardó 5 horas. Esperemos acabar. Non é touciño, é tofu entrefregado. Esto é contexto introductorio mientras nos apartamos aí de... Bueno, creo que non nos apartamos. Pontevedra, do latín Pontus Veteris, que significa Ponte Bella. Estamos aquí, no norte da península, ou no sur da Galiza, segundo se mire. Ainda que noutros casos temos as ideas ben claras. En Pontevedra preferimos deixar o coche aparcado e movernos camiñando, ou en bicicleta, ou en patins. Ei, vos alto! Porque aquí o importante é que as nosas nenas e nenos poidan xogar con tranquilidade nas rúas, ou que os nosos maiores gocen das nosas prazas sen respirar fumes. Pontevedra é unha cidade chea de recunchos únicos con séculos de historia que contar. Aquí viviron persoeiros ilustres como Valle Inclán ou María Victoria Moreno. Aínda que tamén é unha cidade nova. Aquí formamos o futuro da comunicación, das ciencias, da moda, das artes. Vai, es que está cheo de rapazada. Hola. En Pontevedra gustanos o comercio de toda a vida, pero tamén apostamos polos novos valores. Preferimos unha cara coñecida ou unha idea nova antes que unha etiqueta en serie. Preciosos. Polas nosas rúas pasan milleiros de visitantes cada ano. Uns en peregrinación, outros a pasar uns días connosco, porque somos unha cidade coas portas sempre abertas. Xa dende tempos antigos dice que Pontevedra dá de beber a quen pasa. Porque as pontevedresas e os pontevedreses somos xente alegre e hospitalaria. Temos unha percepción do tempo diferente ao resto. Aquí 5 minutos máis pódense converter en 5 horas máis. Non facemos reunións de traballo, quedamos para un café. Somos uns namorados da mellor gastronomía. Amantes da música, a todas horas e en calquera lugar. E nunca dicimos que non a unha boa festa. Aínda que despois nos guste descansar ou facer deporte preto da natureza. Aquí agrádanos pensar que os visitantes levan o noso sorriso tatuado no seu recordo. E cando marchan, agardamos que a súa viaxe a nosa cidade convirtase nunha tradición anual. Porque en Pontevedra non acollemos turistas. Facemos amigas e amigos.
A Galicia de 1920 é unha Galicia que se parece a de hoxe físicamente, pero en canto a estruturación, a organización, etc., para nada. O impacto de nós no seu tempo, incluso nos nosos días, é grandísimo. A xeración nos tiña moi claro que o eixo da personalidade era a lingua. Nesta exposición intentamos alixerar os contidos máis densos, como poden ser os literarios, e mostrar outros contidos que ao mellor non aparecen tan relevantes na revista como pode ser a ciencia, pero que sí son importantes no momento, que pensamos que poden interesar a xente de hoxe en día. Pois dende contidos relacionados co deporte, coa muller, coa historia, coa xeografía. Sen eles, probablemente non chegaríamos a ser o que somos hoxe. En todos os interactivos da exposición empregamos unha tecnoloxía que nos permite, sen necesidade de contacto, poder controlar tanto os botóns como os distintos componentes que existen para poder interactuar de maneira segura. A xeración Nós, a través da revista Nós, tratan de dotar o país dunha personalidade cultural moderna. É a primeira xeración que lle pon unha idea de país cultural e país político encima da mesa. O que empezou sendo algo, ao mellor, un pouco cultural, acabou sendo un movimento. Ola, boas. O meu nome é Ricardo Carballo Calero. Acabo de facer os 110 anos e a Real Academia Galega por fin decidiu dedicarme ao Día das Letras coincidindo o 30 aniversario da miña morte. Este é o escritorio no que pasei media vida traballando e con esta bella máquina escribín algunhas das miñas obras. Como hai xente neste país que se espanta cando os mortos falamos, voulle deixar o meu sitio a algunhas persoas que saben moito sobre min para que sexan elas as que vos conten a miña historia. Galeguista. Para min o término é filólogo. Único. Honestidade. Compromiso. Independente. Profesor. Galego cabal. Lutador. Independente. Poeta. Galiza. O galego ou é galego-portugués ou é galego-castelán. Esta exposición é unha mostra que intenta que non nos esquezamos de Isa Díaz Pardo. Esta exposición quere conmemorar a un dos personaxes posiblemente máis importantes de Galicia no eido da recuperación da memoria histórica pola que loitou desde moi pequeno. Un home que o dou todo por este país, por Galicia, e que nos dou unhas pautas de comportamento que creo que son moi importantes para poder avanzar e para poder saber como hai que construir este país.
risas. Participan moitísimas, vale? Estes que teñen aquí, estes cinco que vedes aquí, son, digamos, un pouco os protagonistas, que cumplen como que están en todas esas leas das que acabamos. Pero non, ves esa revista que publica cada un pouco lo que quere, vamos a publicar. Ola! Rapaces, tomade nota.
significo a palabra a nivel mundial. Aí é nada. E por iso mesmo lle dediquei un vídeo inteiro a este tema. Hacíame ilusión compartir estas cousas con vos. O mi casa ahora no ve.
boas tardes. Continuamos no Espazo Libro desta edición tan especial da Culturgal. Benvidos os afortunados que podedes estar aquí en persoa e un saúdo tamén para os que nos estades vendo dende a casa a través de cultur.gal. Imos facer agora unha viaxe que é cercana no espazo, pero non tanto no tempo. Imos primeiro ata o Castelo de Soutomaior, que nos chega en forma de libro da man de Alvarellos Editora e que escribiu Diego Piai Augusto. Tamén contamos hoxe con Carmela Silva, presidenta da Deputación de Pontevedra. E un pouquiño máis tarde imos á segunda parada, que é a Illa de San Simón. Traemos unha historia de mulleres que axudaron desinteresadamente os homes que estaban ali presos durante a Guerra Civil. A lavandeira de San Simón é un libro de Eva Mejuto e da ilustradora Bea Gregores. Está publicada por Xerais e hoxe presentan aquí e estarán de charla ca xornalista Teresa Cuíñas. Moi ben, pois moi boa tarde. Eu son Quique Alvarellos, son o editor, o coeditor, xunto coa Deputación de Pontevedra de O Castelo do Soutomaior, un lugar cheo de historias, escrito por Diego Piai. Aproveito primeiro para saudar a presidenta da Deputación, Carmela Silva, e ao historiador e arqueólogo Diego Piai, autor desta obra que hoxe oficialmente bota a andar. Nos tempos que tocan son moi poucos os actos que podemos facer desde unha editorial desde marzo para aquí. De feito, debe de ser o terceiro ou cuarto acto público que facemos. Grazas a Culturgal por ter posto en marcha esta edición co posible que temos, coas medidas que sexan, pero que a alternativa sería non poder facer un acto así, e é un placer vervos a todos e a cada un de vos aí diante e a todos os que a través de streaming estades seguindo tamén este acto. Tamén lle quero dar as grazas á Librería Paz, que para os que queirades adquirir un exemplar de este libro ou de calquera outro dos que se presentan esta fin de semana, aí está a entrada co seu posto e cos libros para todas e para todos vos. Ben, a obra de Diego Piai que hoxe nos trae aquí leva xa unhas semanas circulando polas librerías, chegando pouco a pouco a cada lectora e cada lector, por Galicia adiante. Grazas á coedición, como vos decía, da Diputación de Pontevedra, podemos facer unha edición en podemos facer tres linguas distintas na súa factura, en galego e en castelán e en inglés. Eso vai permitir unha difusión e unha repercusión moi interesante, moi importante para esta obra. É unha maneira de presentar a historia de un castelo que é todo un referente na nosa identidade, no noso país, dunha maneira moi especial. Diego é historiador e é arqueólogo, e como un arqueólogo e tamén como un historiador foise mergullando nos puntos clave deste lugar, deste castelo, que tivo quizáis tres momentos de esplendor na nosa historia. Un foi na idade no século XV, nos tempos de Pedro Madruga, cando era a gran fortaleza do poder galego. Tamén tivo os seus séculos escuros, como tivo todo o noso país tamén a nivel literario. Despois tivo tamén o seu rexurdimento no finais do XIX. Esa foi a súa segunda época de ouro, principios do século XX, con María Vinyals. Diego Piai é o autor da unha magnífica biografía que tamén editamos coa axuda da Deputación de María Vinyals, que naceu no propio castelo, e que ali viviu un momento no que situou o castelo nun referente social, cultural e mesmo político ao principio do século XX. E eu coido que o castelo está vivindo agora mesmo, e cando todo isto pase se refrendará nese plan, nese proxecto, unha terceira época de esplendor, situado como un referente para visitantes, para viaxeiros, para turistas en Galicia dunha maneira formidable, tanto na súa estrutura monumental como a súa historia e como o seu gran parque, o seu percorrido botánico alrededor dele. Pois todo isto, Diego Piai deulle forma de libro, non? Fixo de unha maneira moi intelixente, que o libro non é un ensaio, ou non é un ensaio só, non é un libro de historia, ou non é só un libro de historia, non é tampouco unha guía ao uso, pero é un pouco todo eso, non? E é unha guía ao uso distinta de autor, ilustrada con máis de 100 fotografías e documentos, moitas delas inéditas, algunhas que a súa baixa calidade non lles impide estar no libro porque son documentos que por primeira vez ven a luz. E iso creo que fai desta obra un percorrido moi atractivo, unha descoberta enorme, moi transversal, onde se tocan moitos saberes,
e donde tamén están os rostros, algúns deles estamos vendo nestas imaxes, e el falará polo miúdo desto agora, algúns dos rostros dos persoeiros que foron fixando esa longa historia ata hoxe do castelo, que, como dixen, vive un renacer nos novos tempos que nos tocan a vivir, nos tempos da diversidade, nos tempos das formas de entender o diferente, e este castelo hoxe, con ese novo discurso, é un placer que teña o seu libro, e este é o libro que hoxe presentamos. Moitas gracias. Bueno, boa tarde a todas e a todos. Eu síntome moi feliz de poder estar na presentación deste libro, un libro que fala dun castelo da nosa provincia, por onde transcurriu unha importantísima parte da nosa historia. É unha historia de pedra, de auga, de paisaxe, de territorio, un lugar de loitas, pero tamén un lugar de amores, de amor á terra, de amor á paisaxe, de amor á cultura, de amor á nosa historia, que é unha grande historia. É moito máis que un libro. Bueno, todos os libros son moito máis que un libro, porque os libros contan historias, e este libro é unha historia de amor. É unha historia de amor a ese castelo, a ese fermosísimo castelo, situado nun entorno natural privilexiado. É unha historia de amor entre a editorial Alvarellos, a Deputación de Pontevedra e o seu autor, Diego Piai. Diego Piai é un historiador, un arqueólogo, e aunque él non se quera recoñecer así, pero bueno, creo que tanto Quique como eu xa o temos convencido de que sí, é un escritor, porque dende o rigor da investigación, o rigor científico, ten unha forma narrativa, incluso a veces lírica, de contar as cousas sin perder nunca o rigor da verdade. É, ademais, unha persoa que ama profundamente este castelo e a súa historia, e que ten feito un traballo moi importante para sacar á luz cousas que descoñecíamos todavía e que están neste libro. Non é o primeiro libro que se escribe sobre o castelo de Soutomaior. Xa a principios do século XX, unha das súas moradoras, unha muller extraordinaria, que tamén fomos quen de sacar do silencio do olvido, María Viñals escribiu sobre o libro. Pero este libro aporta moitos datos, moitas historias e coñecemento que non tiñamos ata agora e que agora forma parte de todas e de todos nós, porque Diego Piai sacou algunha sombra á luz. Ten moitas imaxes inéditas e está contado dunha forma narrativa que te engancha. Eu isto xa o dixera con o libro de María Viñals, A muller do porvir, pois quitoume horas de sono, porque eu só podo ler polas noites. E entón, pois claro, comecei un día e disse, bueno, vou a lerlo en 2, 3, 4 noites, pois non. Engancheime hasta que acabei, pois non dormín, o sea que Diego tamén é culpable de que dormira pouco aquela noite, pero mereceu a pena, porque a verdade é que te engancha o libro, non? Eu animo moito a que coñezamos o libro, que ademais, se podedes, que o compredes e que vaiades con el na man e que visitedes o castelo, porque é unha forma maravillosa de facer a visita, non? Cun libro na man que tanto informa sobre o propio castelo e que o fai desta forma tan extraordinaria, porque, repito, é un libro cheo de amor, de pasión polo noso, de orgullo da nosa historia, de orgullo do noso patrimonio, escrito por un home que
Diego Piai, que merece moito a pena ser coñecido a través do que escribe. Así que eu vos animo porque, ademais, certamente, temos que visitar cada día máis as librerías, precisan do compromiso de todas e de todos nós, temos que apoiar o traballo das editoriais. Galicia é unha terra moi potente no mundo editorial, non podemos perder toda esa grande industria editorial e temos que apoiar a xente que se atreve a escribir, que pasa moitas horas investigando para poñer nas nosas mans unha obra tan fermosa como esta do Castelo. E ademais tamén para que coñezades aos persoeiros que a habitaron, mulleres e homes e mulleres realmente fantásticos, non? Que falan tamén de todo o que as persoas aportan aos territorios. As comunidades se construen pola cultura, se construen pola historia, pero se construen polas persoas que a habitan. E ese castelo foi habitado por persoeiros e incluso por seres máxicos, fantasmas. Ese castelo ten fantasmas. Si ides agora no inverno o facedes en silencio, pois poderedes escoitar as voces de o alemanote que camiña polo castelo e que tamén está presente neste libro. Así que, Diego, como sempre, sabes da miña admiración, do meu cariño, do meu recoñecemento, e quero darte as gracias por seguir investigando sobre este castelo, e a Editorial Alvarellos tamén por este compromiso con Galicia, coa cultura, co patrimonio e coa historia. E nada, disfrutade, porque ademais de escribir moi ben, pois Diego Piai incluso fala, non diría mellor, porque escribe moi ben, tan ben como escribe. Bueno, boas tardes a todos e a todas. Agradecer o esforzo de estar hoxe aquí nas circunstancias que temos e coa peligrosidade que sabemos todos que hai, pois é de recoñecer o esforzo de estar hoxe aquí acompañándonos e dándolle un pouco de calor a este acto. Eu quería decir, antes mencionábamos a María Viñals, mencionábamos o acto do ano pasado presentando ese libro de María Viñals, que eu creo que foi un momento máxico non só para min, sino para moita xente que estivo en torno a este libro, en torno a esta investigación, a presidenta, Quique, Ruth, que está aí sentada, a Ana Laura, Ana Doval, bueno, moitas persoas que estiveron relacionadas con esta investigación. Entón, eu quería falar un pouco, comparar este ano co evento do ano pasado, non? Porque vexo dous diferencias fundamentais, non? Unha diferencia é precisamente a situación que temos hoxe, que xa temos bastante coas noticias que non dá todos os días, con cal non vou ser recurrente, pero obviamente unha diferencia sustancial. E outra diferencia moi importante. Aquel libro de María Viñals surdiu dunha viaxe que eu con Amanda, que tamén traballa en turismo e compañeiro noso, fixen unha viaxe con Amanda ao Porto para coñecer a unha descendente de Enrique Lluria, que foi o segundo marido de María Viñals, e que foi un dos propietarios do Castelo de Soutomayor. En aquel viaxe coñecemos a unha descendente de Enrique Lluria, que nos deu moitísimos datos sobre o castelo e sobre a historia de María Viñals que todavía hoxe admiramos e contemplamos porque son parte desa historia. O caso que fai uns días a avoa de Sofía morreu con 97 anos. Entón, eu tamén quería facer un pequeno recoñecemento en medio do acto a esta muller que foi a que realmente conseguiu recordar todos estes feitos, conservar todos estes obxetos que hoxe nos permiten reconstruir non só a historia de María Viñals, sino tamén, en grande parte, a historia do castelo. Co cal, pediríalle un aplauso para esta muller que falleceu, como digo, hai uns días, para recordarla e homenaxarla neste momento. Despois quería, nun segundo momento, obviamente, non menos importante, agradecer, dende logo, a Diputación de Pontevedra o interese en recuperar esta fortaleza xa dende hai anos. Non só se fixo unha musealización dende o meu punto de vista moi interesante, con unha cantidade de investigadores e de expertos que fixeron todos os contidos desta nova musealización,
que traballaron en conxunto, en común, e traballando en común sempre se consiguen estas cousas, e con todo este equipo se conseguiu facer unha musealización que ese día é un orgullo, e creo que ninguén pode decir que non sea unha musealización feita con rigor, moi estética, que funciona moi ben, e o número de visitantes do castelo pois seguramente o demostra. En este sentido, agradecer á Diputación de Pontevedra esta musealización, agradecer a Carmela Silva, tamén como presidenta da Diputación, todo o que se está a facer no castelo. Dende logo, teño que dicir tamén, isto sempre o digo, ainda que sexa reiterativo, que a pesar das súas ocupacións sempre ten un momento para falar do Castelo de Soutomaior, porque o Castelo de Soutomaior, a todas as persoas que o coñecemos, pois temos unha relación especial con este castelo, non é un monumento calquera. Hai moitos castelos, pero o Castelo de Soutomaior asegúrolles que ten unha historia especial. Ten unha historia especial, entre outras cousas, porque moitos castelos, unha vez que perderon a súa funcionalidade bélica da Idade Media, quedaron en ruínas, os atopamos en ruínas, conservados, pero a súa historia fermouse nese momento. Sin embargo, o Castelo de Soutomaior, a súa historia chega hasta hoxe. Non é unha historia que se detivo nesa Idade Media, chega hasta hoxe. Eso foi por unha serie de circunstancias que despois comentarei con máis detenimiento, pero que fixeron que o castelo todavía tivera vida ao longo da Idade Moderna e hasta os nosos días. Quería agradecerlle tamén a xefa de Servicio de Turismo, a Ruth Reyes, porque ela foi principalmente unha das impulsoras deste libro, porque insistiu en varias ocasións que este libro era necesario, que había que facer este libro. Non unha vez, senón dúas, tres, e confiou en mí para facer este libro. Eu, ao principio, collín o libro con un pouco de temor, como decía a presidenta, todavía non me creo de todo escritor, había escrito biografías históricas, pero o tema de escribir un libro, xa unha especie de guía, ainda que fora con unha especie de, vamos a decir, toque personal, se permiten a expresión, pois afrontaba este traballo con un pouco de temor, co cal, insisto, outra vez, coa axuda de todos, fomos confeccionando os capítulos, seleccionando as fotografías, as imaxes, co cal, unha obra que, como digo, moitas veces leva o meu nome, pero realmente detrás dese nome hai moitísimo traballo de moitísima xente, de moitísimos especialistas, que coas súas apreciacións fixeron que o produto final sexa este. En ese sentido tamén a editorial Alvarellos hai que recoñecer o seu traballo, porque as edicións dos libros, o formato estético, recorrer esas páxinas, e labor, dende logo, da maquetación da edición, eso o conseguiu novamente, agradezo porque novamente, unha vez despois do libro de María Viñals, que era un formato diferente, novamente con este formato, creo que no diseño, no tamaño, na elección das fotografías, no resultado final, quedou desde logo moi atractivo, moi vistoso, moito máis que o boceto que un día lle entregamos a él, co cal tamén agradecer en este sentido o resultado final. Co cal, novamente digo que é un traballo de conxunto, de moita xente que traballou en común con un único objetivo, que dar a coñecer un monumento que é fundamental, non só para a provincia de Pontevedra, sino para Galicia, e direi incluso que para a Península Ibérica. Un monumento fundamental que é necesario protexer, é necesario promover, é necesario seguir defendendo, seguir facendo cousas que dean a coñecer este maravilloso monumento. Porque hai que resaltar unha cousa. É verdade que o Castelo de Soutomaior, vemos as fotografías, é un monumento espectacular, eso non o pode dudar ninguén, o estado de conservación é óptimo, eso tampouco ninguén pode dubidalo, pero a pesar de todo isto que estamos dicindo, é un castelo que foi pouco historiado. Se nos collemos artigos científicos, monografías históricas sobre a Idade Media, seguramente haxa moitas referencias ao Castelo de Soutomaior, é normal. Pero se falamos de obras máis divulgativas, guías sobre o castelo, prácticamente eran inexistentes, co cal eu considero que era unha obra totalmente necesaria, non é unha obra máis, é unha obra necesaria. Tiñamos o libro de María Viñals, que mencionaba a presidenta, de 1904, que é un libro excepcional, e non, ni siquiera podo mencionar a palabra comparación, porque María Viñals, sendo unha muller, escribindo no ano 1904, e cos medios que ela tiña a súa disposición, ese libro é insuperable, e todavía todos bebemos dese libro, e da cultura que emana dese libro que escribiu María Viñals no ano 1904. E despois había outra publicación no ano 1990, da Diputación de Pontevedra, pero que era un libro que se centraba máis, dende o meu punto de vista, en un pouco comparar a reforma que se fixo do castelo co estado anterior, un pouco valorizar a reforma que se fixera no Castelo de Soutomaior nese momento. Co cal, só 2 publicacións prácticamente sobre o Castelo de Soutomaior, tendo en conta o que é o castelo, un monumento que ten
9 siglos, 900 anos de historia, dende o século XII, que é a súa formación, hasta o momento actual, ten 900 anos de historia, e só 2 libros, un en 1904 e outro en 1990, e que, ademais, como digo, este libro de 1990, pois non estaba sobre todo basado na historia do castelo, sino que reunía unha serie de artigos feitos por especialistas na materia, pero lle faltaba, dende o meu punto de vista, a coherencia interna. Co cal, o que pretendemos facer con este libro foi, primeiro, unha obra ben estruturada e unha obra coherente. Co cal, que nos podemos atopar neste libro? Bueno, a idea que se tiña con este libro era facer unha guía, pero non unha guía ao uso, non unha guía na que podamos ir percorrendo as salas do castelo unha a unha e ir mencionando o que aparecen en cada unha desas salas. Como dixen antes, a musealización actual que exhibe o castelo é unha musealización moi ben feita, é unha musealización con moitísima información, pero é verdade que, obviamente, o espazo do castelo non permite contalo todo, e menos cando estamos falando dun monumento que ten 9 siglos de historia. É imposible contalo todo nunha musealización. Tamén é verdade que non a todo o mundo lle interesa absolutamente toda a historia do castelo, co cal se trata de elexir nesa musealización os contidos que se cree que poden ser máis interesantes para o público en xeral, vamos a decirlo así. Pero claro, nós, con toda a investigación que se fixo dende a Diputación de Pontevedra no Servicio do Turismo de toda esa historia do castelo, tiñamos tantísima información sobre o castelo que tamén era, digamos, unha obligación de cara á población dar a coñecer toda esa documentación, dar a coñecer todo ese traballo de investigación que había detrás. De aí, un dos motivos fundamentais do libro. Eu sempre digo que cando un historiador, un investigador, traballa nun tema moitísimo tempo, recopila moitísima información, é casi unha obligación dalo a coñecer, porque hai moitísimos datos, moitísimas cousas de interese detrás de toda esa investigación que se fixo. Co cal tiñamos esta situación, tiñamos todos estes datos e había en algún modo que representalos, que mellor maneira que facerlo que con un libro, que, como decía María Viñals, un libro é o mellor amigo prácticamente que pode ter unha persoa. Un libro non te vai traicionar, un libro vas a poder sempre lelo, un libro te vai a seguir sempre formando, te vai a seguir sempre emocionando. Entón, queríamos facer un libro, pero, como decía antes, non queríamos facer un libro ao uso, co cal nos basamos en tratar de contar todas aquelas historias que na musealización non habían sido tratadas ou habían sido tratadas de unha forma máis reducida. E, ao mesmo tempo, obviamente, tamén contar os contidos da nova musealización, de maneira que se alguén quería visitar o castelo e quería levarse un recordo do castelo e quería recordar todo o que había visto no castelo, tamén neste libro podía facelo. Esa era a intención. Pero, por outra parte, como digo, queríamos contar outras historias. Por exemplo, os xardíns que acompañan o castelo. O castelo é un monumento impresionante, pero ten un entorno, como dicía a presidenta anteriormente, espectacular, co cal había que darlle cabida a eses xardíns no libro, aínda que non fora dende un punto de vista botánico, vamos a decirlo así, porque obviamente eu non son un experto en botánica, pero sí que podíamos darlle unha perspectiva histórica, contar esa historia dos xardíns do Castelo Soutomaior, cando surdiron, en que momento, quen tivo a idea de embelecer o entorno deste castelo con todo este entorno paradisíaco. Pois iso foi un momento determinado, un dos propietarios, o Marqués da Vega de Armijo, que había sido embaixador de España en Francia, en París, e decidiu que había que, o que quería, rodear a súa mansión, a súa residencia, con esa beleza deses xardíns que todavía os disfrutamos, obviamente ampliados, con moitísimos cuidados e mellorados seguramente, pero ese foi o punto de partida, co cal había que recorrer a historia deses xardíns ata o momento actual. E con eso, tratamos de facerlo un pouco en todos. Contamos a historia do fantasma, porque isto tamén é unha anécdota que contamos todos. En algún momento alguén preguntou se o Castelo Soutomaior tiña un fantasma e todos contestamos que non. E foi investigando María Viñals que precisamente descubrimos que sí que había unha historia dun fantasma, ademais vinculada coa historia de María Viñals, de Enrique Lluria, etc. Pero hai outra cosa que quisimos facer con este castelo. Fai uns anos, se alguén de nós lle preguntaban sobre o Castelo de Soutomaior, directamente habríamos resposto, sí, o Castelo de Pedro Madruga. Non é que non sexa o Castelo de Pedro Madruga, efectivamente, na Idade Media, no século XIV, no século XV, as revoltas irbandiñas, Pedro Madruga, o Castelo de Soutomaior foi un lugar fundamental, Pedro Madruga foi unha figura fundamental e o Castelo de Soutomaior se recorda todavía por Pedro Madruga e todavía hai xente, hai ancianas de 80, de 90 anos que se vas a falar con ellas te dicen viva la palma, viva la flor, viva Pedro Madruga de Soutomaior. Eso pasoume máis dunha vez, co cal esa historia está moi presente na población de Soutomaior. Pero o que quisemos tamén é reconstruir toda esa historia da que falamos ata a actualidade.
Co cal non é só importante Pedro Madruga ese contexto bélico do castelo, é importante todo o que pasou no castelo Soutomaior, dende o seu orixe no século XII ata hoxe, ata onte. É todo importante. Co cal é importante Vega de Armijo como propietario, é importante María Viñals e a súa figura excepcional, é importante o Sanatorio Lluria, é importante Alberto do Pazo Segade, que foi propietario do 1917 ao 1935, é importante Eugenio Carlos de Hostos, que foi tamén un propietario de moitísimo peso na zona de Soutomaior e que tamén foi propietario nada máis e nada menos que 48 anos do castelo de Soutomaior. Co cal é fundamental que traballemos en recuperar todas estas historias dun monumento que, como estamos dicindo, é excepcional non só no arquitectónico e no visual, senón tamén por toda esa lunga historia que ten e que encerra dentro das súas murallas. Moitísimas gracias. Carmela, e a todos vos, hasta a próxima. O que queira falar co autor ou a que lle asine un libro, eu creo que aí a entrada poderá facelo sin problemas. Moitas gracias.
Ola, moi boa tarde, benvidas, benvidos aos que estades aquí no Teatro Principal de Pontevedra, os que nos estades seguindo desde casa, desde a web de Culturgal. Benvidos á presentación deste álbum ilustrado A lavandeira de San Simón, do que son autoras a xornalista e xestora cultural Eva Mejuto e a ilustradora Bea Gregores. É un álbum ilustrado, A lavandeira de San Simón, editado por Xerais, que inicia a colección Pequena Memoria. Basease nun episodio histórico sobre o campo de concentración da illa de San Simón, pero detense nunha pequena historia, nunhas pequenas protagonistas dun gran relato, porque eran nada menos que mulleres e crianzas que tentaban coas súas accións aliviar un pouco o sufrimento dos presos que estaban na illa, pois levándolles comida e algo tan básico e tan fundamental como lavarte la roupa. Eva, como te quedas detida nesta historia? Bueno, pois a mí interésame moito a historia en minúscula, a historia que non aparece nos libros, a historia que non das persoas, basicamente a historia desde a perspectiva humana e sobre todo desde a perspectiva das crianzas e das mulleres, que son, digamos, as voces máis invisibilizadas en todos os conflictos, non? Son os colectivos que máis sufren e que menos voz teñen, entón parecíame moi necesario e ao mesmo tempo tamén moi fermoso facer unha homenaxe desde onde sei e podo, non? Que desde a palabra, pois a esas vítimas que non aparecen e que loitaron pois pola liberdade dunha maneira, pois pode parecer así como o mellor insignificante, pero para nada, formaban redes de axuda e axudaron moitísimo. Entón, creo que é moi necesario que esas voces se coñezan, que se vexan e que tamén se coñezan focalizados nun público infantil e xuvenil. O álbum está acompañado dunha web onde se explica todo o proceso de documentación extenso, as fontes en que vos baseastes para engrandecer esta historia e ainda máis se cabe. E aí, se estades interesados e interesadas, podedes completar moitísimo a vosa visión sobre este álbum, pero a mí gustaría que nos contaras o trasfondo real que hai detrás de Xulio e de Teresa, estes pequenos protagonistas, porque ademais, en canto te puxeches con isto, empezaron a agromar un montón de historias tamén relacionadas contigo. Sí, é que é moi curioso, porque ao redor da nosa historia houve un silencio enorme durante moitísimos anos e hai moitas historias que estiveron caladas. Entón, na miña familia, no pai da miña cuñada, hai unha historia que sempre soben así un pouco de referencias, non porque fose un tema de conversa familiar, sino porque estaba aí un pouco nas marxes. E a historia de Xulio, coprotagonista desta historia, que ia visitar coa súa nai peregrina, que está aquí que é a muller, que está no libro, e que ian visitar o seu pai que estaba preso. Entón, as vivencias desde unha crianza que vai a unha actividade tan dura como debe de ser, unha experiencia traumática, que ir ver o teu pai en unha cadea, non podes falar con el, tes un muro, tedes que falar a berros, están os gardas polo medio, a túa nai está amenazada. Entón, esa historia que se contaba na familia, pois, de alguna maneira, estaba buscando sair por algún lado e sair por aquí. E cando souben, participando nas homenaxes aos presos de San Simón, do papel das lavandeiras pareceume como a conexión ideal, non? As crianzas e as mulleres, esas redes de axuda, como comentaba antes, non? Que foron urdindo durante moitísimo tempo un traballo fundamental de apoio e de solidaridade, porque ademais as mulleres que participaban lavando a roupa, non? Que ademais os presos de San Simón estaban nunhas condicións terribles, infestados de pragas, de ratas, de piollos. Entón, o que supón para alguén que non ten a súa familia próxima, non? Pois ter roupa limpa ou ter un empanado ou algo de comida, pois era un acto absolutamente amoroso, desinteresado e revolucionario, non? Entón, mesturar as lavandeiras e os que iban a ver o seu pai e os familiares, parece unha maneira bonita de vehiculizar e de contar esta historia literariamente, ainda que o contexto real está claro. Ti fixeches a túa tese de doutoramento sobre o realismo social no álbum ilustrado, acuñaches de alguma maneira esta denominación de álbum testemunho, que é un pouco que esta lavandeira de San Simón. Claro, que eu estive durante moitísimo tempo, tocoume viaxar por traballo a moitas feiras do libro de distintos países e, fun coleccionando estas historias humanas, non? Estas historias da guerra ou das migracións, da pobreza, de todos os conflictos da humanidade. Entón, coleccionei moitos libros e fixen a miña tese, pero sempre me daba moita rabia de que non houvese, desde Galicia, pois eses álbuns que contaran a historia. Entón, aí tiven a sorte de contar co apoio, coa colaboración e co entusiasmo de Xerais para
para buscarlle un oco, non? E non só a este libro, sino unha colección destinada a recuperar a memoria pequena para o público pequeno tamén, non entendendo pequeno como algo pexorativo, todo o contrario. E faltaba unha parte... Claro, iba a che dicir, aquí onde entra en xogo o BEA, cando ti decides poñer en marcha xa, dicir, pois agora vou eu contribuir a poñer o meu gran area para a creación do álbum Testemuño en Galicia tamén. Claro, e que ademais o álbum ilustrado é un xénero, bueno, do que eu ademais son apaixonada, e pareceme ideal, porque ten un texto moi breve e unhas ilustracións moi potentes, e a combinación de texto e imaxe fai unha lectura emocional e unha lectura completamente distinta, super rica, porque texto e imaxe se van entreconectando, non? Cruzando, alimentando, retroalimentando, e entón era fundamental que a persoa que fixera a ilustración pois fosse unha persoa con unha gran sensibilidade, non? E entón aí pois tiven clarísimo de bueno, chamar a Bea porque tiven a oportunidade de coñecela nun mestrado no que eu e Belén, a miña compañera, demos clase e xa vemos de entrada que era unha persoa excepcional, unha ilustradora que ia dar moito que falar, non? Entón, bueno. Bea Gregores, como foi para ti formar parte deste proxecto? Porque ademais é un dos teus primeiros traballos como ilustradora editorial. Sí, pois foi unha experiencia moi bonita, además de que traballar con Eva é moi sinxelo, é moi gratificante porque é unha persoa que pon a súa opinión na ilustración. Moitos autores danche o texto e non aportan moito máis, deixante facer o que queiras, pero ela dá a súa visión e fala e pon os pés no chan, porque eu son unha ilustradora que vai moito pola metáfora, fago moitas ilustracións que teñan moitos dobles sentidos. En este proxecto é moi importante falar sobre a historia e polos pés no chan e falar máis da realidade, non? Entón, ela viu e díxome, non, pon os pés no chan e fai as cousas de un punto de vista máis histórico. Coñecías a illa de San Simón? Por suposto. É un tema que interesoume moito, sobre todo pola miña nai, porque sempre tuvo moito interés pola historia de Galicia. Creo que é moi importante facer este tipo de... Perdona, de que... Pésame a bafa, a máscara. É moi importante facer este tipo de álbumes ilustrados porque moitas veces pensamos que os nenos non son capaces de entender o mundo que lles rodea. É moi importante é moi importante falar de temas moito máis complexos, non tratar os nenos como se fosen que non entenden o mundo que lles rodea. Iso. Hai moitísima tenrura nas túas ilustracións. Eu falaba con vos antes deses coloretiños das figuras, dese contraste, non, de esas persoas en tons laranxas e vermellos, como cheas de vida, de sangue fluindo a tope o mundo mariño, non? Tamén, claro, en primeiro termo, toda esa auga que rodea a illa, que une, que separa, e despois esa gama de grises que representan, en fin, todas esas sombras que se cernen sobre os nosos protagonistas. Creo que unha das partes máis importantes do álbum ilustrado é o color roxo, o vermello, perdón. Tendo en conta a historia, que era que collían as persoas que eran os roxos e os encarcelaban, dille moita importancia. De feito, se vos fexades, hai un páxaro na esquina de case todas as ilustracións que é pequeniño e que representa a liberdade das persoas que están ali e que están levantando a voz para ser escoitadas. Creo que é unha cor moi importante neste álbum. Como é a experiencia, digamos, a partir de aquí, xa estás máis metida de cheo, non, no mundo editorial, nos álbum vas collendo máis experiencia, Bea. Pouco a pouco. Xa sabedes que é moi difícil traballar como ilustrador porque xa non depende de ti só que seas bo ou que non, senón tamén encontrar as persoas que apuesten por ti como fixo por min Eva e tamén entenderte cos escritores. Isto é unha experiencia preciosa, aparte de que a editorial portouse super ben, a Nair, a editora, un encanto, aportaba moitas ideas e ha sido unha experiencia moi bonita. Falando de aportar ideas, todo este fondo documental que comparece nas gardas do libro,
Eva, axuda a contextualizar a historia e a poñerles outras as caras de verdade, non os nosos protagonistas. Sí, é que, bueno, como hai tanto traballo de documentación que non se ve, evidentemente, porque o libro final, o texto é moi breve e as ilustracións tamén son limitadas nese sentido, pois había como toda a parte contextual da época, dos lugares e dos personaxes que para min era necesario deixar constancia, non? Porque isto non é unha historia anecdótica, quer dizer, non é un texto exclusivamente literario. Detrás disto hai un proxecto de recuperación de memoria. Entón era fundamental todo que foran os apéndices documentais, como hai aquí ao final, que se explica quen eran os personaxes, que era a Illa de San Simón, porque pensando que vai para un público infantil, é necesario facer ese contexto. E as gardas recollen precisamente as persoas reais que se amentan na historia. Falando de Anaír, que comentaba a Bea, é moi curioso, Anaír é a editora de Xerais, cando leu a historia dixo a miña avoa e a miña bisavoa eran lavandeiras. Entón foi toda unha casualidade, porque entón cambiei o nome ao personaxe e, bueno, digamos que coincidían moitísimas cousas, foi así un momento como máxico, non? É dicir, como se entrecruzaran as historias mesmo persoais e familiares das persoas que fixemos o proxecto. E está tamén, de alguma maneira, unha pequena homenaxe, non? Que se vexa o real, para non perder ese contexto de que non é unha historia maravillosa, no sentido de irreal, non? E que, bueno, basicamente é importante recoñecer, saber que isto pasou, que isto existiu, e sobre todo conciencia de que temos que loitar para que non volva a pasar. E iso creo que é algo que tamén me obsesiona un pouco, non? De falarlle ás novas xeracións da ditadura, de falarlle da guerra, de falarlle das ideoloxías radicais e, bueno, saber que temos uns dereitos, hoxe en día uns privilexios, porque houve moita xente que loitou, pero que podemos perdelos. Entón, iso é importante, ter ese contexto histórico, non? Saber do pasado. Non quero deixar pasar a ocasión sen mencionar sequera que a túa novela Memoria do Silencio demostra isto que estás dicindo, este empeño personal teu por novelar, por fabular, pero ao mesmo tempo aportando luz sobre episodios algúns menos coñecidos que outros, como este das lavandeiras, por exemplo, da nosa historia. Este libro que está baseado, que é de 2019, se non me equivoco, que está baseado na historia das irmás Touza de Ribadavia. Sí, tamén outra rede de axuda de mulleres que traballando desde atrás, tamén desde o silencio, fixeron un traballo impresionante, non? E é un pouco a diferencia, o traballo das mulleres que se facía de maneira calada e quen destacaban despois e os que saíron eran os dos homes, non? Entón, de alguna maneira, pola miña parte, polo menos, igual que como a de moita xente que traballa ao redor da memoria, non? Pois unha especie como de xustiza histórica, non? De recuperar espazos, aínda que sexa a través da ficción, que a ficción tamén serve en moitas ocasións para encher os ocos dunha historia oficial que non recolle moitas voces, non? Entón, bueno, pois en realidade, sí, é certo, empecéi con Memoria do Silencio, a lavandeira de Simón vai por aí, pero, bueno, non teño pensado parar, de momento. Quedan moitas historias e moitas voces que recuperar e que sacar a luz e que recoñecer. Memoria do Silencio, que como falábamos esta mañá con Ledicia, está nese top 50 dos libros máis lidos nos clubes de lectura escolares de Galicia, nada menos. Sí, estar de número 2 despois da Ledicia Costas é unha cousa, e máis con un libro destas características, para mí é unha sorpresa absoluta, non? Porque non é unha temática que de entrada poidamos pensar que lle poda gustar a rapazado ou impactar, pero sí, que foi moi sorprendente e moi gratificante tamén, pois porque a editora aposte por este tipo de libros, que finalmente moitas veces hai prexuizo, non é que a rapazada non lle interese, que non lle gustan, e moitas veces temos os prexuizos nós, non? Hai que deixar, hai que dar distintas opcións, hai que falar de fantasía, hai que falar de máxia, hai que falar de aventuras, pero, bueno, tamén hai que falar disto. Supoño que o público da literatura infantil e juvenil sempre sorprende. Sí, a verdade é que sí, sobre todo, e a mí é unha cousa que me fastidia moito cando a xente di, é que a xuventude hoxe en día non lê nada. Mira, a mocidade e os nenos e nenas leen bastante máis que a xente adulta, e iso creo que é algo que hai que recoñecerlle, que ás veces temos moito prexuízo e para nada. Tenemos que ir rematando, pero tamén quería que nos adiantaras que vai pasar con esta colección Pequena Memoria que inaugura precisamente a lavandeira de San Simón como directora da colección. Que plans tes? Pois aí estamos, aí capaz que sería feo dicir nomes cando os autores ainda non saben que os escollemos. Estamos comentando con Fran, o editor, o director da editora. Temos idea de
de autores e autoras galegas con ilustración tamén galega, pero sobre todo temos temáticas moi presentes que, por exemplo, a migración, o exilio, os mestres e mestras represaliados, por exemplo, creo que son temáticas que teñen cabida e que temos o horizonte posto en recuperar a historia individual, a historia minúscula desas pequenas historias que engrandeceron e que axudaron tantísimo a chegada, por exemplo, da democracia. Entón, eses son os temas, os ítems que temos de momento por aí pendentes. Pois moitísimas grazas por nos acompañar, grazas por encher eses ocos que restan na nosa historia, por iluminalos. Moitísima sorte, Bea, e feliz travesía para esta colección, que este sexa o primeiro de moitos. Moitísimas grazas. Grazas a todos.
Mario Maggio dal centro del palco tra poco griderà una frase. Yo bailo porque vosotros existís. Los bailadores ponían su técnica al servicio del mensaje. That is different from one time to another. What is seen? Agent Hopper, East Couple, East Couple, East 2 Couple, Oyster Couple, Eastern Chopper, Hitch Take, Hitchcock. Dans la nuit du 6 avril 1994. Comment vous voyez qu'il est né? Buenas tardes, vamos a celebrar el juicio a Hamlet. Es un juicio cuya decisión corresponde al Tribunal del Jurado. Usted entra en el cuarto de baño y encuentra a Claudia de alguna manera. Antes de entrar en la habitación, ¿recuerda usted haber visto a Claudia? ¿Cuánta gente vivía en la casa? ¿Usted recuerda esas noches? Sí. ¿Usted se había casado el día anterior? Sí. ¿Cuál era la opinión de Polonio por parte de Hamlet? En Galigo houve un home, contaba a miña avoa, iba cruzando o pueblo con os papeles na mão abanicándose. Co tempo chamaron yo lo comía. Hacemos frito un pouco de tocino. Está el agua a calentar. O que tarde en calentar esta mañana tardó 5 horas. Esperemos acabar. Non é touciño. É tofu entrefregado. Este é contexto introductorio mentre nos apartamos aí de... Bueno, creo que non nos apartamos. Pontevedra, do latín Pontus Veteis, que significa Ponte Bella. Estamos aquí, no norte da península, ou no sur da Galiza, segundo se mire. Aínda que noutros casos temos as ideas ben claras. En Pontevedra preferimos deixar o coche aparcado e movernos camiñando, ou en bicicleta, ou en patíns. Ei, vos alto! Porque aquí o importante é que as nosas nenas e nenos poidan xogar con tranquilidade nas rúas, ou que os nosos maiores gocen das nosas prazas sen respirar feliz. Pontevedra é unha cidade chea de recunchos únicos con séculos de historia que contar. Aquí viviron persoeiros ilustres como Valle Inclán ou María Victoria Moreno. Aínda que tamén é unha cidade nova. Aquí formamos o futuro da comunicación, das ciencias, da moda, das artes. Vai, es que está cheo de rapazada. Hola. En Pontevedra gustanos o comercio de toda a vida, pero tamén apostamos polos novos valores. Preferimos unha cara coñecida ou unha idea nova antes que unha etiqueta en serie. Preciosos. Polas nosas rúas pasan milleiros de visitantes cada ano. Uns en peregrinación, outros a pasar uns días connosco, porque somos unha cidade coas portas sempre abertas. Xa dende tempos antigos dise que Pontevedra dá de beber a quen pasa. Porque as pontevedresas e os pontevedreses somos xente alegre e hospitalaria. Temos unha percepción do tempo diferente ao resto. Aquí 5 minutos máis pódense converter en 5 horas máis. Non facemos reunións de traballo, quedamos para un café. Somos uns namorados da mellor gastronomía. Amantes da música, a todas horas e en calquera lugar. E nunca dicimos que non a unha boa festa. Aínda que despois nos guste descansar ou facer deporte preto da natureza. Aquí agrádanos pensar que os visitantes levan o noso sorriso tatuado no seu recordo. E cando marchan, agardamos que a súa viaxe a nosa cidade convirtase nunha tradición anual. Porque en Pontevedra non acollemos turistas. Facemos amigas e amigos.
A Galicia de 1920 é unha Galicia que se parece a de hoxe físicamente, pero en canto a estruturación, a organización, etc., para nada. O impacto de nós no seu tempo, incluso nos nosos días, é grandísimo. A xeración nos tiña moi claro que o eixo da personalidade era a lingua. Nesta exposición intentamos alixerar os contidos máis densos, como poden ser os literarios, e mostrar outros contidos que ao mellor non aparecen tan relevantes na revista como pode ser a ciencia, pero que sí son importantes no momento, que pensamos que poden interesar a xente de hoxe en día. Pois de contidos relacionados co deporte, coa muller, coa historia, coa xeografía. Sen eles, probablemente non chegaríamos a ser o que somos hoxe. En todos os interactivos da exposición empregamos unha tecnoloxía que nos permite, sen necesidade de contacto, poder controlar tanto os botóns como os distintos componentes que existan para poder interactuar de maneira segura. A xeración Nós, a través da revista Nós, tratan de dotar o país dunha personalidade cultural moderna. É ver a xeración que lle pon unha idea de país cultural e país político encima da mesa. O que empezou sendo algo, ao mellor, un pouco cultural, acabou sendo un movimento. Ola, boas. O meu nome é Ricardo Carballo Calero. Acabo de facer os 110 anos e a Real Academia Galega por fin decidiu dedicarme o Día das Letras coincidindo co 30 aniversario da miña morte. Este é o escritorio no que pasei media vida traballando e con esta bella máquina escribín algunhas das miñas obras. Como hai xente neste país que se espanta cando os mortos falamos, voulle deixar o meu sitio a algunhas persoas que saben moito sobre min para que sexan elas as que vos conten a miña historia. Galeguista. Para min o término é filólogo. Único. Honestidade. Compromiso. Independente. Profesor. Galego cabal. Lutador. Independente. Poeta. Galiza. O galego ou é galego portugués ou é galego castelán. Esta exposición é unha mostra que intenta que non nos esquezamos de Isa Díaz Pardo. Esta exposición quere conmemorar a un dos personaxes posiblemente máis importantes de Galicia no eido da recuperación da memoria histórica pola que loitou desde moi pequeno. Un home que o dou todo por este país, por Galicia, e que nos dou unhas pautas de comportamento que creo que son moi importantes para poder avanzar e para poder saber como hai que construir este país.
máis experimental, pois seguramente fora risas. Participan moitísimas, vale. Estes que teño aquí, estes 5 que vedes aquí, son, digamos, un pouco os protagonistas, que cumplen como que están en todas esas leras das que acabamos. Pero non, ves esta revista, que publica cada un pouco lo que quere, vamos a publicar. Hola. Rapaces, tomade nota.
reivindico a palabra a nivel mundial. Aí é nada. E por iso mesmo lle dediquei un vídeo inteiro a este tema. Había me ilusión compartir estas cousas con vos. O Mica se va a renovar. Continuamos no espazo libro da Culturgal, nesta Culturgal tan atípica. Imos facer unha pequena paréntese para falar de algo moi importante e para iso teño comigo a Miriam Aller e a Rosa Louro. Elas dúas pertencen á empresa Entre Signos e fan que non só esta conversa sexa máis fácil, máis accesible para todo o mundo, senón que a cultura en xeral sexa accesible para todo o mundo. Que tal, Miriam, como estás? Boas tardes, ben. Contame que é o que faz normalmente ti na Culturgal. Pois normalmente na Culturgal o que facemos é que a feira sexa accesible na maior parte. Unha das cousas que facemos é unha visita guiada para as persoas sordas que poden saber todo o que hai na feira, tanto en cada espacio, se lle explica un pouco o que hai en cada espacio e aparte se teñen algunha información que queiran a maiores, se lle interpreta para que eles poidan ter ese contacto. Eu quería que nos contaras un pouquiño cales son as principais dificultades que ten a comunidade xorda para acceder á cultura, pero non nos imos quedar só co negativo e quero tamén que me contes como foi mellorando a situación dende os últimos anos ata o día de hoxe. Ben, pois, pouquiño a pouco se van dando pasos para que as persoas xordas poidan acceder á cultura. É certo que ata agora había bastantes barreiras. Unha delas é que se non hai intérprete de lingua de signos non se pode seguir o que os ponentes, os cantantes ou os actores estén dicindo, sexa teatro, música, depende do que sexa. Por suerte, pouquiño a pouco, os intérpretes van facendo presencia en diferentes actividades culturales. Inda queda moito camiño por recoller, pero pouquiño a pouco vamos dando pasos. Eu quería hoxe aprender un pouquiño contigo e aproveito que temos de lema en caso de emerxencia cultura para que me digas como dicilo. Vale, pois vamos alá. Entonces, o que necesitamos son as dúas mans e o que seríamos o lema sería en caso de emerxencia cultura. Veña, outra vez, imoslo repetir para que quede claro. Perfecto. En caso de emerxencia cultura. Moi ben. Agora vou cunha un pouquinho máis larga. Vamos a modiño para que quede ben claro. Perfecto. Se queremos dicirlle ao público, na Culturgal este ano chegamos a máis xente a través da rede. Se entras en cultur.gal, tes unha porta aberta a 3 canles: libro, música e foro. Unha programación para todas as idades co mellor da cultura feita en Galicia. Pois moitísimas grazas, Miriam e Rosa, por acompañarnos e por esta gran labor que facedes na cultura, na Culturgal, en xeral, para chegar a toda a xente. Non vos movades moito, porque nun anaquiño estaremos con Manuel Rivas e Elba Pedrosa.
Ribeira Sacra es un ejemplo único y excepcional de un conjunto arquitectónico concreto, que es el de los monasterios. Nos vamos a encontrar con el bosque de iglesias. Un exemplo perfecto que reflicta a relación entre a sociedade e a natureza. Por lo tanto, 1500 años de historia para la humanidad. Estamos nunha paisaxe cultural, pero o que lle dá singularidade, o que marca realmente a paisaxe da Ribeira Sacra é o manexo do territorio. O ser humano é que modela a paisaxe. Alguén xa puxo pedra sobre pedra, alguén xa viviu aquí, alguén xa fumou estas paredes, non? Moito antes que a nós. Manter unha forma de vida, non? Unha relación co entorno do ser humano, non? Desde pequeno recordo todo isto. E recordo como a miña familia e outras familias, a vez que sobrevivían, cuidaban un paisaxe. Unha maneira de ver esta terra, unha maneira de amar esta terra. Eu nacín aquí, gústame isto e traballo porque isto siga sendo un futuro para min e para os que veñen. Eu son donde nacín e amo o sitio donde nacín. Esto es Mirabeo, y en Mirabeo hacemos un montón de cosas. Somos una agencia de vídeo, una productora o una fábrica audiovisual. Llámalo como quieras, pero aquí hacemos contenidos muy guapos. Streaming de contenidos en HD y 4K, diseño de galas, creatividad para eventos, publicidad interactiva, realidad virtual. Si quieres contar tu idea con estilo, Just put your lips together and blow. Mirabeo. Confiamos en las ideas.
Benvidas e benvidos a este espazo cultural do Concello de Pontevedra. Por favor, accedan ao recinto e ocupen a butaca asignada de xeito escalonado e seguindo en todo momento as indicacións do persoal de sala. Eviten ocupar as zonas de tránsito para non formar aglomeracións. Por recomendación das autoridades sanitarias e para garantir o benestar de todas e todos, non está permitido permanecer no recinto sen usar máscara. Por favor, empreguen os aseos con responsabilidade e sempre cando sexa imprescindible. Moitas grazas.
Benvidas e benvidos a este espazo cultural do Concello de Pontevedra. Por favor, accedan ao recinto e ocupen a butaca asignada de xeito escalonado e seguindo en todo momento as indicacións do persoal de sala. Eviten ocupar as zonas de tránsito para non formar aglomeracións. Por recomendación das autoridades sanitarias e para garantir o benestar de todas e todos, non está permitido permanecer no recinto sen usar máscara. Por favor, empreguen os aseos con responsabilidade e sempre cando sexa imprescindible. Moitas grazas. Moi boas tardes e benvidos a todas e todos a este espazo Libro da Culturgal. Saúdos tamén pros que nos están a ver dende as súas casas a través de cultur.gal. Imos agora cunha proposta de luxo da man de Xerais. E o primeiro convidado que temos é a Manuel Rivas, que nos trae o seu último libro, Zona a defender, a esperanza indócil. É un libro moi necesario non só polo tema e polos tempos que estamos a vivir, senón porque se non o publicase a ver como faríamos nós para telo aquí hoxe con nós.
que non sei se o sabedes, pero a pregunta estrela de cada Culturgal é: e Rivas vai estar na Culturgal? Pois sí, así que siga publicando, por favor. E a segunda convidada é Elba Pedrosa, que nos trae a súa novela O que non sabías. Pois con ela e con Rivas vai charlar Teresa Cuíñas porque ten un montón de preguntas para eles. Moitas grazas, Estevez, compañeira, que hoxe pola mañá teme que desculpar que estiven chamando Ester Vázquez todo o tempo, non, Estevez. Pois efectivamente, Manuel Rivas, temos moitas preguntas para ti no Culturgal, benvido, grazas por acompañarnos. Moitas grazas. Grazas a compañía toda. Grazas a vos que estades aquí, a xente que está na casa véndonos. Neste Culturgal, Manuel, ves presentar Zona a defender, a esperanza indócil. Dixo del Daniel Salgado que era un libro mapa, un libro para camiñar nesta era Mayday, unha era marcada por esa mensaxe de auxilio lanzada desde os barcos. Por que vivimos nunha era Mayday? Ti fas unha diagnose completa neste libro. Por que o vulnerable non se protexe? Vivimos nunha era Mayday non só pola que sería un círculo máis inmediato, non? Desta megapandemia, desta situación que ten que ver coa saúde, pero sabemos que hai moitos máis círculos, digamos, de crise, de colapso, non? Entón, esa definición de Mayday, que, como sabedes, é a chamada máis realmente urxente, cando se chama a Mayday, que se repite Mayday, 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 non só no mar, tamén en outros ámbitos, e que procede do francés, foi vitalizada, digamos, por un telegrafista a principios do século XX, mas procede do francés axudádeme, axuda, non? Mede. Esta é unha era Mayday porque necesitamos moita axuda, todas e todos necesitamos uns dos outros. Mas tamén é pola dimensión do colapso, do desafío que se vive, que eu penso que realmente é excepcional. Houve moitas pestes na historia, mas, xa digo, esta peste é un círculo, ademais existe na nosa tradición en Galicia, o primeiro grafiti, podemos decir, son os circos concéntricos, non? Gravados aí con sílex na pedra, seguramente tiñan algo que ver tamén cunha chamada, non? Bueno, con moitas cousas, pero eran grafitis que, dende logo, non sabemos o que significaban, pero sabemos que dicían a verdade, non? Entón, esta era Mayday non exclusivamente a do período da megapandemia, senón xa viñamos da chamada de Mayday, e vai ser témola na liña do horizonte, non? Ese horizonte, como dicía Manuel Antonio, que no seu tempo, anticipándose como en tantas outras cousas, dicía, está o horizonte enfermo, non? Entón, este libro, bueno, estou nos situando o Mayday, pero trata desa situación de colapso, do xeito que temos, eu penso que tamén o problema de saúde está directamente relacionado co xeito que temos de relacionarnos, o xeito imperial que temos de relacionarnos ca natureza, da que somos parte, a todo isto, non? Ainda que ás veces se plantexa como a humanidade e a natureza, é absurdo, do xeito de relacionarnos ca natureza, do xeito de relacionarnos entre nós, e do xeito en que estamos no único fogar coñecido que é o fogar terra, non? Do xeito en que habitamos o territorio, digamos, mesmo pensámonos propietarios dese territorio, como se en Galicia, por exemplo, non fosen tan habitantes como a nós, pois os sabaríns e os estorniños, non? Que son habitantes, as árbores e os ríos, non? Que habitan esta terra con tanto máis dereito que a nós. Zona a defender, ti tomás emprestado este galicismo que procede dun movimento ecoloxista
francés. Non sei se é a primeira vez que utilizas en este artigo que se publicou no País, Zona a defender, a propósito do libro de Cristina Morales, de lectura fácil, e acaba nomeando este libro, A esperanza indócil, zonas a defender. Estás delimitando eses espazos que hai que salvagardar, eses espazos que son vulnerables e que necesitan protección. O lema deste ano en Culturgal, en caso de emerxencia cultura, non sei, pregunto, che Culturgal tamén podría ser unha zona a defender. Unha zona a defender, claro. Por iso estou aquí. Ben contente, non? Penso que, dende logo, sí, a súa orixe está nun movimento, concretamente nunha acción que derivou nun movimento, digamos, duradoiro, non? De resistencia a un mega aeroporto innecesario, non? Como tantos grandes proxectos que en Galicia temos algúns exemplos no que o negocio é construir, non a utilidade que poda ter, non? E despois estendeuse, houve varios movimentos locais de reivindicacións, non? Eu tive unha experiencia, bueno, vivín, coñecín un en Limós, na zona de Milbaix, que é extraordinario, non? Destas zonas a defender, que se converteron en espazos tamén de autoxestión e de outra relación entre a xente e a natureza tamén, que sería moi interesante difundir, non? Pensando nunha información nas cousas que se nos contan, non? Sería interesante en Galicia coñecer, por exemplo, no plano forestal, coñecer como esta zona de Limós, non? Evitou ese monocultivo, en fin. O que pasa que a zona a defender hoxe en día é o planeta, non? Sabémoslo ben, todo está interrelacionado, calquera loita local é importante para unha alternativa tamén para universal, digamos, non? Esa idea atravesa constantemente o libro, ben modestamente o meu pensamento, non? A idea do local universal. Entre outras cousas, falase, por exemplo, da necesidade, despois de tanta deslocalización, en Galicia vivímola, dende logo, moito, pois é necesario, cando pensamos en alternativas, este libro constantemente está movido pola pulsión do desexo, polas alternativas, polo que debemos defender, pois sería, dende logo, unha relocalización tamén. Unha das cuestións, pero, bueno, volvendo ao que plantexabas ti, dende logo a cultura é unha zona a defender prioritaria, fundamental. Falamos de culturas vivas, claro, falamos de espazos presenciais frente ao asoballamento do virtual, non? Dentro da cultura, ademais, eu incluo tamén o xornalismo como un ben necesario, a información. A poesía, por exemplo, é información esencial. Está escrito este libro dun xeito poético e gústame reivindicar esa condición, porque poesía na súa etimoloxía ven da síntese de acción e verdade. Xa sabemos que non hai verdade absoluta, pero sí existe a procura da verdade, a pulsión de procura da verdade, non? Fronte a fabricación intensiva, industrial, que estamos a vivir da mentira. Mentira e trolas existiron sempre, evidentemente, e utilizadas polo poder, as operacións de falsa bandeira, todas estas cousas, pero digamos que agora vívese como un xeito dunha produción masiva, industrial, é posiblemente o primeiro gran negocio do mundo, a produción da mentira. Dende logo, como xornalista, é moi reconfortante ver que Xerais publique este libro no epígrafe de xornalismo. Iso quere dicir que non todo está perdido, polo menos. Manuel, hai unha anécdota que me gusta moito, que che escoitei dese mariñeiro que che falou da esperanza negativa.
E pensando no teu anterior libro contra todo isto, no Manifesto Rebelde, pareceme que este Zona a defender é outro, con aquel punto de partida, agora este é un corolario de reconstrucción, de alguna maneira, porque aportas esas fórmulas, pois o feminismo, ao ecoloxismo, que ti levas unha preocupación túa desde hai moitas décadas, a risa en defensa propia, o nomear as palabras de verdade, recuperar o sentido das palabras. Vivíchelo así como un punto de partida de emerxer en medio da... Supoño que o configuraches en medio da pandemia, do confinamento. Sí, de todas formas, con isto da pandemia, unha cousa que me ten molestado ás veces escoitar, bueno, molestame, irrítame, non? Ter escoitado, a min gustame moito poñer a radio pola mañá, e tal. Escoitei varias veces como esa idea de, ben, isto que é tan dramático, tan tráxico, pero se cadra para escritores e escritoras, pois podía ser un bo tempo, porque dispós de máis tempo, de silencio, a verdade é que parecía unha estupidez, unha parvada enorme escoitar iso, porque para min foi o peor, está sendo o peor tempo para escribir. Penso que é para calquera cousa, dende logo. Entón, pensar que o tempo... Outra cousa é o tempo que lises, digamos, de o que Lucas dicía, para escribir unha novela é necesario o arresto domiciliario. E eu penso que efectivamente hai momentos en que necesitas o arresto domiciliario, pero voluntario. Entón, había outra cousa tamén, aproveito para dicir que me molesta, e segue molestando moitísimo, que a maior parte da publicidade que escoitas, que xa me parece a conversión do odio, do medo en mercadoría, é constantemente esa publicidade de Seguridad Direct, como é? Securitas Direct. Securitas Direct. Sabémolo todos. Xa nem me gusta nin dicilo, porque é increíble como se converte en mercadoría o medo, como se estivéramos nesta sociedade asediada por unhas multitudes de bárbaros que aproveitan 10 minutos que ti baixas a praza para meterse na túa casa. Esa explotación, ademais, fundamentada nunha mentira, nunha falsidade, porque mesmo diminuíron o que chaman aquí, ás veces, esa utilización espuria das palabras, ese roubo de sentido, a utilización da palabra ocupación e ocupa, para denominar o que é outra cousa, de cando alguén se mete nunha vivenda privada, todo iso, pero se se mete nunha vivenda que teñen unha das moitas vivendas que teñen os bancos por aí inutilizadas, ou se te metes nun espazo público que está abandonado, iso é un movimento de ocupación lexítimo e, ademais, que lle ven moi ben á sociedade. Un dos sitios onde mellor se vive no mundo chamase Cristiania, que ten mellor benestar, mellor educación, mellor tal, e tivo a súa orixe nunha ocupación de barracas militares en Dinamarca, que foi o primeiro tivo unha resposta moi agresiva, e finalmente acabou sendo unha referencia, un modelo de urbanismo, de educación, ali non pode entrar ningún coche fósil, digamos. Esas cousas tampouco se contan. Estou aproveitando. Preocupación espúrea das palabras, a da palabra liberdade. Iso é increíble. Decía Orwell que a min cando lín, a primeira vez que lín, producime así bastante desacougo, porque pareceche que é desas palabras liberdade que nunca se pode manipular, que nunca se pode, que sempre só o feito de dicila digamos, fai a ollada libre, dicir liberdade, pero decataste de que
como pode chegar, digamos, ao proceso de subtracción, de contaminación da linguaxe, porque é fundamental na guerra, digamos, polo control das mentes, nesa guerra fría continua que hai pola apropiación do pensamento, comentaba que cando lín en Orwell desacogoume moito, pensaba que ele dicía que o vindeiro fascismo chegaría abaneando a bandeira da liberdade. E a mí parecíame algo que, bueno, aquí eu penso que Orwell esvarou, non? Pasouse de rosca. Mas vemos que non era ningún disparate, non? O uso que se fai da palabra liberdade en inglés é interesante o matiz que hai en liberty e freedom. Liberty é un pouco o facer o que che peta, así para entendernos. Sería a liberdade pija. En cambio, o freedom ten unha componente diferente, solidaria verdadeiramente de liberdade. Pero liberty era o que pode reivindicar ou reivindicaría no seu tempo un esclavista, ou agora tamén os hai, pero para decir, bueno, é que eu teño a liberdade, exerzo a liberdade de ter escravos. Pois hoxe en día tamén vemos como eu exerzo a liberdade de explotar a xente. É dicir, ese uso da liberdade que se fai, cando se fala de liberdade de educación, no noso contexto, é unha auténtica sustracción da palabra liberdade. Por iso ten tanta importancia defender o sentido das palabras. Traballar a verdade como un cultivo ecolóxico, e aí enganchas co... Non sabería dicir que parte do libro me gusta máis, o vento salvaxe, o vento nas polas, pero a constante defensa da ecolóxica impregna todas as páxinas do libro. Eu penso que a idea esta poética que falamos antes, que é tamén o que permite unha escrita sensorial, non? Mesmo cando se supón que este é un libro de pero que estás metido agora a ensaísta, non? Non, para min é un libro literario, mesmo máis literario, mellor que outros, non? No sentido de que estás a traballar coas palabras e estás a intentar traballando tamén en sonda de profundidade, non? Vivimos nun mundo, iso que se fala de pensamento líquido, de moita esa ironía que se fai sobre o xornalismo, de que o xornalista é aquel que sabe de todo un milímetro, ten un saber oceánico dun milímetro de profundidade, non? É unha autoironía non do xornalismo, o xornalismo entendido como leria, como cháchara, non? Que en vez de desvelar oculta, non? Ou ás veces colabora en ocultar, non? Entón, pois, ben, eu penso que unha resposta é justamente esa relación sensorial coas palabras, esa relación poética na que encontramos, volvemos á imaxe dos círculos ou circos, non? No que traballas coa razón, co coñecemento, mas tamén coas sensacións e coa ollada, non? Penso que para intentar escribir ceibe, non? Que as palabras vayan, sexan andar ceiba, as ceibas da palabra, tes que tamén limpar a ollada de medo para poder ver, ollar libremente. E iso é unha tarefa continua, ninguén pode situarse, por iso eu tamén reivindico moito a idea cuestiono a idea méteme moito medo a xente que afirma
adoita estar no eido dos poderes, non? A xente que afirma con moita fachenda que eu durmo coa conciencia tranquila, non? Eu, esa persoa, xa digo, méteme medo, non? Este que durme coa conciencia tranquila, que perigo, non? Porque quen pode dormir coa conciencia tranquila? Entón, por iso falo dunha internacional de conciencias intranquilas, non? Outro aspecto que reivindicas o afecto. Hai espazo para, debería haberlo, pero hai espazo para a tenrura? As cousas que pagan a pena son cando consiguen esa relación entre efecto ou efectivo. Eu penso que a rebeldía ten que ser efectiva tamén. Temos que procurar que a rebeldía non sexa unha arroutada, sino que, bueno, pode estar justificado nun momento, non? A arroutada, o berro, como non vai estar, non? Pero o interesante, e aí, digamos, intento entrar en sintonía con expresións e con movimentos que foron conscientemente soterrados, marxinados, non? Como a idea da apoio mutuo, axuda mutua, non? Solidaridade, palabras que semellan que están tamén, que pertencen ao mundo que din agora vintage ou de segunda man, ou palabras como decoro, por exemplo. Aquí comeza o libro coa idea de decoro, non? Esa conversa maravillosa que hai na Corte dos Milagres de Valle Inclán, na que é perfectamente actual, pero a min dicían, pero como falas de decoro? Non, parece que é unha cousa así de salón, de tal. É o diálogo este que lle di unha marquesa, pregúntalle a un poeta, pero e usted, por que é revolucionario, non? E responde el, por decoro, señora marquesa. Penso que necesitamos esta sociedade que, volvendo a Orwell, falaba da común decencia, da decencia común como utopía, non? Necesitamos moito decoro, porque dende a primeira institución que hai, caracterízase por ser indecorosa, non? Vou barrer para casa e como nos queda xa moi poquinho tempo para rematar, vouche preguntar por un dos poemas que prologan o libro, que é o de A cola están as illas de Álvaro Cunqueiro, que é un dos meus favoritos. Me gustaríame saber que viches no poema para xusto levalo para guardar a esta esperanza indócil, Manuel. Sí, a verdade é que a min unha cousa destas que estás buscando vagalumes, estás buscando que as palabras volvan ter ese brillo, non? Ese refulsir, non? Un dos sitios, dos lugares onde claramente o atopei foi neste poema, nesta estrofa de Cunqueiro, non? Onde di: a alma anda nestes inventos porque non lle abonda o que é como é do mundo. A esperanza indócil. Que estás escribindo agora? Ou que cousas? Déixame mirar. Sí, está ben preguntar que cousas, pero tamén escribo por... digamos que non ando só por... Escribo campo a través, non? Entón, digamos que non son moi de escribir por autoestrada, non? Que a teño aquí agora. Acabo de chegar pola autoestrada. Non me gusta estar nun punto e dicir, é que vou ali, non? Interésame moito os camiños, os desvíos, non? Ben, eu estou a traballar, pois mira, agora mesmo nunha historia con un grupo de xente nun guión. Estou a traballar nunha novela que ten moitos desvíos. Sempre fago poesía, o que chamo eu poemas, versos, aforismos, ideas, porque axudan moitísimo, son como mistos, que axudan moitísimo a
son como fan fosforescer, non? Levedar o que estás a escribir. Entón, cando teño un atranco, cando me paro, hai varios recursos que teño, é un intentar que naza un vagalume poético aí, e outro é porme de pé e ir andando como o vagabundo de Charlo. Pois, polos desvíos da vida, dicías, cando chegaches, que non te ubicabas moito en Pontevedra, xa sabes o que tens que facer, que é volver. Grazas por volver a Culturgal e polas túas palabras. Moitísimas grazas a todos. Grazas a ti. No? Ah. Despois desta pausa COVID, para poder limpar a cadeira e guardar todas as distancias regulamentadas aquí no escenario, o Espazo Libro recibe, por fin, a Elba Pedrosa. Moitísimas grazas, Elba, por acompañarnos hoxe aquí. Grazas a vos, de verdade, por convidarme. En Culturgal. Esta autora viguesa, nacida en Santa Cruz de Tenerife, pero autora viguesa, ven presentar a súa primeira novela, O que non sabías. Unha novela que témolo falado algunha vez, que temos cadrado en algunha entrevista. Primeira novela e cadrache publicar en medio dunha pandemia. Como viviches este momentazo, Elba? Pois a verdade é que foi un momento moi difícil, non? Porque xa estaba todo aquelado para facer o lanzamento e a promoción, e a verdade é que foi como unha sensación moi frustrante, non? Detrás dun libro hai moitos anos, incluso, de traballo, e bueno, aínda a pesar desa situación, a cousa pois marchou ben, e pouco a pouco non foi chegando a xente o libro, e a verdade é que bastante ben recibido, penso. Estás te especializando en cousas pioneiras, porque estabas na Feira do Libro de Vigo, fuiches unhas das primeiras autoras en participar, en asinar con estas medidas COVID. Estás neste Culturgal especial tamén, en que estamos todos manexándonos en escenarios
novos, hai que adaptarse. Hai que adaptarse, non queda outra, non? A situación o require así. Dicías ben que un libro leva moitísimos anos de traballo. Esta a túa primeira novela, non sei se é a novela que te leva rondando toda a vida na cabeza, ou hai outra que publicarás despois, ou esta. Como foi o proceso? A verdade é que aínda non o sei nin eu, pero que sí que é certo é que eu dende sempre penso que gustoume o tema de contar as historias e fíxeno a través de distintos xeitos, dende a danza, tamén algo dende a música, e como publicista que son sempre contei historias, non? E sempre tiña na mente contar algunha historia tamén xa dun xeito novelado, non? Moitas veces penso que cando escribes estás un pouco tamén a buscar un pouco sentido das cousas, sentido da vida. Cando un escribe estás explorando. Neste caso foi así, este libro foi unha exploración. Sí que é certo que tiña moi clara, nun primeiro momento tiña moi clara a voz do neno, un neno que quería falar da súa relación cun pai, o que amaba profundamente, e tamén dun neno que estaba a topar ese sentido na súa vida. Pouco a pouco, nesta exploración, saiu a voz moi forte, moi potente da nai, de Marisa, dun xeito distinto ao neno, porque o neno faino con esas lembranzas, isto que o recordo, que pasa as cousas polo corazón, pois o neno vendo latín así e o neno é o que fai, e a nai pois tamén fala da súa vida. Ao final, cando aparece a novela, logo deste proceso no que escoitas esas voces e vas explorando os campos, pois dáse de conta que tamén querías contar a historia dunha muller que busca a súa liberdade na vida e que busca tamén realizarse de algún xeito e berrar contra algunhas cousas. Efectivamente, é unha historia intimista, unha historia familiar, de amor, desamor, dunha muller atrapada. Por que te vas a esta historia, a este encerro nos sentimentos, estas escravitudes do sentir? Sí, é un pouco un reflexo da situación das mulleres da época na que se enmarca a novela, que é alá polos anos finais dos 50, 60, unha situación que comparte moito coa situación actual tamén das mulleres, aínda que pensamos que está moi lonxe, que quedou moi afastada, pero compartimos moitísimas cousas. Ao longo da humanidade, realmente os problemas importantes, os problemas que máis nos marcan, levan estando presentes dende sempre. E, dende logo, que o problema dela, esa ausencia de liberdade, ese papel que ten que asumir na vida, neste caso da súa familia e tamén da sociedade na que está integrada, pois é un papel no que ela non se sente libre, realizada, non pode facer o que ela realmente polo que ella quere facer, non? Está moi condicionada por todos os prexuicios sociais daquela época. É unha novela costumbrista, que ao final nos vai amosando a realidade, pero ela quere berrar por moitas cousas coas que non concorda. Non lle pasan estas cousas aos homes? Algúnas non. Penso que non sempre lastramos esa diferenza social na estructura. Iso é algo que lastramos as mulleres dende a época dos clásicos. E que aínda na sociedade contemporánea aínda temos esas diferenzas polas que tenemos que loitar. Entón, penso que a novela é tamén un berro nese sentido, temos esa hora, esa o momento neste século no que vivimos para que estas situacións teñan que romper. Falabas das voces da nai, falabas da voz do neno. É moi interesante como construe a novela porque ela conta unhas cousas, sobre todo onde máis se expresa ela mesma en esas cartas que envía ao seu curmán.
e ves como ela se expresa e como ela fala de si propia e como a ve o fillo. Por exemplo, co hábito da lectura ou da escrita, da cal ela confesa que é moi lectora, pois falaremos da importancia dos libros aquí, pero mentres que o rapaz para ela é unha sorpresa absoluta cando descubre que a súa nai goza coa lectura e coa escrita, non como ese o que non sabías tamén é que realmente casi non sabías quen era a túa nai e como era realmente ela, non? Pois si, o rapaz Roberto está sumido nunha crise existencial e nesa procura de sentido, porque sabe que hai misterios, hai segredos que están agochados nesa familia, pero realmente el non é quen de saber que o que está a pasar. Dende logo que Marisa, a nai, con este formato epistolar, pois deume a oportunidade de falar dende esa intimidade, de cando un está só, neste caso nela está soa e pode falar de todas as cousas que realmente pensa sen ter a ninguén que ya se está ben o que fai ou o que fixo e como pode facer agora as cousas. Si que ese formato epistolar deixa xogo a facer ese contraste entre, ás veces temos unha vida que é a que amosamos, pero logo agochamos tamén moitas cousas todos e todas. As cartas que son moi importantes na novela, polas que imos descubrindo cousas e que de feito son as que despois nos dan a revelación de todo o segredo, porque ti estás que ves si para arriba, que si para baixo, que si ela fai, non fai, o fillo pensa, non pensa, pero despois a hora da verdade, cando a cousa se pon interesante, vas dosificando e dices, a ver, pero cando nos conta, porque aquí xa todo o mundo se está enterando e o lector está aí hasta, vamos, emoción hasta o último minuto. Pois é un pouco como o mar, non? Que vai, volve, vai, ás veces está máis cabreado, non? Hai máis movimento das ondas e outras veces deixanos un pouquiño máis. E penso que é un pouco que segue o ritmo do mar o libro. Pode ser. As cartas que claro, tamén son reflexo da época, porque efectivamente esta relación epistolar acae moi ben con esa persoa que está na emigración, ese correo de ultramar que non ten resposta, que é aí constante, pero que case parece para ela un método de autoaxuda, casi é un hábito que axuda a ela a manterse en pé, prácticamente, porque moito feedback non ten. Non. Ou non parece que teña. Non parece, penso que a principio non se sabe moi ben quen é, non? Non, hai dúbidas, eu dubidei se eran amantes e, que pasaba por aí. Bueno, penso que tamén ela vai descubrindo quen é, non? Vai se dando de conta de que o que sinte por esta persoa e que podería ter pasado tamén, non? Bueno, ela tamén está explorando. Dicíamos que coa escrita exploramos e aprendemos, atopamos ese sentido e agora nesta época de pandemia, penso que tamén os libros, a literatura, foron quen de deixarnos tamén atopar sentido e de atopar cousas que unían as persoas, ese sentimento de colectividade que parece que se estragaba cando tiñamos que aislarnos, illarnos, cada un nas nosas casas, e a través da literatura tamén sentimos un pouquiño máis que formamos parte dunha sociedade, non? Pois isto penso que ten que ver. A historia atravesa un par de décadas, máis ou menos, pode rematar como nos 70 aproximadamente, donde a deixas, non? Sí. Rematar outra cousa. Isto non sería posible con correo electrónico, cunha correspondencia de correos electrónicos e xa nin se digo nin cos whatsapps. Menos mal que estaban as cartas aquí para... Pois sí, porque hoxe en día facemos todo polas redes. Ao final tamén utilizamos a escrita, perdemos moito da oralidade, a través das redes sociais hoxe en día o que facemos é tamén meternos na escrita, porque dese xeito podemos contar as cousas que cada un
pensamos que cada un miramos coa nosa subxectividade. A oralidade parece que non deixa tanto facer isto, non? Ao mellor tamén por eso Marisa prefire contalo así, ela ten que contalo o seu. Dicía porque se cadra a outro tipo de mensaxería, non é tan proclive a ter esta carga de profundidade. Se cadra. Claro, escribir as cartas pola noite no seu cuarto é íntimo, sí. Os libros son elo entre personaxes nesta novela, son motor de acción, son táboa de salvación nesa lectura clandestina, solitaria e nocturna da nai, son unha excusa perfecta pro fillo, para outra personaxe que tamén aparece por aí, tamén actúa mediante un libro, ese negocio que se crea contra o final da novela, e que non quero contar todo porque como está todo tan ben dosificado que non quero anticipar porque as cousas parecen dunha maneira e despois acaban sendo doutra, entón teño que ir así como con moita cautela. Pero sí, os libros, a lectura están sempre presentes aquí, de táboa de salvación. É un elemento moi común en distintas partes da novela, dende logo. Penso que tamén ocupan un lugar importante na miña vida os libros, como ese xeito de atopar o sentido, de explorar, de aprender, de conectar cos valores que temos todos, destes valores colectivos dos que falábamos, e tamén se emprega deste xeito nas distintas partes. Sí, para... Ti dedicaste profesionalmente a publicidade, a creatividade, entón, ao final, a imaxe, pero recurres aos libros. A mí chamou a atención iso, que fora precisamente aí onde catalizaras todas as boas sensacións da novela. Pois sí, porque penso que a publicidade non é un xeito de comunicar, de algún xeito de xerar esas necesidades nas persoas, ese poder, non sei, ese poder das cousas que saen así, temos que sorprendernos e que abrir os ollos. A publicidade é un xeito de comunicación moi diferente á narrativa, non? De verdade que para min escribir unha novela foi un xeito de ollar as cousas dun xeito distinto, que é un xeito que é moi afeito, moi propio. Penso que os escritores somos unhas persoas moi curiosas e que gustanos, isto está moi relacionado coa creatividade, gustanos ver as cousas dende distintas posicións, somos moi analíticos e dende logo que isto nunha novela penso que é moi necesario para poder empatizar. Ao final tamén, cando escribimos, tentamos empatizar cos lectores, e para iso compre porse no lugar dos protagonistas da novela. E iso é algo que eu fago todo o tempo, ese mirar dun xeito distinto, e para poder tamén empatizar e agradar, a novela permitiu-mo. Por que te vas a un enfrontamento entre clases sociais? É dicir, por que aparece? É propio da época, non? Propio da época, que cousas, vaya. Pero, por que recurres precisamente a ese rasgo, non? Social? Pois porque penso que a igualdade, así dun xeito amplo, é un valor que ten que estar sí ou sí, xa neste século XXI no que estamos, ten que estar sí ou sí, e penso que este é un dos valores que están máis presentes na novela, o da igualdade e o da liberdade. O humanismo é para min moi importante, eu sempre son unha persoa moi de valores, e o valor da igualdade en contra desas diferenzas que
se vivimos nunha democracia, non? Pois o tema das diferencias pois ten que quedar de vez, non, afastado. E as mulleres penso que necesitamos moitas voces, non? Que potencien isto. E os homes tamén compren desta necesidade, non? Sería moito mellor para todos que traballásemos, que nos comportásemos e que colaborásemos. É un tema de riqueza. Os equipos diverxentes, os equipos conformados por persoas que pensamos diferente, son moitísimo máis productivos, máis creativos, máis enriquecedores. Por iso é un valor que está aquí, a igualdade. Non imos dicir como acaba a novela, pero como vimos falar tamén da esperanza con Rivas, hai esperanza na novela. Hai. Penso que é unha novela optimista, non? Aínda que polo medio hai algún pequeno drama. Custa chegar, pero... Pero sí que, vamos, dende logo, eu cando escribín, na miña mente, tentei deixar un final aberto, non? Un pouco para criterio do lectorado que elixira, pero dende logo que para min é optimista, sempre ten que haber esperanza, senón, que facemos? O que sí é un pouco gamberra, porque presentas unhas situacións que despois dis, pero non era que vas cambiando as tornas moi sorprendentemente, conforme van pasando as páxinas, e un tarda así como en decatarse, non? De que está pasando? Pero esta persona non era... Aí hai cambios de moitos graos. Pode ser. O tema da provocación, non? Penso que ao final, para non aburrirnos na vida, non é importante as artes, e as artes son provocación, non? Para poder sair dese estado, desa rutina, do cotiá, que nos ten cegos moitas veces, non? E para iso é un xeito de sair, é a provocación. É algo que eu tamén, así como esa mirada curiosa que a veces digo de cotilla, porque eso é máis divertido, máis provocador, non? Pois tanto a mirada como a provocación son dous elementos que penso que son importantes na escrita, dende logo. Bueno, dende logo, para a narración dun misterio, inda que sexa un misterio familiar, íntimo e persoal, pois, vamos, sí que sabes poñelo quente, vaya. Bueno, penso, todas as persoas, todas as familias, ao longo dos tempos, pois, herdamos misterios, non? De xeración en xeración hai cousas que non sabemos, que ocultamos e que, sen embargo, sempre queda aí algo que sabemos que algo está a pasar, non? Que non sabemos toda a verdade. Moitas veces isto levanos a tomar decisións erradas, non? Porque non sabemos as verdades por vergoña, non sei, por moitos temas de prexuizos, de medos tamén, de medos sociais, non? Que falaba tamén antes Manuel, non? Dos medos que nos bloquean, que pois sí, tamén hai que aquí ese ingrediente. Sí, claro, esta personaxe que realmente unha chega a compadecerse, pero esta muller como non... Claro, estamos vendo agora, pero esta muller como non... Eu tampouco sabía na principio. Non, pero esta muller, cando lle chega o momento no que ela síntese afouta, non? Cando ela se dá de conta realmente de que experta, non? De algún xeito, cando ela experta, entón sí que aí non a para ninguén. E de feito, fixo moitas cousas que non contaba con facer na súa vida, que case que ela non as sabía, ou que non sabía ela. Pero penso que as mulleres ás veces deixámonos levar, non? Tamén estamos afeitas a iso, non? A moitas veces a educación tradicional, pois fainos adoitar unhas actitudes moi sumisas, non?
E a educación ten moito que ver con isto, non? Pero, por iso, insisto, neste século no que estamos xa é o momento de que despertemos todas e todos e que podamos ser libres, non? Para poder realizarnos todos. A contorna xeográfica en que se ubica é unha vila pequena cerca de Vigo, aludes a esa foz, non? Sí, está ficcionada, hai moitas cousas que non concordan coa realidade, pero sí que hai moitísimas outras que sí. Ademais, como dicíamos, é unha novela costumbrista que fala tamén dos costumes e das cousas que pasaban, pois hai sitios que están perfectamente, podense identificar perfectamente. Está realmente o Valmiñor, non? A zona de Gondomar, coa súa igrexa de San Benito, as escolas Proval, financiadas tamén, que disto non falamos, polos emigrados que estaban nas Américas, e non querían que as xentes que se quedaban en Galicia non estiveran instruídas, tiveran que viaxar como analfabetos, como viaxaba moita xente. Despois ali as oportunidades lóxicamente non eran as mesmas, non? Entón, isto tamén vese reflexado nesas escolas, na foz do Valmiñor, na baía de Praia América, das áreas douradas, que sí, hai moitos sitios claramente identificados, pero penso que tamén esta mesma situación, esta mesma trama podría darse en moitas outras vilas galegas próximas ao mar, porque aquí está claro que tamén está o mar moito nas vidas das familias, non? Pero, sí, tanto... Por iso penso que en parte contemporánea, non? Aínda que estamos a falar destes anos, non? Dos 50, dos 60, pero moitas cousas das que pasaban ali, case que as temos hoxe en día. Non evolucionamos tanto moitos aspectos necesarios. Que estás escribindo agora? Pois agora estou a rematar unha novela cunha mirada tamén moi feminista. Estou aí a terminar este traballo e xa empezando outra máis, tamén esperanzadora, espero. Agora xa non hai volta atrás, Elba, xa atravesache o espello. Penso que si unha vez que te metes nisto, pois despois é difícil aparcalo. Pois volveremos a vernos. Moitísimas grazas por nos acompañar e por nos desvelar tantas cousas que non sabíamos. Grazas por acompañarnos. Moitísimas grazas a vos. Grazas a todos e a todas. Mario Maggio al centro del palco tra poco griderà una frase. Lo bailo porque vosotros existís. Los bailadores ponían su técnica al servicio del mensaje. That is different.
from one time to another, what is seen. Agent Chopper is copper, is couple, is two couple, oyster couple, is the chopper, hitch cake, hitch couple. Dans la nuit du 6 avril 1994. Comment vous voyez qu'il est né? Buenas tardes, vamos a celebrar el juicio a Hamlet. Es un juicio cuya decisión corresponde al Tribunal del Jurado. Entra en el cuarto de baño y encuentra a Claudio de alguna manera. Antes de entrar en la habitación, ¿recuerda usted haber visto a ese, a Claudio? ¿Cuánta gente tenía en la casa? ¿Usted recuerda a esas? Sí. ¿Usted se había casado en el anterior? ¿Cuál era la opinión de Polonio por parte de Hamlet? Enganímou un home, contaba a miña aboa, iba cruzando o pueblo con os papeles na mão abanicándose. Co tempo chamaron lo comía. Más hemos frito un pouco de tociño, está el agua a calentar, o que tarde en calentar esta mañana a las 5 horas, queremos acabar. Non é tociño, é tofu entrefregado. Esto é contexto introductorio, me estamos apartados aí de... Bueno, creo que non nos apartamos. Esto es Mirabeo, y en Mirabeo hacemos un montón de cosas. Somos una agencia de vídeo, una productora o una fábrica audiovisual. Llámalo como quieras, pero aquí hacemos contenidos muy guapos. Llevamos un montón de tiempo trabajando con las empresas más top que conocemos, haciendo que tu mensaje impresione a tus clientes. Somos una factoría de innovación audiovisual y
¿Y esto qué quiere decir? Life moves pretty fast. Que estamos atentos a lo que se cuece en el sector. You don't stop and look around once in a while. Y sabemos cómo sacar partido del entorno digital. You could miss it. Somos una empresa de talento joven. Te ofrecemos técnica y creatividad para que tu mensaje llegue hasta el infinito y más allá. Trabajamos mano a mano con nuestros clientes para conseguir soluciones innovadoras que marquen la diferencia. Streaming de contenidos en HD y 4K, diseño de galas, creatividad para eventos, publicidad interactiva, realidad virtual. Te ofrecemos soluciones creativas para hacer que tu marca brille con luz propia. Nos gusta comunicarnos y entender a nuestros clientes, siempre con una sonrisa. Sabiendo todo esto, ¿vas a irte con otros? No esperes más. Si quieres contar tu idea con estilo, Mirabeo. Confiamos en las ideas. Macho, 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 se un macho ti queres ser, vou te ensinar como has facer. Primeiro vai un repaso físico, despois iremos ao metafísico. Pelo curto, fronte ancha, hombros fortes, cadera estreita. Gestos claros, definidos, específicos. Construcción de un pene, construcción de un pene, construcción de un pene. Eu paso, eu non quero ter un pene. Mira cómo baila o pene, mira que presenza tiene. Mira cómo baila o pene, mira que presenza tiene. Macho en sociedade, a segunda parte. Macho en sociedade, a segunda parte. Macho está ricado, ten os ovos delicados. Necesita estar aireado, expande o corpo en todo lado. Macho erudito, sabe todo que non sabes. Dá leccións, explica cousas, cala bocas. Un macho lindezas piropeas sen cesar. Pero que guapa isto carne sen ninguén de preguntar. Macho galante o Arturo Fernández. Pasa chatina, senta chatina. Se un macho ti queres ser, vou te ensinar como has facer. Primeiro vai un repaso físico, despois iremos ao metafísico. Se un macho ti queres ser, vou te ensinar como has facer. Primeiro vai un repaso físico, despois iremos ao metafísico. Se un macho ti queres ser, vou te ensinar como has facer. Cae a neve. Cae a maina indiferente sobre o chan xeado, sobre os sombreiros entumecidos do home solitario. Aos poucos, sen que el se decate, amorease no seu lombo espido, marcando a pel rosada con un goteo rítmico e casi inaudible, arroupando-a coa friaxe máis intensa, esa que morde a carne e devora a alma. Cae a neve, cae como se non pesase, como se esas folerpas diminutas non tivesen presa por chegar ao seu destino e desaparecer fundidas no chan sen mácula. O home solitario non pode deixar de observalas a flotaren no ar dese inverno infinito e pensa que a elle acontece o mesmo. Que agora que está no cumio xa de decembro, xa non sente aquela ansiedade urxente de cando chegou.
Hay muchos que piensan, de forma más o menos consciente, que todo extranjero es un enemigo. En la mayoría de los casos, esta convicción yace en el fondo de las almas como una infección latente, pero cuando se convierte en la premisa fundamental de un sistema de pensamiento, entonces, al final de la cadena está el lager, el campo. El campo de refugiados, de desplazados, de tránsito, de trabajo, de internamiento, de reclusión. El campo de concentración. El campo de exterminio. Aquí, aunque no lo parezca, es el lugar de un campo de exterminio. La mirada del testigo ve y desvela lo que el ojo del ciudadano contemporáneo no sospecha. Que nuestro presente está construido sobre cadáveres y escombros, sobre los vencidos de la historia. Ola, boas. O meu nome é Ricardo Carballo Calero. Acabo de facer os 110 anos e a Real Academia Galega por fin decidiu dedicarme ao Día das Letras coincidindo co 30 aniversario da miña morte. Este é o escritorio no que pasei media vida traballando e con esta bella máquina escribín algunhas das miñas obras. Como hai xente neste país que se espanta cando os mortos falamos, voulle deixar o meu sitio a algunhas persoas que saben moito sobre min para que sexan elas as que vos conten a miña historia. Galeguista. Para min o término é filólogo. Único. Honestidade. Compromiso. Independente. Profesor. Galego cabal. Lutador. Independente. Poeta. Galiza. O galego ou é galego portugués ou é galego castelán.
Benvidas e benvidos a este espazo cultural do Concello de Pontevedra. Por favor, accedan ao recinto e ocupen a butaca asignada de xeito escalonado e seguindo en todo momento as indicacións do persoal de sala. Eviten ocupar as zonas de tránsito para non formar aglomeracións. Por recomendación das autoridades sanitarias e para garantir o benestar de todas e todos, non está permitido permanecer no recinto sen usar máscara. Por favor, empreguen os aseos con responsabilidade e sempre cando sexa imprescindible. Moitas grazas.
vostedes coñecen alguén que morrera de poesía? Ou escoitaron algún caso por aí falar de alguén que morrera de poesía? Eu non sei, pero Lucía Aldao e María Lado, ou o que é o mesmo, Aldao Lado, aseguran que non, que ninguén morreu de poesía. E vannoslo deixar ben clariño, con moito humor e, sobre todo, con poesía, claro. Elas abren este último bloque deste sábado da Culturgal, que logo, máis tarde, pechará Arantxa Portavales. Ela trae o libro Historias de Mentes, da editorial Bululú. E terá unha pequena charla cunha grande xornalista a que lle queremos moito na Culturgal, de Onda Cero, Susana Pedreira. Nos vémonos mañá, grazas por asistir, tanto os que estades aquí presencialmente como os que nos estades vendo a través da rede, e con elas vos deixo. Graciñas. Cando as laranxas vestían de futbolistas. Cando Kobe era un can e Curro seica un paxaro. Cando os nosos pais aínda vivían iluminados pola música. Cando poñíamos as chaquetas dos nosos pais para escoitar Nirvana. Cando os lagartos abrirían moito a boca. Cando pasábamos a tarde o coidado dun xabarín. Cando enjulían aqueles ratos branquísimos. Buscando as 7 bolas do dragón. Cando tiñamos 2 cabalos, pero soñábamos cun coche fantástico. Cando o Peugeot 505, pero quen nos dese un DeLorean. Cando os raíces facían ruido ao pé da nosa cama. Cando eu xuraba que vira o negro no corredor. E cando xa estabas na casa polo Nadal. Cando o 1 de xaneiro existía. Cando Suiza estaba tan preto como para ir en taxi. E os de Bilbao volvían polo verán á aldea dicindo: que maravilla, en Galicia nos escucha unha bomba, oye. Xamalele, xamalá. Non, non, non todo é o que parece, amigo. Ai, cando sabías que a túa aldea era xenial. Cando aínda non sabías que a túa aldea era xenial. Cando camiñaba o mundo sobre os zapatos de papá. Arredor da saia de mamá. Cando as caricias da aboa xa pedían terra. E aínda non había que coidar a ninguén. Cando a morte era unha velliña de cera na caixa de luito nunha casa sempre distante. Cando o guai era coñecer a porteiros de discoteca e non a médicos do hospital. Cando viaxábamos na parte de atrás. E aprendíamos xeografía grazas ás matrículas. Cando nos tatuábamos con curicromo. Cando as calcomanías provocaban cancro. E tiñamos bigotes de leche, cacao, avellanas e azúcar. Cando na porta dos coles regalaban caramelos con droga, seica. Cando todos os cans eran Toby ou Laica, Laiquiña. Cando podías mercar na feira un pitiño fucsia ou azul. E soñabas cun casio polo comunión. Iso aínda vale hoxe. Cando nos deitaba Casimiro e espiaba os 2 rombos polas rejandixas das portas. Cando inexplicablemente triunfou aquilo de no puido Harl. Cando Emanuel. Cando entornábamos os ollos diante do Canal Plus. Cando JR. E Oliver Atom, e Benji Price. E Ben-Hur. E Pretty Woman. E Atari. E Game Boy. Cando non tiñamos chaquetas, tiñamos samarras. E tampouco tiñamos plumíferos. No meu barrio tiñamos espumíferos. E non había tenises, todo eran esas coreanas. J. Hyber, Reebok The Pump. Cando o microondas era o futuro. E flipabas cun teléfono sen arames. Beta, Tigretón, Mirinda, Colayet. VHS, Pantera Rosa, Cherry Coke, Pirulo Tropical. Cando parchís, chis, chis. Cando Bonbon Chip. E Mayra Homesquén aínda era algén. E pola rúa confundían o meu pai con Jordi Estadella. Cando Android nada máis que era o robot ese da Guerra das Galaxias. E Apple unha triste mazá. Cando éramos libres. Da man da nosa nai. E pensábamos que nunca, nunca rematarían os 80. Os 90. Moitas grazas. Ben, boas tardes a todas e a todos os que estades aquí con nos presencialmente. Tamén boas tardes ás persoas que estades en zapatillas de bate de casa. Na casa me refiro, non aquí, que aquí haberá gente tamén en zapatillas. Somos Lucía Aldao e María Lado e viñemos a presentar hoxe o noso primeiro libro como Aldao Lado. Déxame contar unha cousa. Bueno, a ver, perdón, fui un pouco... conta, perdona que che moleste a presentación do noso libro. É moi guai estar hoxe aquí no Culturgal, é moi guai que se nos ocorrese facer esta historia e a acollida que está tendo e todo iso, pero falemos do realmente importante que pasou hoxe. Hoxe saímos no crucigrama de La Voz de Galicia. Efectivamente.
Efectivamente, no crucigrama que fai Darío Xancabana. Un nuevo techo de mandamos cristal. un saludo dende aquí, un saludo, Darío. Éramos a segunda definición de 4 vertical. Sí, a segunda definición de 4 vertical, efectivamente. Bueno, xa non podemos marchar e morrer. Adiós, amiga. Sí, estamos esperando que... Vamos, xa fomos ao lugar, salimos no crucigrama de Darío Xancabana. Sí, O seguinte vai ser que nos den un Princesa de Asturias. Atacoume agora este pensamento porque hoxe chamoume pola mañá unha tía miña que é así adicta aos crucigramas e díxome, mira, ben sabes que eu fago todos os días crucigramas. Eu, sí, ben sei, tía, ben sei. E sempre dejo el de gallego para el día siguiente. Eu, sí, tía, tamén o sei. E vi que aparecíais allí, 4 vertical. E efectivamente, aí estamos Aldaolado en versión crucigrama. Estamos moi contentas por esta carallada. Gracias. Ben, estamos tan contentas que decidimos vir a presentar o noso primeiro libro como Aldaolado. Perdona que retome esta movida. Que se chama Ninguén morreu de ler poesía. Temos a certeza de escribila así, pero de lela creemos que non morreu ninguén. Non nos consta. Viñemos a contarvos un pouco de que vai o libro. Sí. Tendes gana de sabelo, non? Bueno, sí, verdad? Non sodes un público para ir ao circo, Pero non pasa nada, non pasa nada. Vos seguid aí na vosa pasividade sin contestar. Ben, nós o que queríamos a hora de facer este libro era pois intentar trasladar un pouquiño esa fórmula... Ai, afojo, que a mascarilla gustoume ao principio, pero ahora afójame un pouco. Era trasladar un pouco esa fórmula Aldaolado, que non sei se as presentes estuvestes algunha vez nun recital noso, pero bueno, é un recital así que combina a música, a oralidade e o recitado de poemas, non? Entón, quixemos intentar trasladar esa formuliña ao libro, conscientes de que supoñía de que había certa perda e certa carencia, pero, bueno, quedamos así contentas, non? Porque si no libro hai música trasladada ao papel, trasladamos tamén eses speech nosos, ese que tiran moito da improvisación, das nosas historias, as historias que dan pe aos poemas, pois aí están trasladadas tamén ao libro, e como non tamén hai poesía, claro. Ben, pretendíamos que o libro fose, efectivamente, un souvenir de Aldaolado, un Steven en Aldaolado, e trouxenche este libro. Entonces, como di Lu, toda esa estructura que ten un espectáculo Aldaolado está aquí metida no libro, non? Entón, hai partes que funcionan como eses números que nos, como esas partes que nos, cando facemos a escaleta antes de cada espectáculo, metemos sempre en Aldaolado. Despois ten unha peculiaridade que eu vou falar do libro como se nunca o vírades, aínda que sabemos que o tendes todas. Ten unha peculiaridade que está escrito en 2 cores, porque está escrito a 2 voces, e dende Xerais, que é que no publica, foron moi amables de poder trasladar ese xogo ao papel, entonces podes máis ou menos visualizar e pode darche así na cabeza cando estás lendo que estamos falando as dúas. E tanto nas historietas que contamos antes dos números, antes ou despois, que funcionan como as presentacións que facemos nos directos, como despois nos xogos ou nos poemas como este co que comenzamos, que é un poema escrito a dúas mans, bueno, a 4, non sei como se di, escrito entre as dúas. Tamén está escrito a 2 cores para que vexas que unha parte fala unha e outra parte fala outra. Entón recolle así un pouco de todo. Non sei se están os números máis míticos ou menos míticos, pero están moitas das cousas que adoitamos facer e que pensamos que eran representativas do que nos facemos. E alén diso, na parte dos textos, digamos, de creación individual, pois hai unha pequena antoloxía de textos de Lu e textos meus, que son máis ou menos os textos que últimamente estamos lendo durante os recitais. Últimamente non, que nos levamos traballando xuntas en Aldaolado 15 anos, entón sí que foron textos, no caso de María sí que hai textos máis actuais, e no meu caso tirei así de textos máis vellos que empregábamos ao principio, naqueles primeiros bolos do ano 2005, 2006, 2007, esa época. Hai unha parte tamén no libro que é máis interesante. Sí, que para nós no directo é unha parte moi importante. Ademais é unha parte que agora na actualidade botamos moito de menos porque é algo que xa non podemos facer ou casi nunca podemos facer, que é a interacción co público. Nos intentamos sempre facer partícipe o público que ven aos recitais de Aldaolado pois do que ali acontece. Sí.
Vou facer un inciso, só para explicar isto, que temos dúas maneiras de interactuar co público clásicas, digamos, en Aldao ao lado. Despois, a según o día, vanse nos ocorrendo diferentes tonterías, entón vámolas probando así, pero as dúas maneiras clásicas son facer algún xogo co público, darlle algún agasallo, por exemplo, de agasallos míticos Aldao ao lado estaban as brajas da sorte Aldao ao lado. Ai, sí. Que eran unhas brajas marca Priorité. Nunca máis as volvín a encontrar. Eran unhas bragas que tiña María... Quero saludar a empresa Priorité. Gustabanme moito aquelas brajas. Priorité, que non me intimísimi, Priorité, son todos moi bonitos nomes das bragas. Cando chegábamos a un sitio a facer un bolo, e María metía a chave para abrir o maleteiro e coller a guitarra, eu sempre me fixaba e sempre lle veía as bragas, non que eran as bragas Priorité. Cando as bragas eran Priorité, perdón, que non sempre as traía, que tiñas 5 ou 6, sí, de cando lavabas, claro. O bolo salía guai. Entón, eu cando era aparcar o coche, abrir o maletero e ver que María non traía as bragas Priorité, e a min xa me entraba a mala. Xa dicía, hoxe non vai salir guai porque non traes as bragas Priorité, que che dixen tal. Entón, acabamos, cando as bragas xa non facían a función de braga, cando daban vergonza e non valían para si che pasaba algo, sabes? Nese momento... Solo podes poñer na casa, que non podes salir con elas porque se che pasa algo. Entón, como nos daba moita pena, que eran así xa unha especie de amuleto, non? Que fixemos? Enmarcalas, regalarllas a alguén que o merecese do público. Entón... Sí, estuvemos un ano regalando brajas Priorité, en realidade eu só tiña 3. Entonces, regalamos as 2 primeiras, e despois fomos regalando outras brajas pataconeras que eu tiña. Pero fixémolas pasar por brajas da suerte Aldao ao lado igualmente. Sí, a xente... Vivimos nunha ocasión, en un bolo en Santiago, alguén gañou as bragas Priorité, e despois unha tipa de festa nun garito, pagoulle 20 pavos o tipo que os gañara para leválas a ela. Entón traficaba, un tráfico de bragas de María Lado, non? Que era así como unha cousa moi bonita, un tráfico de bragas en Santiago de Compostela, de bragas de María Lado. Entón hai xente, por Galicia adiante, fora nunca... No estranxeiro nunca repartimos bragas, non? No, porque xa é bastante difícil de explicar todo isto fora de Galicia como para andar cas brajas. Hai xente que ten bragas enmarcadas, colgadas no salón e nos parece así como unha cousa moi bonita e vos animamos a enmarcar bragas importantes, e non calquera braga importante. O seguinte paso. Despois, outra temporada tamén regalaba, bueno, algunhas veces regalábamos os nosos orixinais. Os orixinais eran... Lucía ten a típica... carpeta de guitarrista de catequese, donde leva os poemas, aínda que teñamos libro, ela dalle igual ter libro publicado, ela sigue levando aquelas follas sueltas, é moi aforradora, hasta que se farangullan non as cambia. Entón, houve unha temporada que nos dedicamos a regalalas para ter unha boa excusa para cambialas dunha puñetera vez. Luciña é tan axeitada que non as volviu a imprimir, fotocopiounas. Aqueles folios cotrosos nos fotocopiando, pero bueno, polo menos tiñamos as fotos. Entón íbamos regalando os orixinais Aldao ao lado, que eran uns folios que daban lástima, eran como uns apuntes de primeiro carreira. Era horrible. Recordo que unha vez tamén en Santiago regaláramos bueno, non era original, era a fotocopia original pola que liamos o poema unha versión que facemos, unha traducción do Lingua Proletaria do meu pobo, de Celso Emilio, e claro, era unha folla tan baqueteada, tiña tanta roña, marcas de bebida, era noxenta. E marcámola, e aparte, o final que cambiábamos, que adaptábamos o último verso, o lugar onde recitábamos, tiñamos, pois, igual había... Sí, estaba escrito en posturas imposibles. Claro, había 200 versos diferentes, pois había verso para Rianxo, verso para Barbadas e verso para Trasanquelos. E rimar con Barbadas non é fácil, Ben, tamén, últimamente, o que estábamos facendo para agasallar o público eran os versos magnéticos Aldao ao lado, que compramos unhas planchas magnéticas de folio magnético sobre as que se pode escribir, e ali escribíamos uns poucos versos de Lu e uns poucos versos meus, recortábamos, metíamos nun bote e dábamos a alguén que ganase algo, pedíamos diferentes cousas. Ese é o regalo que máis temos. E iso está trasladado ao libro, porque nas últimas follas do libro, que este é o bonito do libro, o de antes non vale moito, pero o bonito do libro, o de antes vale o xusto, pero o bonito do libro é que ti ao final podes recortar os versos Aldao ao lado e facer os teus propios poemas dadaístas. Bueno, en realidade tamén tens que fotocopialos e cortalos, porque non
alcanzamos a comprender porque os imprimiron a doble páxina. Sí, telos que fotocopiar, pero se se supón moito esforzo, podelos copiar a man ou pedirnos 50 céntimos que chos damos, non hai fallo, vale? Mando chos eu nunha fotocopia cotrosa, que teño moitas. Que non quede ninguén sen facelo o poema dada isto por 50 céntimos. E despois está a nosa parte preferida do libro, que é un dos grandes, así, dos xogos que máis nos mola facer, para que a peña gane os versos, que xa que nos recitais abrimos o noso corazonsiño, contamos todas as nosas miserias, estas tonterías que estamos contando aquí e outras moito peores, xa que nos facemos eso, sempre lle pedimos ao público, ou casi sempre, que abran os seus corazonsiños e nos conten as súas miserias. Sí, que nos paguen ca mesma moeda, non nos estamos ali soltándonos o desfile de miserias e de intimidades, unhas máis certas que outras, pero bueno, aí estamos, entón que lle pedimos ao público que fagan tamén o mesmo. Como lle pedimos isto ao público? Pois convidándos a que nos manden un WhatsApp dicindo que fan... Ou SMS, porque a veces temos público que vive ainda nos 90. Telegram tamén. Contándonos que fan cando ninguén as ve ou que tolemias fixeron por amor. Sí, esas son as dúas temáticas principais, dependendo do espectáculo. Ou mandar un WhatsApp que comence dicindo eu cando ninguén me ve, ou mandar un WhatsApp que comence dicindo eu por amor. Entón, decidimos que eso era tan importante porque gran parte da beleza de Aldao Lado é o público, por non dicir toda a beleza de Aldao Lado é o público, ese público riquiño participativo que temos, que está tan mal como a nós para decidir vir a ver un recital de poesía, entón pensamos que tiñan que estar no libro. E decidimos coller aquelas mensaxes, por supuesto, sin dicir de quen son, e poñelas facer unha escolma das mellores mensaxes que recibimos, e ese vai ser o seguinte poema que leamos. Sí. O truqui que hai detrás disto, pois que eu non borro o meu historial de WhatsApp de 2014. Entón, o meu móvil nunca funciona, porque tanto teño que compre un pepino de móvil novo, que teño aí kilómetros e kilómetros de WhatsApps, e entón, bueno, pois para... Que é o bonito de que Lucía nunca borre nada deso? Que ás veces ocorre, por exemplo... Podo revivir relacións enteiras gracias a iso. Día por día, hora por hora, ataque de pasión e fracaso, todo lo podo revivir. Pero ás veces ocorre, xa nos ten pasado, que nos chaman, ponte por acaso, unha directora dun instituto, para que vayamos recitar ali ao seu instituto. Entón a directora chama e dille, son fulana de tal. E Lucía dille, no, xa sei quen eres, e sei o que fixeches por amor, porque teño ali... Mira, as tonterías que me mandaches. A cantidade de veces que recibo un WhatsApp de alguén que me di, hola, son técnica de cultura do Concello de non sei donde, tal, quería falar con vos ou en defecto ca vosa produtora para ver se podemos pechar unha data, tal, todo superprofesional, e antes diso pon, eu por amor, unha burrada, sabes? E eu, boa, que guai, e eu, sí, e seguidamente fago unha captura, envíolle, en plan, xa sei quen és. Ai, que vergoña, pensei que as borrabas. E eu, sí, polo carallo. Entón, creo que podemos facer nos mesmas unha escolma da escolma. Como, perdón? Podemos facer nos mesmas unha lectura que sexa unha escolma da escolma. Facemos unha escolma da escolma? Vale. A vos que tal vos parece? Sí. Menos mal, que hai 2 ou 3 personas que teñen vos aí detrás da máscara. E que agora todo é super frío, temos que interpelar ao público, porque agora como non vos vemos las caras, e hai xente que xa non se rico os ollos, que xa... E aparte que as máscaras todos nos parecedes outras personas. De feito, levamos un anaco pensando que está Neira Vilas entre o público. Sí, ao chegar pensamos que estaba Neira Vilas entre o público. Sí. Plan, está Neira Vilas, sí, está Neira Vilas, efectivamente. Que sería moi bonito que estivese Neira Vilas. Bueno, que conste que outro día en Lugo tivemos entre o público, un público actualizado, público pandémico. Acordaste que era unha señora que de todo o que estábamos falando dicía, sí, que era, non se exprese tanto, señora. Sabe, que íbamos en plan, claro, ahora fastidiado porque non ves aí guai a ración da xente, sí que se sinte caloriña e bo feedback e estas cousas moitas veces, claro que sí, non pasa nada por levar as mascarillas, pero, joder, afogo un pouco. Sí, na trajes. E, perdón, é que respiro e veme pa dentro. É unha sensación. E esta señora pois actualizouse, renovouse como público, non? Dixo, no, comentaba, renovouse volvendo ao pasado, non? Que era aquel público que comentaba as películas. Pois ela tamén renovouse volvendo ao pasado. Ás veces mirar ao pasado é a mellor renovación. Dállele aí, que nos van dar as 9:30. Mira, temos o coche no parque máis caro de Pontevedra. O primeiro verso... O
O primeiro verso co que empezamos esta sección era, recordo, era dun bolo daquel sitio tan guai que había en Vigo, en Lavadores, era, acordaste, como se chamaba? Bar, no, era un espazo, un rollo autoxestionado maravilloso. Esta rapaza confesounos o seguinte: eu, cando ninguén me ve, escóndolle ventolín o meu mozo porque me pon a cen escoitar como vai afogando, porque lle ten alerxia ás miñas gatas. O sea, temos o público máis cucaracha del universo. Pois esta tipa e o mozo ali, o mozo flipando, en plan, en serio. Sí, o mozo acababa de descubrilo. A peña daslle media cerveza e un pouco de poesía e desbarran. E desbarran, efectivamente. Pois a mí tócame por amor. Eu, por amor, perdín de viaxar a Islandia por quedar encerrado no baño dun after. Isto así, sin máis explicación. Así. Que logo nós só lle pedimos contas a quen jana, que entonces ten o seu minuto para explicalo, pero o resto queda así. Mira, o que vos vou ler agora é de alguén que gañou. E de alguén... Esta foi brutal. A confesión foi esta. Eu, cando ninguén me ve, métome unhas bolas chinas. E gústame tanto que me esquezo delas. O sea, en plan, afaise o prazer e aquí me las den todas. E en máis dunha ocasión acabo de festa con elas dentro. Claro, faz vida normal, vas á carnicería cas bolas chinas, vas depois quedas de festa xa. O divertido é... E que sales? Como? Que sales de festa cas chuletas? Cantas veces cheguei a casa a 6 da mañá ca bolsa de Eroski. En máis dunha ocasión acabo de festa con elas dentro. O divertido é se triunfas cun descoñecido a ver como llo explicas. Claro, nos pareceunos unha cousa demencial, non? E así moi divertida. Entón dixemos, bueno, queremos darlle o premio a risco de que non se atrevas a ir aquí a dar a cara a persoa que dixo que cando ninguén a ve metes unhas bolas chinas, E aí xa la tipa contentísima, super orgullosa da súa fechoría, que me parece maravilloso, e contou ali 4 burradas máis. Bueno, dali a un par de semanas chegamos a un instituto de cerca de Coruña e ven a Bedel e dinos, bueno, vai vir agora a xefa de estudios recibirvos. ¿Quién era? Entre di, ai, eu son moi famosa que vos vexo moitas veces. Nos xa o sabemos, xa. E parecenos así maravilloso. E era cando nos vexe nos di, hola, sei la de las bolas chinas. No, sí, xa. Este é unha gran confesión que nos fixeron, creo que en Ourense, unha rapaza que nos dixo que eu, por amor, teño un moucho e unha coruxa no congelador. Están etiquetados por miña sogra como pájaro 1 e pájaro 2. E esta era unha que a parella dela era veterinario, entón tiña que estudiar os cadáveres dos bichos, entón congelábaos para cando fixeran falta. E a sogra, con moita inteligencia, puxolle, como non sabías claramente que pájaro era, puxolle pájaro 1 e pájaro 2 para que nunca foran para o caldo. Caldo de moucho, unha cousa. Pareceunos moi bonito, pareceunos do mellor que se pode facer por amor. Estou buscando unha... Veña, 2 máis e nos vamos. A ver, esta dun tipo que puxo, eu cando ninguén me ve e vou a unha foliada e coincido no baño neses de mexar de pé con Manuel Rivas. E mirando para o seu tal, dígolle, que? O lápis do carpinteiro. Para xente chalada que vai aos recitais de poesía. Ben, eu creo que xa para rematar vou ler esta que sempre me gustou. Eu, por amor, enviei unha carta de amor lésbico a Chenoa. Eu non sabía que era amor lésbico, porque eu tiña 8 anos. Que bonito. Ai, eu cando ninguén me ve busco bebés no lixo, como os que saen no telexornal. Ben, non podemos, creo que temos que marchar, Temos que marchar, perdón. Esta persona simplemente dicir que dalí a un tempo, despois deste bolo, aparecera, unha noticia deste tipo, horrible, por suposto, en Ourense. E escribiunos de novo e dixo, me acordé de vosotras. E nos, vale, gracias. Ben, este é un pouco o libro do Aldaolao, despois ten poemas serios que nos escribimos moi serio e cousas moi sesudas e de moita dor, pero lemosvos a parte divertida para que vos animedes a chejarvos o libro. Está publicado por Xerais, podedelo comprar aí na entrada. Toda esta parte fajo, porque isto é unha presentación do libro cuxa finalidade é que conosade no libro e vos dejana de compralo. Ou polo menos de fotocopialo.
Nada, despedímonos de vos, damos vos as gracias por ser un público tan riquiño, e nada máis. Moitas grazas por vir. boas noites a todos, grazas por estar nesta última conversa neste Espazo Libro aquí no Culturgal e moi boas noites, autora Arantxa Portavales. Boas noites a todos, grazas por achegarvos aquí neste Culturgal tan atípico e tan silencioso. Sí, o silencio está presente aquí e mira que ben que tamén está no teu libro, de algún modo. Imos falar de Historias de Mentes, como vedes é un libro que ademais ten unha edición moi fermosa, os que amamos os libros, que estou segura que somos todos os que estamos hoxe aquí, os que nos están vendo tamén ao outro lado, valoramos tamén moito, non? O cuidado dos libros, e esta é unha edición que eu sei que ademais Arantxa está moi orgullosa do resultado final, con ilustracións de Javier Zabala,
e con moitas mentes protagonistas. Son 11 relatos, está escrito hai 4 anos, conto isto porque o conta a Arantxa, autora, o remate nos agradecementos, e a primeira curiosidade é como é o reencontro teu con iso que escribiches hai 4 anos, con todas as cousas que pasaron na túa vida como escritora nos últimos 4 anos, que aparcaches en certo modo o microrelato para centrarte na novela, e como foi o reencontro con estes 11 relatos, primeiro como lectora, porque imagino que hubo unha primeira lectura, e despois non sei se houve moita reescrita ou se chegaron agora ata nós tal e como foron concibidos. Pois houve moi pouca reescrita e ademais sí que nun primeiro momento non me recoñecín porque un vai evolucionando, non? Sí que é unha escrita moito máis inconsciente, moito máis dende dentro, con moi pouca técnica narrativa, pero é que ademais é que coido que foi o punto perfecto para este libro, non plantexeime corrixilo ou reescribilo, pero decidín que ese punto inconsciente iballe moi ben a estas historias de mentes e de mentes todo xunto, porque ao final son 11 historias que non falan da enfermidade mental, pero falan da mente das persoas, de persoas que teñen un problema, non? E ao final non me centro nese problema, senón que me centro na empatía, de sentirme, de meterme na súa mente e falar en voz delas, e esa técnica narrativa que tiña eu cando era moito máis inconsciente, porque acababa de comezar a escribir, é certo que escribí hai 3, escribindo entre Deixa a súa mensaxe e Bereza Vermella, dalle ese punto desquiciante que eu penso que atrapa ao lector dun xeito que me están transmitindo aos meus primeiros lectores, non? Sí, é que acontece iso, non? O lector sinte esa escritura automática que debeu haber, pero porque con iso que consegues é que eu me sinta dentro da mente desa persoa da que ti estás a falar, non? Realmente como poñerlle voz á mente de 11 persoas interesantes, e eu mentras lía pensaba niso, que era un exercicio pois non somente interesante, senón necesario, non? Eu imagino a ti entrando na mente destas 11 persoas coas que, en principio, non tes nada que ver, tamén a lectora pensa, non teño nada que ver, pero tal vez non quero ter nada que ver, non? Pero despois, en canto vas avanzando no relato e chegas ao final, bueno, hai moitas reflexións que tal vez non eres unha muller con un TOC, non? Pero hai reflexións que fai esa muller con TOC que tamén ti as poderías facer. Non sei cal foi máis complexa, que mente foi a máis complexa para ti, para entrar nela, e cal foi o contrario, a máis fácil. Pois sí, que quizáis a do TOC foi a máis sinxela, porque todos temos os nosos propios TOCs, non? Igual son tocs que son parvos, eu, por exemplo, teño dende o lavalouza, que ten que ir as tazas, teñen que ir sempre no mesmo sitio, ou cando me sento no avión teño que coller a bandexiña e deixar totalmente vertical, e cada un ten os seus propios tocs, pero son quen de entender alguén que os teñan, pero con toc pasoume algo moi gracioso, porque cando relín esta muller que ten esa obsesión coa limpeza, que se sente sucia todo o tempo, e de repente digo, todo o mundo me mira raro porque non son quen de coller o pomo da porta sen limpialo antes. E xusto isto leémolo nunha plena pandemia, é algo que resultaba tan irracional hai 3 anos, agora resulta máis normal, porque iso axúdame a ver a reflexión de que é normal. A sociedade marca o que é normal. Hoxe en día o anormal é abrir un pomo dunha porta sen limpiar as mans antes, non? E o máis complexo penso que foi o da hipernésica, porque pareceume algo, bueno, non hai moitos casos documentados, pero non poder esquecer, ademais, no libro está situado moi preto da enferma de Alzheimer, que é a que está esquecendo, non? E pareceume moito máis cruel non poder esquecer que esquecer, porque ao final no esquecemento non buscado sí que hai algo de alivio, pero non poder esquecer cando pasaches algo moi traumático pareceme increíble. E despois a voz do maltratador tamén me custou, porque coloqueime dentro del que sinto un maltratador, non? E ademais tentei facer un exercicio de empatía. Hai un momento en que o maltratador se dirixe ao seu terapeuta e dille, ponte no meu lugar, empatiza conmigo, é moi fácil empatizar con elas, empatiza conmigo, non? Esa voz é complicada tamén, porque custa, non? Porque o que che sae de dentro é non empatizar. Bueno, xa escoitastes varios exemplos de que mente son aquí protagonistas, unha muller que ten TOC, entre outras cousas é unha obsesa da limpeza, pero tamén está obsesionada co número 7, non? Que, por certo, despois o número 7 aparece moito tamén ao longo de outros relatos. E o 6, sí, e o 6 tamén moito. A numeroloxía. Outro é a mente dun maltratador, outro é a mente dunha muller hipernésica, que ese
non sei se dicir problema, enfermidade, non sei cal é o termo, pero ela non ten a capacidade de olvidar, non recorda absolutamente todo, ten como unha supermemoria. E outro caso, que ademais ven xusto a continuación desa muller que non consegue olvidar, é dunha muller que o contrario, comeza a padecer Alzheimer, así que se abre moito debate sobre e eu se teño que vivir unha situación desta, cal xestionaría mellor, pero realmente hai varias cousas en común, eu creo, entre as 11 mentes que aquí falan. Teñen en común que todas elas se sinten incomprendidas, non? E tamén teñen en común que todas elas viven situacións dramáticas ou traumáticas, ven como protagonistas ou ven como espectadores. Non sei se iso era intencionado ou, ao final, esa escritura automática te foi levando a situar as mentes e as persoas sempre en situacións límites. A min en que me encanta poñer os personaxes ao borde e ao límite, non? Eu penso que o meu lector sempre me está pedindo. Hai veces que a xente me di que eres moi exagerada, pero é que eu sempre digo que a miña vida é moi exagerada tamén, a vida da xente que está ao meu redor tamén o é, porque a vida, a nosa, a de todos nós, é exagerada. É así, está ao límite. Calquer cousa que eu poida contar nun libro xa pasou e pasou moito peor. En a vida real, asomámonos todos os días con arrepios. A xente dicíame cando fixen Beleza Vermella que faz facendo un asasinato, que aquí en Moraña cortaron en anacos a dúas rapazas, quero dicir, calquer cosa que este fora destas portas é moito peor do que pode estar dentro dese libro, non? E aparte que queremos que pasen cousas dentro dos libros. O drama a veces está en, non sei, está en non poder lavar as mans cando toca, e simplemente saber contalo, darlle ese punto dramático, porque todo o que pasa na nosa vida pode ser así de forte, todo depende da dimensión que lle deamos. E tamén algo que di, creo lembrar que é un maltratador, en ese momento síntese interpelada a lectora, di, a que te asusta que un tipo normal poida chegar a isto, non? Claro, somos xente normal, hai un momento en que di, sí, eu leo todo, leo Murakami Arribas, estou igual de indignado que en ti, quero políticos xustos, e dixo, que un tío normal, está falando pola miña boca, e de repente vemos o que pode facer un tío, a que asusta o que pode facer un tío normal, e que quen é normal? Esa primeira pregunta que fai Lucía no primeiro capítulo de TOC, quen di o que é normal? Por que é máis normal lavar o pelo con un champú que anuncia unha muller que di que porque ela o vale, que eu que lixo un xabón de glicerina todos os días con unha pastilla nova? Que é o normal? Vos marcades o que é normal, e o exemplo do pomo da porta é que está clarísimo, que nos estamos marcando o que é normal, non? E ademais miramos con unha terrible desconfianza o que non nos lo parece, non lle perdonamos a xente que saia do guión, non? É certo, e tampouco entendemos a enfermidade mental, non? Está moi estigmatizada. No primeiro dos relatos falas delo. Falabas ao inicio, en cando comezábamos do silencio, que é o que domina isto, e dicíache que eu tamén vi moito silencio nos relatos. Son mentes que falan, pero non sei se ti eres consciente deso, do gran protagonismo que ten o silencio. Falas moitas veces de persoas que xa non teñen comunicación entre elas, ou de persoas que sufren o seu trauma en silencio. Sí, o silencio, mira, no capítulo da illa, do que está do supervivente do accidente de avión que está só nunha illa deserta, fala de que hai un momento en que xoga o Tetris imaginariamente e necesita escoitar a musiquiña e permitirme poñer o tintarín, e cando estaba escribindo, pero que necesitamos encher o silencio porque realmente o que nos coloca ao bordo do precipicio. É un libro de silencios porque é un libro que fala de dentro de nós, non? De nós estamos moitas veces cheos de silencio tamén. E a túa mente como quedou o remate? Porque lembro cando publicaras deixa a súa mensaxe despois do sinal que comentaras, non? Nas presentacións, que quedaras moi tocada despois do desgaste emocional que supuxo dar vida a aquelas mulleres. Como quedou a túa mente despois de dar vida a estas 11? Este libro é froito de deixa a súa mensaxe. Cando remato deixa a súa mensaxe, eu quero facer Beleza Vermella. Na miña cabeza está rondando facer unha novela de círculo pechado, o que realmente foi o serme de Beleza Vermella, non? Pero non podía, porque estaba tan tocada con Marina, Sara e Viviana, que o único que podía era escribir aos poucos. Entón retomei o relato curto, cada fin de semana, algúns fins de semana que me sentaba, escribía e viñame á cabeza estas historias. As historias de mente son o froito de que eu quería escribir unha novela pero non podía porque estaba moi tocada. Eu penso que é herdeiro de deixa a súa mensaxe, porque é xente soa, xente que fala,
que fala cara a outro, cara a un terapeuta ou cara a súa propia mente, ou que está pensando no seu discurso interno. Entón, é un libro que é froito desas mensaxes do contestador, non? E quedei, bueno, algúns quedei tocada, sí, porque son libros, hai algúns algunhas persoas que leron o libro, que está empezándome a chegar o reporte, o feedback, non? E dime, que un díxome, non tiven que levantarme co corpo realmente revolto, o quedei co mal corpo. Outros dixeronme, pois a verdade é que me fixeches pensar moito, non? E que hai que reivindicar a literatura que nos fai pensar tamén, non? A que nos fai sentir, que eu son moito de sentimentos, pero tamén a que nos fai pensar. Sí, sobre todo porque ti contabas, a vida aí fora é moito máis dramática, non, do que eu podo contar aquí, pero claro, eu penso que o que nos impacta cando lemos é pensar xustamente iso, que o que estamos lendo aquí, que nos parece tan brutal, que como deixa tocada a vida dunha persoa para sempre, que iso pode ser unha realidade e que lle pode pasar a calquera. Ás veces, cando rematamos un libro, dicimos, claro, que empatizas moito, sinteste identificada, con esta xente non queres sentirte identificada, nin queres simpatizar, porque non queres pasar por lo que eles pasan, non? Pero que no fondo, vémonos en moitas das súas cousas. Non sei se ti como escritora tamén algunhas das cousas que lemos son máis reflexións de Arantxa que ese exercicio de poñerte noutra mente. Eu recoñezome moitísimas cousas. Que eu recoñezo moitas. A xente que me coñece vai me recoñecer moitas cousas, pero que ademais despois a vida sacudeume e colocoume a min ou aos meus en algunha tesitura dese libro, por desgraza, non? Por idade teño unha nai que está esquecendo ou que a súa mente xa non é o que era. Por idade coñecín xente preto de min que sufriu abusos e vin como lle marcaron. Porque a realidade está aí fora. Non coñecín a ninguén que caíra, que estivese nunha illa deserta, estivese só, pero sí coñecín a xente que padeceu moito a soidade e a nostalgia de alguén que perdeu. Ao final, todos nós, todo o que eu son e todo o que a xente que está comigo acaba dentro dun libro, non? Xa, cuidado, se teñen relación con Arantxa Portavales. Unha pregunta que lanzas no libro a reflexión, e eu esta pregunta xa a ti ven de debate, non? Despois de ler o libro coa xente coa que eu estaba. Cal é a diferencia, sei que existe, entre lealdade e fidelidade? Sí, resultei ser leal, pero non resultei ser fiel. Eu penso que a lealdade é un sentimento de comunión con unha persoa, é o teu ser, e a fidelidade, eu non sei libro, polo menos así intento explicar, é simplemente o que comúnmente se entende como fidelidade física a unha persoa, non? Para min, evidentemente, hai xente que é fiel a unha persoa, pero non é leal, porque pensa noutra, por exemplo, e hai xente que é moi leal porque sabe que sempre estará xunguida esa persoa, pero non é capaz de serlle fiel. E despois hai xente que é fiel e é leal. Todos coñecemos todos os exemplos, non? O que sí, o que temos que ter claro que non temos que xulgar ningún deles, non? Claro, sí. Desde logo este libro non permite que entres cunha mente disposta a xulgar, porque senón temos cousas para xulgar en todos, pero se somos honestos, a lectura máis interesante é a de ser honestos, non? A de deixar ver que parte de nós tamén hai en todo, o que aquí acontece en todo, o que aquí se nos vai contando. E tamén hai outro dos personaxes protagonistas dun relato, hai unha escritora de éxito, é unha das protagonistas, e o éxito no seu caso di que agocha a outra muller diferente que vive dentro dela. Ti crees que pasa iso co éxito? A mí non me pasou, porque non son evidentemente moi exitosa, pero sí que me pasou que coa literatura decateime de que agocho outra persoa dentro de min. Penso que todos agochamos distintas versións de nós mesmos, que non é o mesmo a muller amante que a muller amiga, que a muller profesional, que a muller... Ao final, penso que todos agochamos distintas versións de nós mesmos, e o éxito, neste caso, axudalle a protagonista a manifestalo, igual que para min, por exemplo, a Arantxa escritora igual non se parece en nada a Arantxa interventora, non? Pero sí que é verdade que coido que esas versións de nós hai que deixalas fluir libremente. Pero ás veces é moi complicado, non? Sí, é complicado, pero bueno, o que sí é curioso é que ese personaxe gustoume tanto que fixe un spin-off, non? Despois de
Despois de Sete vidas saiu Aida, e despois de Voy a por ti saiu ese personaxe que é Úrsula B, que é unha escritora que sí que teño que aclarar para o que lea este libro que non será a historia da seguinte novela, evidentemente a novela que sae agora, que é continuación de Beleza Vermella, non é esta historia, porque senón o que estaría facendo un spoiler claro, pero o personaxe en sí, o de Úrsula B, a escritora que aparece neste libro, foi o que me inspirou para facer a seguinte novela. Necesitaba que ese relato, alguén inspirado nesa escritora, resultaba moi importante, resultábame unha fonte de inspiración importante para a miña seguinte novela, non? Sobre todo porque o feito de facer unha novela sobre unha escritora non quixen xogar ao autorreferencial, pero sí que é verdade que é unha realidade coñecida e de todos coñecido, e por mí manifestado que son preguiceira agora de documentarme, entón para mí é moito máis doado escribir sobre unha escritora que escribir sobre unha froiteira ou sobre unha ciruxán, non? É un relato que para mí ten ese punto importante de... Que ben que o contas, porque eu iba a ser así un pouco mal, iba a dicir ese subtítulo que ten o relato Voy a por ti, é título de novela, La vida secreta de Úrsula B. É así, así a seguinte novela. E os lectores máis fis de Arantxa tamén verán que aparece por aquí, polo medio dos relatos, un tal Santi Barroso, que nos pode soar porque está en Beleza Vermella. Claro, é que eu penso que teño eses nomes, tamén teño unha Lía, neste caso Lía Marqués, eu penso que son nomes que me gustan, que cando fixen relato curto os escollín, e cando escribín Beleza Vermella non me decatei que estaban aí. E cando collín o libro de novo, dixen, aí va, Santi Barroso, e todo o mundo sabe que os meus detectives son Santi Abad e Ana Barroso. E dixen, vou non cambiar, e despois dixen, non, pareceme unha homenaxe bonita, pareceme unha homenaxe bonita aos meus protagonistas, non? Porque xa non sei, xa non me chegan a de veces que a xente onde estaba asinando, viña moitísima xente e dicíame, e para cando a seguinte da Bace Barroso, non? E ao final viñeron para quedarse, e pareceme unha homenaxe bonita, e non o quixen cambiar. Claro, non ten nada que ver de todas formas con Santi Abad, nin co Barroso que coñecemos, pero aquí aparece tamén, e de feito, hai cameos de personaxes dos relatos que aparecen despois noutros, faz ese xogo coa lectora. Pero iso é moi buscado, porque ao final o que quero dicir é que se toda esta serie de personaxes tan extraños acaban chocando ou cruzándose na rúa en algún momento, ou tendo tan esencialmente algún tipo de contacto, iso quere dicir que toda esa extrañeza ao final está na nosa sociedade común, esa mensaxe, non? Ao final todos están conectados e ao final non son tan raros, son todos nós que nos cruzamos hoxe aquí e mañá na cola do supermercado, non? Todos estamos conectados e ao final as nosas mentes por dentro, se alguén as lera, pareceríannos así de extrañas, pero ao final non o son. Incluso a nos mesmos nos parecería, ás veces entendemos mellor os demais que a nos mesmos. E xogas moito coa mente do lector, porque, por exemplo, a mí me pasou, non? Que hai un relato no que eu creía que xo tiña todo sabido, non? Xa tiña claro que era o que estaba acontecendo ali, e chego ao final e coa frase final Arantxa demóstrache que non, que o que ti pensabas non tiña nada que ver co desenlace. E tamén, por exemplo, hai un que comezas eu sentino como un spoiler, non? Na sétima liña sabemos que os protagonistas non chegan vivos ao final. Xa o faz aí. Non sei se xa estaban así ou 4 anos despois ti esta técnica de sorprender un pouco o lector. A ver, esa claramente é a Arantxa dai 4 anos, esa é a danza microrelatista, que é un microrelato máis que unha historia curta que cando chegas ao final dache unha patada no estómago, non? Este libro ten moitas patadas no estómago, non? E si, gústame, bueno, sempre fui mentirosa, no senso que somos todos os escritores, non? Contar a verdade tal cual é non é atractivo, pero disfrazala ou vestila. Outro día dicía nunha entrevista que facer unha novela negra non é máis que ir construindo un gran castelo de naipes, facendo equilibrios para que non caia, é dicir, para que o lector non sinta que se lle derruba a novela, para chegar a ese momento final e darlle unha gran patada e ver como todo cae ao chan, non? Esa imaxe que é moi visual, aquí tamén pasa, vas ofrecendo ao lector todas as pistas para que pense o que pasa, pero ao final teslle que remover algo, porque sobre todo a mensaxe non todo é como ti pensas. Esa frase tamén está polo libro, é unha desas que eu subliñei mentres lía. Lembren o título do relato Clac,
e xa entenderán perfectamente o que estamos contando, esa patada final. Creo que temos que ir rematando, pero eu non podo evitar facer alusión aos agradecementos, non por nada en concreto, senón porque eu quero saber cantos grupos de WhatsApp ten Arantxa Portavales. Trillóns. E despois teño tics. Por exemplo, hai unha amiga con que todos os luns me cruzo un WhatsApp dicindo hasta aquí o luns e mando a mesma fotografía. Bueno, sí, teño moitos grupos de WhatsApp. A ver, sempre digo que non Estou sabedes segura eso... que hai relatos dignos de publicar neses grupos de WhatsApp. Sí, a ver, eu sempre digo que sempre din que hai que ter poucos amigos e vos. Eso é unha puta merda, eso é mentira. Hai que ter moitos e maravillosos. Eu tiven a sorte de que a vida me agasallou, porque ademais vou tendo os mesmos amigos que tiña de toda a vida, non vou perdendo amizades, pero todos os que vou coñecendo vou nos anexando e algúns hasta conectan. Entón, teño amigos con que comparto 5 grupos de WhatsApp. Entón, a hora de facer os agradecementos, gustame meter nos grupos de WhatsApp que é moi visual, non? Aí estades todos, as mulleres copas e viceversa, Morning Coffee, Cofiguers, augas mansas, e gustame metelos aí porque para min, a miña xente, acabo vos de confesar que bebo de todas as miñas xentes para contar as súas vidas baixo o prisma deformado da miña mente. Entón non teñen que estar neses agradecementos, claro. A ver aquí quen odia os grupos de WhatsApp este pensando iso sei que é unha historia. Pero teño que recoñecer que nunca, xamais, e teño 2 fillas, estive nun grupo de WhatsApp de colexio, o cual, estaredes comigo, ten moito mérito. Pois sí, moito. Un aplauso, iso merece un aplauso. Gracias a todos, recomendovos moitísimo as historias de Mentes, unha edición fermosísima, ademais con ilustracións de Javier Zabala que aportan moito, non? Son ilustracións que aportan a historia, non son ilustracións que veñen solamente a aparecer sin máis. Non, quero destacar o gran traballo que fixo Javier, que é Premio Nacional de Ilustración, é unha figura internacionalmente coñecida, que fixo o favor de acompañar coas súas ilustracións esta historia, pero sobre todo esa visualización, veremos unha serie de imaxes de persoas desmembradas, sen rostros, sen mans, moitas mulleres, non sei por qué, porque mira que tamén hai homes por primeira vez na miña literatura, que é normal que sean só mulleres, esta vez entro nas mentes dos homes tamén, esa imaxe descarnada e desmembrada, para deixar só tempo e espazo para as mentes, incluso visualmente, para mí pareceme que captou a esencia do libro totalmente, e tamén grazas aos meus editores, primeiros editores de Celeste, que fixeron un gran traballo con ese papel, esa tapadura, a verdade, un libro obxecto como para mercar un andel para poñerlo. E nada máis, vamos ir rematando, que a xente... Eu vou como Cenicienta, xa non chego a casa antes do toque de queda. Gracias a todos. Pero grazas pola vosa presencia e, bueno, que viva a cultura segura.